Antes de empezar a sesión plenaria, imos agardar un minuto de silencio polas vítimas da violencia de xénero. A ver se entra o portavoz socialista. E empezamos con ese punto, desgraciadamente. Imos, antes do comenzo formal, señor secretario, pode vostede comprobar a existencia de quórum? Sí, se non se di o contrario, se presume que todos os señores e señoras concelleiros están en territorio español. Según as miñas notas, faltarían don Ramón Quiroga, que non está. No, o que non está funcionando a conexión. Aquí Alejandro non está. Tampouco funciona a conexión. Ni se ve salón de plenos tampouco. Nada. No pleno silenciado, a sala de pleno. Está. Sí, eu sí que vexo, pero tampouco escoito nada. Claro. Facemos constar esta circunstancia. E quen máis? Nos falta a conexión. Si no, es que aquí non apareció en ningún momento e non está. Aquí hai dúas salas de Como lo plenos. hacemos presente? Efectivamente, eu tampouco escoito. Non, sempre hai dúas salas. Falta alguén máis. Non sabe nada. Javier Fernández Martínez, que tampouco... Eles a nós creo que sí. María Rozas, neste momento, está, sí. Ben. Imos comenzando e intentamos resolver os problemas de conexión con don Javier Fernández e con don Ramón. A ver se o logramos resolver antes de que cheguen os puntos nos que teñen que intervir. En primeiro lugar, imos a dar paso ás intervencións das personas que solicitaron comparecer diante do pleno da corporación. A primeira era doña Yurisbei Gutiérrez. Doña Yurisbei Gutiérrez. Sí. Cando vostede queira, ten 5 minutos, cando queira. Efectivamente, son Yurisbei Gutiérrez Balboa e son auxiliar do Servizo de Axuda no Fogar deste Concello. E tamén son membro da plataforma SAF Galiza, que nace da necesidade de facernos visíveis e loitar por uns servizos sociais públicos de calidade e proximidade. Estamos seguras de que vostedes saben que é, para que serve e como funciona o SAF, pero permítannos refrescarlles a memoria engadindo datos que seguramente descoñecen e algúns que ao mellor prefiren non coñecer. A finalidade deste servizo é ter como obxectivo manter a autonomía das persoas usuarias facilitando a súa permanencia no seu entorno para evitar situacións de desarraigo e rodeados dos seus recordos no lugar que elixiron para vivir cando tiñan a capacidade para facelo. Nos imos a ese fogares onde realizamos todo tipo de tarefas como sociosanitarias, e poño exemplos, aseos, administracións de medicamentos, movilizacións, alimentacións, estimulacións físicas e cognitivas e, ademais, limpiamos, cociñamos e un longo, etc. Pero necesitaríamos 20 plenos para explicarlles todo o que facemos, resumindo, para que vostedes o entendan, a chica para todo, e todo isto e condicións máis que precarias. Esqueceron que nós estivemos coidando e protexendo as persoas máis vulneráveis cando a vostedes lles tocou confinarse na casa. O único que mantén a calidade do servizo é o noso sacrificio persoal, xa que as empresas exprímennos a todos os niveis facéndonos traballadoras pobres. Só as que vivimos esta situación somos capaces de entendelo e non somos as únicas prexudicadas neste negocio, xa que a calidade do servizo tamén merma.
O noso traballo ten un valor humán incalculable e indispensable nesta sociedade, tendo en conta que escoitamos, empatizamos, consolamos e, o máis importante, damos cariño. A Constitución e a Lei de Riscos Laborais aseguran o dereito á vida e recoñecen condicións de traballo dignas. Así mesmo, piden que as traballadoras en ningún caso reciban un trato de escravitude, abandono, precariedade, abusos físicos, acoso sexual, porque o noso traballo tamén vai destinado a persoas agresivas, con demencias, problemas psicolóxicos, algo que no SAF levamos padecendo anos, profundizados na actualidade coa pandemia da COVID, con ausencias de protocolos, formación, información e o máis importante, EPIs. Sen contar que o convenio data 2011 e aínda así o pouco que temos non se cumpre, tendo contratos precarios, xa que estamos nun sector que linda con salarios de pobreza, porque nós temos medias xornadas ou menos, sin posibilidade de a mellora, e todo isto levantando o dobre do noso peso, poñendo as nosas costas, repercutindo na nosa saúde, xa que no noso sector non se recoñecen as enfermidades profesionais como tal. Por outro lado, aínda non sabemos o efecto que tivo a COVID nos usuarios e auxiliares do SAF, nin cantos resultaron contaxiados, todo isto sen facernos test, e non consta que se fixeran auditorías ou investigacións ao respeito. Entón, deben de diseñar un sistema de coidados constituídos dende o público e en colaboración e coordinación con todas as administracións, sabendo que a privatización non mellora a calidade do servizo e non aforra cartos ás arcas municipais. Exiximos que as nosas voces sexan escoitadas, porque somos que mellor conoce este servizo, esencial para a nosa sociedade. Somos profesionais cualificadas e esenciais, e falo de mulleres, porque o 97% das auxiliares somos mulleres, e nin estamos valoradas, nin somos tidas en conta. Somos as que non se ven, pero aquí estamos. A plataforma SAF Galiza ten unha pregunta. Vai a ter en conta a concelleira as suxerencias das traballadoras para que os novos pregos recollan todas as demandas deste servizo? Grazas pola atención e lembren, todos vostedes, todos nós, e repito, todos somos potenciais usuarios do SAF. Buenas tardes. Muchas gracias. A continuación, va a intervir, non sei se doña María Soledad ou doña Jéssica Vidal, en representación do Comité de Empresa. A continuación, en representación do Comité de Empresa, intervén, non sei se doña María Soledad ou doña Jéssica. Que dentro da mesma intervención? Non, é que asinan as dúas. Perdón, e como se chama? A primeira firmante chamase María Soledad García del Río e a segunda doña Jéssica Vidal Gómez. Doña María Soledad me están dicindo. Esta segunda e a primeira? A primeira era doña Yurisbei Gutiérrez. Sí, perfecto. E agora doña María Soledad García del Río. Cando vostede queira. Boas tardes. Chámame Soledad García e veño en nome de os dous comités da Xunta do Fogar para transmitir como nos sentimos. Antes de nada, agradecer o gran esforzo que fan as traballadoras sociais Ana e Eva, que sempre están aí para nós. Non está? Perdón. Que sempre están aí para nós en todo a que ellas se compete e nos preguntamos. Tamén teño que darlle as gracias a Compostela Aberta por habernos dado a oportunidade de poder estar aquí. Esta pandemia cambiou para todo o mundo a importancia do noso traballo. O noso traballo sempre foi unha loita continua, supoñendo un gran esforzo para lograr que as persoas usuarias estén o mellor cuidadas posibles. Coa pandemia do COVID, a situación agravouse de tal maneira que ao inicio da mesma non tiñamos medios para realizar o noso traballo con garantías para a nosa saúde e das persoas usuarias, poñendo en risco a saúde de todos, incluso as das nosas familias. Sorpréndenos que despois de todo o esforzo realizado por todas as compañeiras do Concello, a concelleira Milagros Castro, despois de varias peticións registradas, non quixera falar con nós, aínda que ela indica que sí está disposta. Nunca recibimos unha contestación e derivábanos as traballadoras sociais, cando non é a labor destas. E que conste que non é un reproche, só queremos expresar unha vez máis que ninguén coñece o servicio mellor que nós. Agora que estamos cun novo concurso, xa que está en suspensión, gustaríanos que se tuvese en conta as nosas opinións e
que se fixeron reconocimiento ao noso traballo. Sempre, e máis durante a pandemia, establecendo unhas melloras para todo o persoal, quedando reflexado nos pregos todo o funcionamento, xa que o noso convenio leva sin negociarse dende o ano 2009, porque as empresas desfixeron a patronal e non temos xunta paritaria. Sabedes que seguimos cobrando 18 céntimos por kilómetro, que seguimos sin ter onde aparcar en algunhas zoas, pero sí temos usuarios nesas zoas. Sabedes que apenas hai persoal a xornada completa. Sabedes que no Concello de Vedra, concello cercano, acaban de mellorar as condicións das nosas compañeiras. Gustaríanos que se contara con nós para realizar as claves cando se presenta un servizo. Non queremos ter algo que non nos corresponda, senón que se nos escoite, que se nos pregunte que necesitan as persoas usuarias do servicio e que necesitamos para melloralo. Pero pedimos unha vez máis, por favor, que a concelleira Milagros Castro nos escoite e para saber como son as nosas condicións sen derivarnos a outro personal. Estamos dispostas a acomodar a nosa axenda a da concelleira. Recordade que as persoas usuarias do servicio de axuda no fogar dependen de nós. Unha vez recordamos que se o personal laboral está coidada, as persoas usuarias tamén o van a estar. Moitas gracias por escoitarnos. A vostede, dona Soledad. A terceira intervención. Sí. Parece ser que hai concejales que non están escuchando. Non están escoitando. Entón, que facemos? Vamos a completar as intervencións no pleno e despois facemos unha valoración. Don Antón Coucheiro, faide, cando vostede queira, son 5 minutos tamén. Hola, boas tardes. Moitas grazas polo convite. Son Antón Coucheiro, veño en representación do colectivo de artistas de rúa da Asociación Circo 9. Se me permiten, gustaríame contar unha moi breve historia. Foi hai 15 anos, en agosto de 2005, era o segundo ano que organizábamos o Festival de Gorra, a nosa asociación. Eu ainda levaba pouco tempo neste oficio de payaso, levaba apenas 2 anos actuando na rúa, pero bueno, daquelas as prazas enchíanse, ¿no? Había 600 persoas en platerías, había 3 ou 4 filas por ali atrás, todas as escaleras cheas, os laterais, hasta... Eran outros tempos, ¿no? Antes de crises e de pandemias, supoño que vos lembrades. O caso é que durante a actuación había un cativo que berraba o seu nome desde o principio. Chámome Roberto, decía, chámome Roberto. E, bueno, número tras número, o rapaz berraba o seu nome. Eso para un payaso é algo maravilloso, porque sempre lle sacas chistes ás cousas. Dices, me perdeuse un rapaz e responde o nome de Roberto. Bueno, faz chistes con esas cousas. O caso é que nun momento sí que eu xa tiña pensado sacar a un cativo, e entón dixen, veña Roberto, vente para aquí, vamos a facer algo xuntos. O rapaz deu e dixen, mira Roberto, gustaríache ter un robot que o puderas manexar co seu mando a distancia e que fixera todo o que tú quixeras. E el respondeu, eu prefería un coche. A xente riuse, ¿no? Coa ocurrencia do cativo. E a mí nese momento cruzouseme pola cabeza algo vai a pasar, en algún momento algo vai a pasar e saliume prometerlle, mira, Roberto, eu traioche o robot e prométoche que en algún momento o robot vaiche traer un coche. Pasoume prometerlle unha cousa a un cativo de 10 anos diante de 600 persoas, non sabía como iba a resolver, pero saliume eso. Seguín co número, bueno, facendo os gags, estas cousas, no momento facía como que afogaba alguén e o cativo, bueno, riuse a xente, non? E o cativo escachaba polo chan e o Roberto, estás ben? E dice, é que é o meu pai, xusto collera por casualidade o pai do cativo en medio de 600 persoas. E, bueno, o pai de Roberto, como vostede quería falar eu. Pero nese momento empezou a entrar un coche na praza. Pois onde estaba o corro tupido empezou a entrar un taxi por ali. Ainda non estaba entrando na praza. Eu dixen yo cativo, Roberto, querías un coche? Si, pois aquí o tes. Abriuse a praza e entrou un taxi no medio de platerías. O rapaz cos ollos abertos como pratos, comando a distancia, e dixen, aquí o tes o coche, abrín a porta, o rapaz subiu o coche e o taxi saliu para lá. Foi un momento máxico, poético, increíble, ainda lle fixen algún chiste ao pai, creo que están secuestrando o seu fillo, alguna cousa así, pero o caso é que esa historia a min quedoume grabada e as 600 persoas que estuveron ali. E non só esas 600 persoas, ese cativo, que se chama Roberto, agora é un mozo que ten 25 anos,
que continuou indo a ver os espectáculos todos os veráns ás prazas, que foi aos obradoiros de circo en Circo Nove, que despois, cando xa era máis maior, continuou indo, porque isto é a arte na rúa. Crea estes momentos únicos, porque ocurren no momento, e ocurren nesta cidade desde hai 20 anos, e non ocurren todas as cidades o que pasa aquí no verán. A UNESCO declarou as artes na rúa como un patrimonio inmaterial da humanidade, porque fan cohesión social, porque crean comunidade. Hai moitas artistas galegas e de fora que decidiron, escolleron vivir en Santiago precisamente porque existían uns permisos de rúa e porque existía un proxecto como Circo Nove. A Declaración Universal dos Dereitos Humanos contempla o acceso á cultura e as manifestacións artísticas como un dereito por eso mesmo, porque a arte na rúa é democrática, crea nas plazas momentos de comunidade, de reunión, de expresión artística accesible a todas as persoas a marxe do seu nivel adquisitivo, e xera vitalidade cultural, crea atractivo turístico para unha cidade. Santiago de Compostela non é só a catedral e a programación de grandes concertos. O atractivo turístico que ten tamén o conforma un ecosistema, unha comunidade de artistas, de músicos, de actores, de artesanos, de cirqueiros que escolleron vivir aquí en Santiago para vivir e para facer a súa arte. Eu estive aquí no pleno en febreiro, neste mismo ano, e nese pleno acordouse que este ben inmaterial, pois, que había que protexelo e que era un ben para esta cidade. Tamén se acordou que se iban a consultar e a consensuar todas as decisións referentes á legislación e ao desenvolvemento das actividades artísticas na rúa. Pero o mes pasado lanzouse un decreto polo cal se paralizan todas as manifestacións artísticas, toda a actividade no espazo público, algo que non foi consultado en absoluto, para facer unha avaliación técnica da súa viabilidade, o cal é lóxico. Pero se vai a facer unha avaliación técnica na que haberá sanitarios, haberá legisladores, haberá urbanistas, é necesario que haxe unha representante do colectivo de artistas que poderá aportar coñecementos sobre como se desenvolve esa actividade, que poderá aportar solucións creativas tamén á resolución deste problema. Ese pleno e iso que se prometeu, se acordou neste Concello, é o coche, é o taxi que se prometeu. Nos agora mesmo somos ese cativo de 10 anos que se chama Roberto, e vos, os nosos representantes políticos, sodes ese payaso que lanzou unha promesa sin saber moi ben o que vai a pasar, nin o que está pasando, nin como vai a resolver, pero que sí que ten que saber e que se ten que comprometer para buscar unha solución, e buscar unha solución conxunta. Non sabemos como, estamos atravesando un momento que non ten libro de instruccións. De que maneira se pode cumplir esa promesa? Contando con nós, simplemente eso, falando con nós. Os hostaleiros, os negocios, as familias, todos estamos sufrindo esta situación e non sabemos como resolvela. Pero os artistas temos ferramentas que sirven de apoio á comunidade, que ofrecen benestar. Entón, consultade con nós, contade con nós, nós queremos axudar e queremos aportar. E temos ferramentas que podemos poñer en uso, así que simplemente non nos deixedes de lado, non tomedes decisións cegas sin contar coas persoas as que lles afectan, porque estamos aquí, estamos coas nosos ollos, coas nosas orellas abertas, coa nosa disposición para axudar. E vos, esa é a promesa como representantes políticos, así que, por favor, colaboremos e encontremos solucións a esta situación. Non simplemente lancemos un decreto e moitas grazas, don Antón, que o tempo xa pasou. Vale, pois xa remato. Pero a súa mensaxe é clara e queda recibida. Vale, pois grazas. E moitísimas grazas a vostede pola súa comparecencia, ao igual que a dona Juris Bey e a doña Soledad García del Río. E ora imos a ver que facemos. Sí. Sí, é o que nos están dicindo. Si esto... Sí, paramos o pleno en este momento. ¿Qué? Ahora sí, espera, a ver. No sé. No, digo que hacer una prueba de sonido para saber si el resto de los concejales nos están escuchando, porque con el micro del interveniente yo creo que no lo escuchaban. No sé si ahora a mí se me... Si se me escucha, pues os agradeceríamos que a cada uno de los portavoces que mandaréis un mensaje diciendo si escucháis o no y quién no escucha. ¿Quiénes escoitan que comprobe o señor secretario? Por favor, estamos facendo unha proba de si escoitades o desenrol pelo telemático. Podes levantar a man os que estedes recibendo o son ou a visión? María Rozas.
Sí. Marta Val? Marta, escoita, sí. Branca? Prol, Jorge, Interventor, Quiroga. Vale, pois en este momento, aparentemente... Gonzalo. Ti escoitas, Gonzalo? Sí, sí, a sinale que están escoitando todos, sí. Si é así, imos a dar continuidade á sesión plenaria. O primeiro que temos que adoptar é o acordo relativo ás urxencias. Entón, as propostas que se traen para votar por urxencia, que entendo que se van a aprobar por unanimidade, son a incorporación das 3 urxencias previstas no orden do día, unha cuarta relativa á subvención a Cárate, a moción de Compostela Aberta de sustitución referida ao estado de alarma e as dúas declaracións institucionales a referida ao profesor Quintáns e ao ferrocarril. Son esos 7 puntos. Entendo que se hai... Perdón, es que son as outras se ratifica incluso no orde do día. Estas de urxencias, se me permite presencia, son a modificación das bases do orzamento, a moción de Compostela Aberta, estado de alarma e dúas declaracións institucionais. Ben, por unanimidade, de acordo? Unanimidade. Quedan incorporadas ao orden do día. Pasamos ora ao punto de debate dos expedientes de modificación de crédito e de crédito extraordinario, que son 4 puntos que intervirían... Presidencia, ten que perdoar, pero están as actas, perdón, as actas, xa me... temos a aprobación de actas. Temos algún reparo? Por unanimidade as actas, de acordo. Perfecto. A ratificación da inclusión dos puntos 3, 4 e 5 queda ratificada, entendémolo? Unanimidade, de acordo. Ben, e agora pasamos, entón, a esos puntos 3, 4 e 5, igual que a da subvención nominativa a Cárate. Habería unha única intervención de 3 minutos, comenzaría doña Marta Aval. A ver si podemos comenzar, doña Marta. Doña Marta Aval, eu non la vexo. Sí, está, pero... Marta, es que non se te escoita. Pois estou falando e con micrófono aberto. Apagado o micro, doña Marta. Non, o micro teño aberto. O micro ten encendido. Aquí escoitamos. Nos escoitámosla. Pero eles a nós non. Ben hoxe. Pero non se lle escoita. Non se escoita. Non se escoita. Non. Marta, que non se escoita o que dis. Non. Oídesme agora? Pois é un problema técnico que non... Non, sí. Os telemáticos escoitámoste, pero parece que non te escoitamos. Chegados a este punto, teño que preguntar aos grupos si les parece oportuno que saquemos estos puntos por unanimidade e que continuemos a sesión plenaria outro día que fixemos de mutuo acordo, porque non me parece moi correcto continuar a sesión plenaria en estas condicións. Ben, se vostedes nos indican, pois mire, si casi, como este tema xa foi debatido tamén na Comisión de Facenda, se lles parece oportuno indiquen o sentido do voto e resolvemos esas cuestións. Sí, o sentido do voto noso vai ser abstención nos puntos 3 e 4 e a favor no punto 5 e no novo que se incorpora. No de... Moitas grazas, doña Goretti. En todo caso, hai que someter a votación. Xa, bueno, pero eso organiza vostede despois. Doña Marta, vostede nos pode indicar? Polo número dos puntos, eu creo que exactamente como acaba de dicir a compañeira Goretti, votamos a favor do convenio da pista de xeo e o de Cárate e abstémonos nos outros 2 puntos. Moitas grazas, doña Marta. Don Alejandro? Sí, nos íbamos votar a favor de todos os puntos, agas do expediente
do expediente de 217.000 euros, nese caso nos imos abster. Que é o do pago de... Sí, da sentencia. Nos votamos a favor de todos os... Lógicamente. Entón, señor secretario, se lle parece oportuno, organiza a votación. As señoras e señores concelleiros, pola presidencia, escoitaron a intervención, vais a optar por unha votación dos puntos 3, 4, 5 e a modificación das bases. En principio... Non, señor secretario, imos a votar os puntos 3 e 4 primeiro. Bueno, pois entón, votamos por separado os puntos, se é tan amable. Levantamos a man. Sí, punto 3, aprobación do expediente de modificación de crédito mediante crédito extraordinario financiado con medidas por anunciación. Votos a favor? Grupos PSOE e PP. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Abstencións, Compostela Aberta e BNG. Ok. O punto número 4. Aprobación do expediente de crédito extraordinario número 2020 CREX 13 financiado con remanente líquido de tesorería para gastos serios do Concello de Servicios 2019. Votos a favor? Por favor. Grupo Socialista solamente. Grupo Socialista. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Abstencións, Compostela Aberta e BNG. PP. Ai, perdón, BNG, PP e abstención. Sí, sí. E ahora... Estamos no punto 4. Sí. O punto 5 e 6 que irían por unanimidade, pero organiza a votación. Sí. Aprobación do expediente, el quinto, aprobación de crédito extraordinario número 2020 CRES 14, financiado con baixas por anulación e modificación da base 33.2 do execución do orzamento municipal por exercicio 2020. Votos en contra? Ningún. Se entende por unanimidade? Unanimidade. Que serían eses dous puntos. Sí, perdón. Si les parece oportuno, o punto do Concello de Santiago na rede de destinos turísticos intelixentes, había unanimidade ou non? Se hai unanimidade, o aprobamos tamén. Pois entón podíamos aprobalo igual que as dúas declaracións institucionales, que as aprobaríamos despois, e facemos un receso e logo vemos se podemos seguir ou se... Señor secretario... Sí, quedaba pendente a modificación das bases que era por unanimidade, el 6, que sería proposta do Concello Delegado de Turismo da adhesión do Concello de Santiago á rede de destinos turísticos intelixentes. Votos a favor? Sería PSOE, Compostela Aberta, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. Ben, e temos dúas mocións institucionales, polo tanto, por unanimidade, que serían unha relativa á recuperación dos servicios ferroviarios suprimidos en Galicia e tamén a un plan extraordinario de investimentos, e a segunda relativa a trasladar á Comisión de Títulos, Honras e Condecoracións a petición de dedicarlle unha rúa a don Manuel Quintán Suárez e nomealo fillo adotivo. Entendo que serían por unanimidade estes dous puntos. Unanimidade, de acordo. Quedamos dous aprobados por unanimidade e ahora mismo facemos un receso de 30 minutos e dentro de 30 minutos tomamos a decisión de se continuamos o pleno ou pospoñemos. Bueno, pois 15 minutos. Se non, pois... Vale, moitísimas gracias. Levantamos a sesión.
Bueno, señoras e señores concelleiros, imos a intentalo de novo. Si parece oportuno, señor secretario, faga vostede unha comprobación a ver si nos están oindo. Ahora xa os vemos a todos en pantalla. Non sei se os señores concelleiros nos oyen a nós desde o salón de plenos. Por favor, fagan unha sinal. Vexo que don Evaristo di que sí. Sí. Doña María tamén. Ben, perfecto. Pois entón podemos continuar. Entraríamos no capítulo de proposicións. A primeira proposición é presentada por Compostela Aberta sobre violencia machista. Por acordo na Xunta de Voceiros e entre todos os grupos se acordou refundir en este debate as dúas mocións presentadas polo BNG e presentada tamén polo Partido Popular en unha declaración conxunta, que sería unha moción conxunta. Desean intervir, don Alejandro, ou as aprobaríamos? Ben, pois entón abrimos un turno de intervención, se lles parece ben, de 3 minutos, porque di don Alejandro pero é difícil. Ben, o máis breve posible. Sí, doña Marta, cando queira. Non sei se me escoita, aí aos compañeros e compañeras, boa tarde, agardemos que agora sí podamos continuar. Vou facer unha intervención moi breve, pero antes de facer esa intervención tamén quería aproveitar para saudar e agradecer as intervencións das persoas que estiveron no pleno na primeira parte, tanto as persoas representantes da plataforma SAF Galicia como dos comités de empresa do Servicio de Axuda no Fogar, como tamén o representante do colectivo de artistas na rúa. Ben, Compostela Aberta presentou para este pleno do 29 de outubro unha proposición cuxo obxectivo pois era afondar na necesidade de avanzar en políticas de xénero máis transformadoras, en relanzar o compromiso activo coa conmemoración do 25 de novembro e tamén de seguir apostando polas políticas de erradicación das violencias machistas. Os grupos Popular, Socialista e BNG presentaron sendas mocións e como resultado dun proceso de acordo e de consenso trasladamos unha moción conxunta que procurou precisamente recoller os compromisos que iban tanto nesta proposición como nas mocións dos grupos. Entón, moi brevemente, indicar dúas cousas. A primeira, dende Compostela Aberta insistimos, por eso trouxemos isto como unha proposición para que este no corazón do debate da xenda política local, que a loita contra a erradicación das violencias machistas nun tempo de pandemia é tan ou máis relevante que antes e que, polo tanto, non podemos relaxar ou non podemos utilizar a COVID como excusa para abandonar o compromiso, o impulso e a fortaleza destas políticas en materia de recursos, en materia de información, en materia de atención, en materia de ferramentas. Non queremos que a área que ten que ver coa igualdade e coas políticas feministas acabe sendo simplemente un espacio de retórica de acordos simbólicos ou formais con declaracións que nos sumamos todos os grupos. Por eso, e para ir rematando, gustaríame lembrar que en esta moción conxunta aos primeiros 4 puntos importantes que se recollen e que son trasladadas desta proposición de Compostela Aberta é claramente manter a loita contra a violencia de xénero como unha das máximas prioridades, como decía, da xenda política local, incrementando os recursos municipais destinados a estas políticas. En segundo lugar, nesta moción conxunta, o punto 2 é actualizar tamén os datos do Observatorio Municipal de Igualdade de Xénero para poder levar unha diagnose que nos permita facer esas políticas de xénero, reforzar os recursos en terceiro lugar e no cuarto punto, para dar a palabra ao resto dos grupos, tamén un compromiso co movimento feminista e cos actos que impulsen a conmemoración do Día Internacional contra as Violencias Machistas o 25 de novembro. Nada máis, disculpa a extensión. Moitas grazas. Doña Goretti? Perdón? Doña Navia, moi ben.
Moitas grazas. Bueno, este ano temos un escenario un poquinho diferente polo tema da COVID. Sabemos que a COVID afectou aos máis desfavorecidos, como en todas as crises, e no PNG preocúpanos especialmente o agravamento das dificultades que temos para facer visibles e denunciar as agresións físicas e psicolóxicas. Creo que é importante dicilo. Estamos falando de milleiros de mulleres e nenos e nenas que tiveron que convivir 24 horas cos seus agresores nos seus fogares, que é onde está maior parte do tempo que se exerce violencia, falando claro, sen o respiro que supuñan os momentos en que eles non estaban na casa, os momentos de escola, da nenos e nenas, os momentos de cuidar fora da casa, para as mulleres, son os momentos en que é máis fácil pedir axuda, tomar distancia e denunciar. Todo isto desapareceu tamén co confinamento. Con isto tamén o empeoramento das condicións laborais. O caso das mulleres maltratadas é un problema tamén a hora de separarse o maltratador. As cifras que recolle a Macron as vimos están tamén nos corpos das propostas que se presentaron, e a isto tamén se suma a violencia LGTB-fóbica en todos os ámbitos, que tamén merece a nosa atención. Na nosa moción original tiñamos como puntos principais, entre outros, unha que xa é unha reivindicación reiterada do BNG, que é a de adoptar as medidas necesarias para que a Casa de Mulleres Xoana Torres poida ser usada por parte dos colectivos feministas. E, bueno, simplemente para rematar, aplaudimos que haxa un acordo entre todas as forzas, que se inclúan estas e outras ideas e que teñamos unha proposta en común sobre feminismo de cara ao 25N. Parece moi importante. Creemos que nos queda moito por facer para erradicar a hexemonía patriarcal que nos afecta en todos os ámbitos das nosas vidas, e que precisamente por tratarse dun sistema que nos oprime en todos os ámbitos é desde todos os ámbitos que debe ser combatido, e moi especialmente nas institucións como é esta. Entón, bueno, como quería ser breve, deixo aquí. Moitas grazas, e hai que facer máis, e esperemos que así sexa. Moitas grazas, doña Navia. Parece ser que hai algunha dificultad para que se oigan entre os que non están no salón de plenos. Aquí oise perfectamente. Se hai algún problema no lo din. Se non, agora entendo que é a doña María quen vai intervir, non? Doña María Castelao. Cando vostede queira, doña María. Moitas grazas, señor alcalde, boas tardes a todos. Desde o Partido Popular, en aras de chegar a un acordo, xa que o día que conmemoramos, aínda que falta moito, pero está ben que xa traíamos a este pleno esta moción conxunta, e que, polo tanto, promove as iniciativas presentadas polos distintos grupos da oposición que asumiu o goberno con a redacción desta moción conxunta. Como dicía, o día o merece. Todos os grupos, toda a maior parte da sociedade temos un objetivo común, menos, lóxicamente, os agresores, que é rematar coa lacra que supón a violencia de xénero para a nosa sociedade. Non podo deixar de ter un recordo para todas esas mulleres vítimas e tamén para as súas fillas e fillos, e especialmente para aquelas mulleres que teñen sido asesinadas durante este ano. Como dicía, desde o grupo considerábamos fundamental chegar a un acordo, ainda que sabedes que hai cuestións que nos consideramos máis prioritarias que outras. Por suposto, por iso non cesaremos no obxectivo de que o CIN, o Centro de Información á Muller da capital de Galicia, cumpra co decreto que regula. Sabemos que non é unha situación nin de hoxe, nin de onte, nin antes de onte. Por iso, non podemos deixar de reclamalo, nin vostedes de traballar para iso. Esta circunstancia xa se daba cando estaban vostedes no goberno, señora Rosón, vostede era concelleira, e o alcalde era o mesmo que agora. Isto non ocorre só co CIN, son máis as problemáticas que previven desde aquela, pero entendo que se vostedes recalaron de novo nunha lista electoral, será coa intención de solventar estes problemas. Simplemente reiterar que desde o noso grupo, quero ser breve, xa teñen falado as miñas compañeiras, o sentir é común. Como dicía, desde o noso grupo consideramos que a casa non se pode comezar polo tellado, que podemos falar de múltiples iniciativas, de preocupacións, de campañas, de merchandising, pero a base é contar un recurso que poida atender nas mellores condicións, sen precariedade,
as mulleres da nosa cidade e que lidere actividades de prevención cun único obxectivo común que é o da erradicación da violencia de xénero. Nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, dona María. Dona Mercedes Rosón. Boas tardes a todas e a todos. Moi boas tardes. Ñanza tamén a Gisbei Gutiérrez, Antón Coucheiro e a Soledad García del Río. Eu quería, antes de nada, comenzar a miña intervención dando as grazas ás compañeiras do Grupo Popular de Compostela Aberta e do BNG porque fomos quen de chegar a un acordo que reitera o compromiso de toda a Corporación Municipal coa igualdade, coa loita contra a violencia de xénero. Como dixo aquí, este ano, a data do 25 de novembro, cobra un significado moi especial, está marcada polas consecuencias socioeconómicas derivadas da COVID-19 que agravan a situación de desigualdade na que se atopan as mulleres, especialmente as que sofren violencia machista. A pandemia sempre a posibilidade que estamos a vivir son generadoras de esa desigualdade. E iso nos obriga a intervir e a ser máis proactivas que nunca. Non quero falar, porque sería moi longo e temos moi pouco tempo, de todos os datos estadísticos publicados polo Observatorio contra a Violencia Doméstica e de Xénero do Consello do Poder Xudicial durante os meses que durou o confinamento, pero son bastante reveladores, implican un descenso que só se explica con esa circunstancia de confinamento onde as vítimas tiveron que vivir cos seus agresores. E por iso, neste momento, é unha máxima prioridade tan importante o consenso no rexeitamento da violencia machista. Non debe quedar ningún tipo de fenda polas que se coen os argumentos da cultura machista. Non pode avanzar en igualdade mentre a nosa sociedade non se conciencia de que a única maneira de matar con violencia de género é tolerancia. Se puidese apagar o altavoz, María Castelao. Sí, iso, doña María Castelao, é importante que cando interven outra persona apaguemos o altavoz. Si non... Contasinto, de verdade. Bueno, non podemos avanzar en igualdade mentras a nosa sociedade non se conciencie de que a única maneira de rematar coa violencia de xénero é a tolerancia cero contra a mesma. No Concello imos avanzando paso a paso nese camiño. Desde este mes de outubro, sabedes que xa está operativo funcionando o Grupo de Policía Local de Atención ás Vítimas de Violencia Machista, o equipo Bioxen, despois do convenio asinado polo Concello e a Secretaría de Estado de Seguridade. Durante o confinamento puxemos en marcha unha campaña Rompe o Silencio, animando a denunciar esa situación de violencia machista, máis as dificultades ocasionadas pola situación que estamos a vivir e a crise sanitaria durante o confinamento. O Centro de Información da Muller mantivo o seu número de usuarias en relación á mesma época que anos anteriores. E agora estamos traballando en todos os actos vinculados ao 25 de novembro, moi condicionados por las circunstancias. Xa está preparada a Casa Joana Torres cun protocolo COVID-19 para as actividades futuras, sempre que nos permitan as medidas decretadas polas autoridades sanitarias. Dende o Concello de Santiago sei que estou completamente segura de que o faremos xuntas, seguiremos traballando nese rexeitamento da violencia machista e no apoio continuo ás vítimas, porque ese é o único camiño que temos para avanzar cara a unha igualdade real e efectiva. Moitas grazas. Entendo que se aproba por unanimidade esta moción conxunta. Unanimidade. Sí, sería así. Agora pasaríamos á proposición presentada polo Grupo Municipal do BNG para duplicar a partida destinada aos centros de ensino, que no seu debate se xunta coa moción número 7 de Compostela Aberta referida á mesma cuestión. Logo teremos votación separada da proposición e da moción, pero o debate será conxunto. Por lo tanto, abrimos o turno de intervencións. Doña Goretti, entendo. Sí.
Ben, moi bo día. Realmente nós o que queremos é que haxa un compromiso por parte deste goberno para que se incremente a cantidade de maneira sustancial dedicada a unha programación plurianual que debe haber para arranxar justamente os problemas que están derivados de falta de mantemento, de uso das instalacións, pero tamén os novos problemas que xorden derivados tamén desta nova situación sanitaria que fan que moitas AMPAs de moitos colexios se puxesen en contacto connosco para dicir que a parte do habitual de arranxo de pintados, de limpeza, de cuestións que teñen que ver con renovación de carpinterías, con mantemento de parques infantís, que a parte desas cuestións que necesitan abordar outras novas. En moitos casos, algunhas que xa estaban en vías de poder facerse, como arranxo de baños inutilizados, pero sobre todo ampliación de espazos exteriores e posibilidade de cubrir algúns espazos para que poidan servir de espazos de lecer, de espazos de tempo libre para os nenos e nenas. Mesmo a utilización que suxiren de unha carpa móvil nalgúns casos. Entendemos que estamos en circunstancias excepcionais e aínda que se poida dicir que este tipo de cuestións de pechar pistas ou de justamente cubrir patios ou utilizar carpas, en xeral podemos non estar moi en acordo con elas, dependendo do sitio onde se localicen. Nós creemos que este é un momento excepcional e onde o principal que pode facer o goberno é buscar justamente un remedio para todo este tipo de situacións, buscar eses maiores espazos que precisa justamente a comunidade educativa. De aí que nós nos estivésemos entrevistando con xente do López Ferreiro, do Ramón Cabanillas, do Monte dos Postes, de Roxos, e que hai mesmo algunhas actuacións que xa veñen de atrás e que non se acabaron facendo, de compromisos que había no seu día co Santiago Apóstolo, mesmo que estaban dotados económicamente. Daquela, é certo que nós facemos referencia a algúns exemplos na moción de Compostela Aberta, que eu xa digo tamén, que tamén apoiamos, que vai na mesma liña, onde se fai un relatorio de máis necesidades, poderían sair outras moitas seguramente, se falamos con todos os membros da comunidade educativa, pero nós o que entendemos é que ten que haber ese incremento sustancial para o ano 2021. E daquela, aínda que nós queríamos cifrar ese orzamento nunha duplicación, queríamos lembrar que no mandato anterior conseguimos que se duplicase esa partida e que se fixese un plan justamente a varios anos plurianual para poder levar a cabo unha serie de obras deste tipo, tamén de cuestións relacionadas ca seguranza nas contornas dos centros de ensino. Nós pensábamos que polo menos no 2021 a partida debe ser de 800.000 euros dobre do que se dedica na actualidade. Pero válenos a proposta que fai o Partido Popular cunha emenda onde non concreta a cifra, deixando iso para o debate orzamentario. E facemos esa emenda do Partido Popular únicamente unha proposta de transacción onde incorporamos, despois da palabra de que se estableza un orzamento e un cronograma, no referido concretamente ao orzamento, que se verá incrementado sustancialmente xa para o ano 2021. Entendemos que ese incremento é necesario, que ese incremento é posible e que debe de quedar unha marxe para facer esa planificación e decidir cales son as prioridades para os próximos 4 anos, tendo en conta que as primeiras prioridades desde a nosa perspectiva son aquelas que atendan a problemática xurdida desta epidemia sanitaria e que esa é a que nos trasladan, ese é o tema que nos trasladan fundamentalmente as AMPAs, fundamentalmente a comunidade educativa, e por iso nós pedimos que neste caso, xa que finalmente se retira a cifra exacta, pero se estamos de acordo no espírito, e o espírito é que o Departamento de Educación necesita ter máis recursos económicos, como tamén precisaría máis recursos humanos para desenvolvelos, para leválos a cabo, nós esperamos que esta proposición teña finalmente a unanimidade dos grupos deste pleno. E xa digo que anuncio tamén que nos votaremos a favor da proposta de Compostela Aberta. Moitas grazas, doña Goretti, por Compostela Aberta. Quen vai intervir, doña Marta? Doña María Rozas, cando vostede queira. Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Desde Compostela Aberta mantivemos zanjas neste último mes cos representantes das AMPAs dos 13 centros da cidade. O objetivo era coñecer de primeira man as necesidades de cada un dos centros neste inicio do curso escolar marcado pola COVID. Semos esta diagnose das necesidades que todos trasladan das AMPAs e que trasladamos como nesta esta moción,
Como podedes ver, pois, un anexo moi detallado con cuestións diversas dos 13 centros. Creo que están todas, pido desculpas, non, pero penso que están todas as peticións e todas as AMPAs. A verdade é que fixemos un traballo, pois, un pouco de adiantándolle o traballo ao Consello de Educación, e como podedes ver, hai cuestións de seguridade diaria na contorna, hai cuestións de limpeza diaria, hai cuestións de mantemento de zonas verdes, que todos os anos ao inicio do curso escolar pois realizábase unha tarefa de mantemento. Este ano diferentes AMPAs nos trasladan que non foi así. Hai cuestión tamén, como comentaba a voceira do Bloque Nacionalista, de pequenas obras de mantemento e tamén cuestións de investimentos pois máis importantes, non? Hacemos de chegar ao Goberno pois este documento, que esperemos que sirva de base para aprobar un plan plurianual de actuacións nos FEIPS, no que se recollan estas demandas para ser atendidas por fases, non? E tamén solicitamos ao Goberno que retome a dinámica de anos anteriores para cometer pequenas actuacións nos colexios que sempre se facían nos meses estivais, e que as AMPAs nesta ronda de contacto coincidiron de que este ano houve menos obras que outros veráns, non? De feito, se miramos a información facilitada polo Departamento de Educación, vemos que este pasado verán destinaronse 245.000 euros fronte aos 315.000 do verán do 2018 aos 400.000 que houve no verán do 2017. Declamamos que para os investimentos de maior calado pois se abra unha vía de negociación ou de reclamación á Consellería de Educación da súa execución, xa que ademais hai moitos proxectos que son bellas demandas das AMPAs e que están pois pendentes desde fai tempo, non? Unha das cuestións que nos trasladaron a maioría das AMPAs e que cobra unha maior relevancia nestes tempos da COVID é a necesidade de máis espazos para usos múltiples ao aire libre e de espazos cobertos, non? E o que aquí demandaríamos ao novo Conselleiro de Educación e ao Goberno e ao alcalde é que antes de sinalar públicamente que as prioridades do Goberno non están pois, os proxectos de cubrir parques infantís, ainda cando dispoñen do orzamento reservado, pois antes de dicir esas declaracións que se fale coas AMPAs, porque elas mesmas trasladan que nunca houve unha demanda tan alta deste tipo de actuacións, deste tipo de dotacións, tanto dentro dos centros de ensino como fora na cidade, non? Para ir rematando xa, tamén unha das cuestións que puxeron sobre a mesa varias AMPAs é poder utilizar espazos que son de titularidade municipal e que en moitos casos están próximos aos colexios e están intrautilizados. Por exemplo, o CEI das Pontiñas trasladábanos a posibilidade de utilizar a Ludoteca María Miramontes que incomprensiblemente segue pechada, o Raíña Fabiola poder utilizar a Casa das Máquinas que agora mesmo está rehabilitándose e que non ten un uso definitivo, e o Apóstolo Santiago que é o local da Caramón. Remato xa. Espero que esta proposta, que esta moción teña apoio de todos os grupos, porque detrás desta moción pois hai un resultado dun intenso traballo, de interlocución e diálogo coas AMPAs de todos os FEIPS da cidade, e estas, as asociacións, son as que mellor coñecen as necesidades concretas de cada centro. Así que espero que todos os grupos municipais pois mostren o seu apoio a esta moción. Mais nada, gracias. María, polo Grupo Popular. Doña María Antón, cando queira. Moitas grazas, alcalde. Pois o noso grupo presentou unha emenda, a mesma emenda para as dúas iniciativas, tanto do Bloque Nacionalista Galego como do Compostela Aberta, porque non entendíamos esa carreira sen freo que mantiñan en principio en competición ambos os dous grupos da oposición, nun asunto que, como todos podemos ver, estamos de acordo, pois como se ten de chegar a unha transacción a partir de precisamente o texto da emenda do Partido Popular. E aquí quero agradecer tanto ao Bloque Nacionalista Galego e tamén a Compostela Aberta a aceptación da nosa emenda, porque creemos que realmente contribúe a unar as sensibilidades expresadas por estes dous grupos da oposición, das que o noso grupo, o Grupo Popular, pois tamén é partícipe, porque consideramos que investir na rede de centros educativos é necesario para acadar un ensino de calidade e, sobre todo, nestes momentos tamén para acadar un ensino seguro. É verdade que é un amplo relatorio que fixo o Grupo de Compostela Aberta de necesidades dos centros de ensino, como tamén é verdade o que decía Goretti San Martín, e tiñamos falado
xustamente desta cuestión a raíz da transacción. Poderían ser estes e seguramente atoparíamos outra tanta lista. Pero, por ser breve e non abondar, a min gustaría extraerme un pouco da intervención que agora fixo María Rozas, porque realmente eu espero que o concelleiro non tome como exemplo as dinámicas anteriores, como ela pedía na súa intervención, porque o Departamento de Educación na etapa anterior, señora Rozas, sinto ter que decilo, non foi o exemplar que debera. Eu desexo que o novo concelleiro realmente revolucione o Departamento de Educación para que realmente sexa quen de respostar ás necesidades do sistema educativo na nosa cidade, nas medidas, na medida, nas competencias do goberno municipal. E para eso pedimos, como pedía Goretti San Martín, que se dote a ese departamento non só de orzamentos para estes casos, senón tamén dun orzamento que lle permita desenvolver todas as súas competencias o máis amplamente posible. Nos imos a votar, sí, por suposto, a proposición do Bloque Nacionalista Galego, pero tamén adianto que íbamos a votar tamén a proposta favorablemente de Compostela Aberta, entendendo que o punto 1, 4 e 5 se subsumen nesta emenda transaccionada e que continúan o 2 e o 3, toda vez que o punto 6 vai decaer. De ser así, o noso voto tamén será favorable. Grazas. Polo Grupo Socialista, don Rubén Prol. Hola, moi boa tarde a todos. Moitas grazas polos vos desexos ás concelleiras intervintes. A min gustaríame destacar que, en fin, estou de acordo na necesidade de adicar maiores recursos orzamentarios ao conxunto das necesidades de mantemento. Nese sentido, o Concello fixo un incremento notable nos últimos anos, tamén en boa medida, aproveitando a saída da crise, hubo un incremento orzamentario importante. Sin embargo, como ben notaba parte do Grupo Parlamentario, o Grupo Popular, falar dunha duplicación, en fin, resulta claramente excesivo. Escapa das capacidades probablemente do Departamento, tendo en conta unha circunstancia moi reseñable, que é o Departamento de Educación o que está asumindo maiores sobrecustos en función das necesidades que está cubrindo, non só polas propias competencias que ten asumidas, senón polas necesidades extraordinarias, todos coñecidos, de limpeza, de comedores, que ten que cubrir de forma imperativa. Iso implica un incremento do orzamento necesario. Tamén, a súa vez, se asumiu nas maiores necesidades de mantemento que foron incluídas neste plan de verán. No plan de verán preparáronse os CIPs para entrar neste curso, para poder afrontar na maior medida posible todas as necesidades educativas. Nese sentido, é certo, Compostela Aberta realizou un traballo de exploración entre a comunidade educativa nas AMPAs para ver cales son as necesidades. Ese traballo tamén se está realizando desde a Concellería. Nese sentido, cando examinei as listaxes de necesidades, son moi parecidas ás que me están a trasladar a min neste mesmo momento. Por lo tanto, o que me gustaría salientar é que esas necesidades non están debidamente xerarquizadas, quero dicir, aparece un totum revolutum de necesidades que en realidad corresponden tanto á asunción pola Xunta como ao Concello. E por ese motivo hai que salientar que en realidade non debemos cargar cuestións que en realidade lle pertencen a unha diversidade. Por exemplo, no convenio da FEGAM, o pacto local, as obras estructurais lle corresponden á Xunta. Esta realiza a Consellería de Educación unha serie de actuacións tendentes a levarlle ao Concello as súas competencias de tal forma que non somos capaces de asumir dentro do noso eido e do noso orzamento. Por iso, eu creo que o mellor que pode facer o noso grupo é absterse ante a clara necesidade de asumir o conxunto de necesidades que asumimos neste ano. E por iso, o sentido do voto a ambas propostas será unha abstención. Moitas gracias.
En un segundo turno, entendo que sí. Ben, doña Goretti. Sí, brevemente, pero é simplemente para sentir, realmente lamentar profundamente que o partido de goberno, o Partido Socialista, que volva a optar por unha abstención ante algo que está non só consensuado entre tres grupos aquí que imos finalmente acordar, senón que tal e como acaba de dicir o concelleiro, que son as mesmas demandas que fai a comunidade educativa. Nas propostas que están en riba da mesa, tanto na proposta do BNG como na de Compostela Aberta, están claramente posto e diferenciado que hai cuestións que son competencias municipais e cuestións que non, e por iso nós falábamos de que hai que facer tamén unha xestión para incrementar os fondos da Xunta para acometer aquelas necesidades de ampliación de espazo, de mantemento das instalacións que lle correspondan xustamente a esta administración, pero que nós realmente, dentro daquelas que temos como administración municipal, realmente hai moitas máis e xurdiron outras novas nestes momentos que hai que acometer, que hai que facer. Realmente véxolle moi pouca ambición ao concelleiro cando di que é incapaz de executar, nin parece que lle parecen moito até os 400.000 euros que se conseguiron xustamente despois dunha negociación no pasado mandato entre Compostela Aberta e o Bloque Nacionalista Galego para o curso 2015-2016 ampliar a 400.000 euros. Esa foi a cantidade que se puxo en riba da mesa e que agora se ve que é claramente insuficiente. Daquela, pois parece que o concelleiro prefire decir que non, que o seu departamento é pequeno, que imos facer pouca cousa e xa veremos o que facemos. Realmente, absolutamente inexplicable, unha decepción e unha frustración para a comunidade educativa se escoita xustamente as palabras do concelleiro. En vez de dicir comprometémonos a que xustamente a educación que se reforce, comprometémonos a ir negociar ca Xunta de Galiza, por suposto, para que nos dea todos aqueles recursos necesarios. E iso aparece tamén na transacción, neste caso, entre o Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego, coa colaboración da Consellería de Cultura, Educación e Universidade da Xunta de Galiza cando sexa necesario, pero nas outras cuestións, desde logo, son moitísimas as necesidades. Diso se trata, de que vostedes fagan o traballo e, coñecendo as necesidades, digan cales son as prioridades nestes momentos, tendo en conta esas necesidades sanitarias, as necesidades derivadas da pandemia, para poñer como primeiro lugar. Claro, por suposto que aí están todas, agora fagan o traballo, un cronograma e un orzamento. Non sei, se parece que vostedes está partindo xa de que non van poder nin executar, vamos, nin 400 nin 200. Desde logo, moi mal comezo lle vexo a este concelleiro de Educación, moi ao meu pesar. Grazas, doña Goretti. Continúa no turno de intervencións doña María Rozas. Primeiro quero indicar que aceptamos a emenda do Partido Popular coa transacción feita tamén polo Bloque Nacionalista Galego. Quero agradecerlle ao novo concelleiro que recoñeza o incremento que se fixeron as partidas orzamentarias de educación nos últimos anos, nos anos gobernados por Compostela Aberta. Eu non falo de oídos, María Antón, reunímonos con todas as AMPAs, con todas, neste último mes, comentamos a súa visión e as súas necesidades. Están recollidas todas neste anexo que lle facemos chegar ao goberno. E son as mesmas AMPAs que recoñeceron que as horas de mantemento se fixeron máis nos veráns no que gobernaba Compostela Aberta, pero non temos por que só falar da nosa valoración ou da valoración das AMPAs. Os datos están aí, están os datos publicados do Departamento de Educación que así o demostran. E, por último, lamento que o Goberno Municipal abstéñase nunha proposta como esta, non? Ademais, ao mesmo tempo que recoñece que na súa interlocución coas AMPAs estánlle facer chegar as mesmas necesidades e as mesmas propostas. E cando, ademais, no documento, no acordo do documento, recóllese claramente que algunhas das cuestións, algunhas das obras terían competencia da Consellería e habería que reclamarlo a Consellería, non? Pero, máis alá disso, tamén, de educación é que se pode ir máis alá, que hai que facer cidade, que facer tamén a comunidade educativa, e que, por favor, non caia nesa pelota de botar ya a culpa dunha institución a outra e non facer as demandas que necesita a comunidade educativa, non? En Compostela Aberta fomos máis alá, fixemos a pasarela coberta de Frontiñas, que era unha reivindicación que hacía moitísimos anos e que a Consellería decía que era cuestión do Concello e da Consellería. Pois dende Compostela Aberta iniciamos a obra da pasarela coberta de Fontiñas, o mesmo con Lamas da Abade, o espazo multiusos no Rodrigo Sisirei, que non sei se é un dos centros que xa visitou, pero recórdolle que levan a obra
realizada rematada dende fai xa tempo, que ainda non está recepcionada e que lamentablemente non poden usar ese espazo multiusos proposta iniciada por Compostela Aberta tamén. Así que lamento a súa posición, espero que co paso do tempo pois vaya variando e que realmente teñamos un conselleiro de educación que se preocupe por mellorar os equipamentos educativos da nosa cidade e non tanto por botar as responsabilidades fora. María... Sí, pois eu coincido un pouco coas miñas compañeiras. É unha mágoa que o concelleiro e o grupo de goberno non vexan nesta moción unha oportunidade de ter unha folla de ruta na que traballar por la parte do seu departamento no que resta de legislatura. Algún traballo lle terá que corresponder a vostedes, señor concelleiro, a xerarquización, a priorización das actuacións en función dos orzamentos disponibles. Coido que o grupo de goberno o que ten que realizala. E precisamente a nosa emenda quería ser un pouquinho máis neutra, se acaso, que as propias mocións do Bloque Nacionalista Galego Compostela Aberta, para darlle ese nivel de responsabilidade de tirar do carro o propio grupo de goberno, pero sabemos que vostede chegou sen folgos, esperemos que os vaya collendo a medida que van pasando os días. Grazas. Do Rubén Prol. Moitas grazas. O primeiro, quería contestarlle a voceira do grupo do BNG, que ten que ter en conta unha cousa. Unha cousa é ser un concelleiro que actúa no pleno facendo meramente proposicións, e outra cousa é ser un concelleiro de goberno que ten que adaptar medios a necesidades. E os medios, nun momento no que caeron os recursos dunha forma moi acuciante, non son os medios de época de bonanza. Este foi o ano no que sufrimos un impacto económico máis severo desde a Guerra Civil. Iso é o que ter en conta. Iso é o primeiro que teño en conta. O primeiro que fixo en verán este goberno foi actuar en todos os centros educativos para que estivesen nas mellores condicións posibles para actuar. Mesmo no Xixirei. No Xixirei o primeiro que se fixo foi adecuar todas as instalacións, facer obras de pintado e de limpeza. Debo recordar tamén que se o multiusos todavía non está en funcionamento é porque a obra non se fixo debidamente desde o punto de vista de que non tiña un uso claro e, por exemplo, deixouse cos servizos axeitados sen actuar e, polo tanto, agora require dun maior esforzo administrativo para poder adxudicar que é no que está traballando este goberno e eu mesmo desde o primeiro minuto no que cheguei á concellería e tamén no que levo traballando para que a Xunta faga uso das súas responsabilidades. Ese é o principal punto polo que me absteño, porque, en realidade, o que me ven a traer aquí, tanto o Grupo Popular como o BNG, como Compostela Aberta, é unha folla de ruta que xa se está aplicando, incluída a creación dun plan director. É unha forma de lerlle a papeleta ao goberno sobre algo que ou ben sobradamente coñecido, ou ben sobradamente aplicado, ou ben que está en proceso de aplicación, e, ademais, sen depurar, sen facer ningún exercicio de adaptación ás necesidades, e por iso creo que a folla de ruta que ten o goberno é moito mellor que a que propón a oposición, ainda cumplindo, é dicir, no que son as necesidades, un certo acordo co que aparece nas proposicións, por exemplo, na de Compostela Aberta. Moitas grazas. Moitas grazas, don Rubén. Querais lembrar que este ano, este curso, nos íbamos a gastar perto de 1 millón de euros adicionales como consecuencia das medidas anti-Covid. Adicionales, por fora da previsión presupostaria. Eu creo que, como o sentido do voto vai ser idéntico, podemos agrupalo en unha sola votación. 3 grupos anunciaron o seu voto a favor e o Grupo Socialista anunciou a súa abstención e é idéntica a votación nos 2 puntos. Señor Secretario, ordena a votación. A instancia de presidencia se votan conxuntamente coa moción 7 esta proposición do BNG para duplicar a partida destinada a arranxar os centros de ensino. Hai unha emenda transaccional do BNG que admite e incorpora do Grupo Popular. Ben, idéntico na moción, idéntica a situación. Sí, sí. Votos a favor desta proposición e desta moción? Grupo Popular, Compostela Aberta e Bloque, a favor. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Nas 2 votacións, Grupo Socialista. Efectivamente. Pasamos á seguinte proposición, que tamén formulada
polo BNG, que é relativo ao roteiro Compostela Encontro de Camiños. Entendo que hai acordo e que se aproba por unanimidade. Entendo que a que se aprobaría sería este texto, non? Sí. Sí, cun paréntese que despois de folletos deseñarase e editarase un folleto sobre a nova ruta e o resto das rutas xa existentes. Sí, estánnos anunciando don Alejandro que con certas reservas, pero que van a votar a favor. Por lo tanto, por unanimidade se ordena a votación, señor secretario, non fai falta votar. Con esa transacción admitida, unanimidade, de acordo? Sí, unanimidade. Pasaríamos ao punto número 10, que é a proposición formulada por o CEA relativa ao servicio de axuda no fogar e a súa próxima licitación. Quen vai a defender esta proposición, doña Marta? María Rozas. Ok, aí está. Cando vostede queira, doña María. Moi boa tarde de novo a todos. Agradecer a intervención das traballadoras do Servicio de Axuda no Fogar, tanto as representantes dos comités de empresa como as representantes da plataforma do SAC de Galicia. Darlle as gracias pola súa intervención no pleno, non mellor que elas por ilustrarnos os problemas do servicio e non mellor que elas coñecen ese servicio, non? Traemos esta proposición ao pleno ante a nosa preocupación e alarma co acontecido no Servicio de Axuda no Fogar en Santiago. Como sabedes, a Central Sindical de Comisións Obreiras presentou unhas alegacións aos pregos do SAC publicados no mes de agosto. Ante o Tribunal Administrativo de Contratos, este tribunal acordou a súa suspensión e despois estimou parcialmente o recurso de Comisións Obreiras. Estimou a parte do erro no informe económico motivado polo cálculo insuficiente da partida destinada á dotación de materiais, sobre todo no que fai referencia aos materiais necesarios para facer protección ante a COVID, non? Que o Concello esquecera introducir esta partida para material pode ser... Un segundinho, se se arrima un poquinho máis o micro e pois escoitarémola mellor. A ver, escoitaseme agora? Sí, perfecto. Mellor, vale. Pois, como comentaba, sigo onde deixei, que o Concello se esquecera de introducir esta partida para o material necesario para facer fronte a COVID, pois pode ser un erro a corrixir, non? Os erros acontecen. Mais o máis preocupante para nós e que compre destacar é que o Concello presentou alegacións ás demandas presentadas pola Central Sindical. En vez de asumir o erro e corrixir e incorporar eses fondos para o material necesario, pois presentou alegacións argumentando que non era necesario esos fondos para material de protección, non? Argumentou que o informe económico era anterior ao estado de alarma, cando os pregos foron publicados no mes de agosto, cuestionou que fora preciso ese material solicitado para todas as traballadoras, indicou que as empresas tamén podían asumir iso na súa marxe de beneficios, reducindo os beneficios entre un 30 ou un 50%, como se as empresas se tratasen de ONGs, ou incluso que as empresas non presentaran ningún tipo de dúbidas sobre este material, non? Alarmados por esta situación, dentro do Grupo Municipal de Compostela Aberta realizamos unha ronda de contactos coas traballadoras do SAC e a súa representación sindical. En esta ronda de contactos o que detectamos foi un malestar tremendo, un malestar presente coa falta de control do Concello na prestación do servicio, así como tamén coa falta de interlocución coa súa responsable política. Hai que ter en conta, ademais, que, como comentaban as traballadoras, este é un sector moi precarizado e feminizado e, polo tanto, requírese que o Concello teña unha especial sensibilidade e atención a este colectivo. Vou rematando. Traemos esta proposición para que se garanta este material ás traballadoras, un material moi sensible nos tempos actuais, que debe ser contemplado e valorado correctamente, porque, ademais, estas traballadoras víronse nos meses pasados, nos meses de estado de alarma de confinamento, indefensas, discriminadas e diante de falta de materiais, sen ser sometidas a probas PCR como nos relataron, nunha situación de evidente risco, non? Tamén, aproveitando que o Goberno ten que modificar os pregos, reclamamos de que incorpore outras demandas do persoal do SAC,
medidas para facilitar a mobilidade e a conciliación, medidas para mellorar a coordinación das visitas a domicilio, a excepción específica do contrato, a posta en marcha dun plan de formación ou a incorporación dun incremento salarial. Son moitas demandas, algunhas, que son asumibles polo Concello sen un custo económico, pero, claro, para atendelas, pois, primeiro hai que coñecelas, non? E para iso, pois, é preciso escoitar as traballadoras. Remato, o que solicitamos é que se garanta as necesidades reais das traballadoras, que se atendan estas necesidades, porque iso, sen dúbida, redundará pois nun mellor servizo para os usuarios e as usuarias. Mais nada. María, continuamos co turno de intervencións, dona Goretti. Sí, eu quero comezar tamén saudando a Yurisbei Gutiérrez e a Soledad García polas súas intervencións no pleno e por traernos aquí unha serie de propostas que realmente eran pois, do mellor que podíamos facer se realmente queremos celebrar o 25 de novembro facendo algo a prol dos colectivos de mulleres. Justamente porque este é un colectivo invisibilizado, como moi ben decía Yurisbei, con moitísimos problemas, onde moitas veces pois decidimos dar aplausos e agradecer eses traballos esenciais e moi poucas veces dentro dese recoñecemento están as traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, que teñen unhas condicións, como decía, non só precarias, senón que moitas veces pois rozan pois esa escravitude, decía ela, ou esa indignidade, con convenios que non se cumpren, con salarios que rozan a pobreza, con non recoñecemento de enfermidades profesionais e, desde logo, como se ve, cun incumprimento sistemático por parte das empresas a respecto de cumprir os protocolos, facer test, ter EPIs, ter material suficiente de prevención e que se escoiten pois justamente as súas reivindicacións. Realmente, podese dicir, que pode facer o Concello por iso? Pode facer moitas cousas. Nós levamos moito tempo afirmando que unha das cuestións que fundamentalmente cambiaría e melloraría a vida da veciñanza é que houvese unha boa inspección das empresas concesionarias de tal maneira que cumpran o que aparece nos pregos. Para iso os pregos tamén teñen que recoller aquelas cuestións que melloran as súas condicións laborais e, sobre todo, que cumpren todos os protocolos. Para iso é necesario escoitar. O Goberno ten a obriga de escoitar. Ten a obriga de escoitar ao resto dos grupos, ten a obriga de escoitar as asociacións veciñais, culturais, sociais e ten, por suposto, a obriga de escoitar a traballadoras e traballadores que traballan xustamente tamén para o Concello a través destas concesionarias. Nós entendemos realmente que este sector precarizado precisa da nosa axuda, estamos de acordo, concordamos e de feito levamos outra iniciativa ao pleno sobre a que falaremos máis tarde, que é unha pregunta que vai tamén nesa liña de se está disposta por parte justamente deste Goberno e da Concellería responsable a escoitar as súas demandas, a incorporar esas demandas e a facer que se cumpran eses protocolos e que se faciliten todas aquelas cuestións que poidan facer que os seus traballos sexan mellores, que sexan dignos, que teñan ese recoñecemento social necesario, para que non sexan pois esas mulleres invisíveis que traballan para nós e sobre as que realmente despois pois pouco facemos. Así que con esta solicitude o único que queremos facer desde o Bloque Nacionalista Galego é pedir justamente que se poidan recoñecer a través desa capacidade de incorporar as condicións que necesitan con todos os protocolos e que unha vez que se incorporen iso a todos aos pregos, que se faga un servizo de control, de vigilancia, de estrito cumprimento e de seguimento para que as empresas cumpran, non? E con iso nos anunciamos xa que imos votar a favor desta proposición. Moitas grazas, doña Goretti, polo Grupo Popular. Quen vai intervir, don Alejandro? Doña María Castelao, cando queira. Moitas grazas, señor alcalde. En primeiro lugar, darlle as grazas tanto á representante da plataforma como tamén do Comité de Empresa por intervido neste pleno, a todas as que se teñen posto en contacto con nós para manifestarnos as súas inquedanzas e tamén a todas as que nos están seguindo desde os seus fogares, porque, sen dúbida, esta é unha cuestión que lles preocupa e que, bueno, pois teñen posto de manifesto en diferentes ocasións a todos os grupos e que creo que desde aquí
desde o Goberno se tiña que ter en conta, por fin, todas estas demandas. En primeiro lugar, señora Rozas, non o tome a mal, pero que veñan a presumir, ou que presuman na exposición de motivos, máis que na súa intervención, da xestión do Servizo de Axuda no Fogar é sorprendente, cando menos. Poderían ter afogado, non vou entrar en datos do pasado, pero as miles de horas que esperaban a ser empregadas estiveron no caixón durante meses, cando había solucións que podían ter valorado e que non fixeron. E durante estes anos, os usuarios do SAP de Santiago, ademais, sufriron o erro de ter licitado este servizo en lotes, tendo usuarios de dúas categorías segundo onde viviran. En fin, esta, como dicía, non é a primeira vez que neste pleno se poñen de manifesto as demandas das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar. Xa en febreiro, a concelleira responsable veuse obrigada a comparecer despois da solicitude feita por este grupo, polo que vemos e polo que nos teñen trasladado as traballadoras, pouco ten cambiado desde aquela. É triste que teñamos que tratar de novo este tema, xa que o que se constata co retraso na licitación, a paralización posterior pola omisión de considerar o Concello unha cuestión tan básica como a de contar con material de protección en plena pandemia, parece mentira, a verdade, pois é triste, por tanto, que teñamos que volver a falar disto porque é que non temos nada avanzado. Despois deste tempo de pandemia, como dicía, temos comprobado que esta prestación se torna fundamental para a cidade, para toda a cidadanía da nosa comunidade autónoma. Este é un servizo básico e que ten que ser unha prioridade na capital de Galicia, xa que se trata dun dos servicios cos usuarios con maior vulnerabilidade, quizáis de todos os que teñen asumido o Concello, polo que as condicións nas que se presta deben ser analizadas polo miúdo e, polo tanto, as condicións nas que as traballadoras prestan o servizo teñen que estar na xenda da Concelleira de Servizos Sociais. As traballadoras teñen manifestado de forma reiterada a falla de interlocución coa Concelleira. Elas son, ademais dos usuarios, as que coñecen de primeira man este servizo. Escoitalas é fundamental para que o novo contrato recolla todas as necesidades, non só as delas, tamén as dos usuarios, que son as súas o tempo. Xa que, por exemplo, cando non se recoñecen os tempos de desplazamento, a quen lles afecta non é a elas maiormente, que tamén é a todos os dependentes que ven limitado o tempo que lle corresponde segundo o seu proxecto de intervención. Por iso, apoiamos esta iniciativa para que se teñan en conta e siquiera consideren parte do que aquí se ten posto de manifesto, cuestións que non vou a reiterar, que xa se teñen dito, nada máis, incorporamos coa nosa enmenda, que non sei, supoño que na segunda intervención a concelleira se posicionará, non sei se aceptan ou non, dúas cuestións que creemos que ademais son de fácil solución, que están na man do goberno municipal, que non van ligadas ao contrato nin á empresa. Son dúas cuestións moi sinxelas de resolver, que con demandas que teñen desde fai tempo. Unha é a hora de aparcar, cando se dirixen a un novo domicilio, pois moitas veces teñen que perder tempo porque non teñen autorizado o aparcamento en zona verde, en zona de residentes ou en zona azul. Entón, cunha simple tarxeta identificativa ou que considere o departamento correspondente, o mellor podería solventarse. O igual que o de depósito de lixo fora do horario establecido pola ordenanza, que tamén, aínda que sabemos que non se está multando por ese motivo, pero sí que eu penso que estarían moito máis cubertas, por decirlo de algún xeito, se isto estivese recollido de alguma maneira na ordenanza. Xa para finalizar, aínda estou esperando, señora Castro, que nos entregue os resultados finais do análise externo que tiñan en marcha da calidade da prestación do servizo que nos prometeu en febreiro e que aínda non ten entregado, polo menos, o Partido Popular. E nada máis, moitas gracias e vou apagar o micro. Grazas, doña María. Doña Mila Castro. Moitas grazas, señor alcalde, boa tarde a todas e a todos. Un saúdo tamén a representante que falou, escoiteina pouquiño, porque se escoitaba mal, a representante da plataforma do SAF de Galiza e tamén a representante dos comités de empresa e, como non, o representante do colectivo de artistas da rúa. Ben, eu quero comenzar dicindo que, efectivamente, nestes intres no Concello de Santiago estamos inmersos nun proceso de licitación dun dos servizos máis sensibles e máis importantes para nós, como é o Servizo de Axuda no Fogar. Relata o Grupo Municipal de Compostela Aberta na exposición de motivos da súa proposición os importantes avances que se deu no servicio dende o ano 2018, co incremento que naquele momento fixeron do orzamento. Pois ben,
Toda esta argumentación non teño ningún problema en ratificala. E o que pasa é que chegamos nós, recollimos esa testemunha, valoramos altamente a necesidade deste servicio e, dende logo, defendimos como os que máis, desde o inicio do noso mandato, o incremento orzamentario dedicado a este programa. Isto transformouse nun incremento das horas empregadas, esas horas que dicía a señora Castelao que non se empregaron no seu momento. Falamos dun incremento do 34% de horas que vai na nova licitación. Fala tamén o grupo de Compostela Aberta da súa proposición os recursos complementarios de camas alquiladas, guitastres con arneses, colchón antiescaras. Ben, pois este grupo de goberno e esta concelleira seguimos falando do mesmo, pero non só seguimos falando do mesmo, sino que consideramos que é necesario facilitar aínda máis a mellora da atención persoal e o propio traballo que desenvolve o persoal auxiliar. Claro que sí. Creemos que é necesario incrementar esas axudas técnicas que necesita ese persoal auxiliar. E tamén creemos que han de incorporarse outras non menos importantes para os usuarios que non estaban recollidas nos pregos anteriores, como son as barandas de protección para evitar caídas das persoas encamadas ou as cadeiras de bañeira e de ducha para facilitar o aseo das persoas ou os conos de elevación das camas para facilitar o benestar e a saúde das persoas. Este novo SAF, esta nova licitación que estamos facendo, incorpora a estes servicios complementarios que xa tiña o anterior contrato, dos que xa falamos algunha vez, estou falando de perruquería, de podoloxía ou de limpeza de choque, incorpora a fisioterapia, considerado básico para moitas das persoas que son usuarias e que presentan déficits na súa mobilidade. Na nova licitación dáse ademais a posibilidade ás empresas de que presenten e que oferten novas medidas para reforzar o servizo, é dicir, incrementar o persoal, por exemplo, adicado á coordinación e a vixianza do servizo, e tamén incrementar os servizos complementarios, como dixen e como sinalei antes, incluso eles mesmos ofertando algúns, como pode ser a atención psicolóxica ou mesmo a terapia ocupacional. Ben, con todo este panegírico que estou soltando aquí, que quero dicir con todo isto? Pois quero dicir que este é un grupo de goberno que creo que non é sospeitoso de querer escatimar económicamente nun servizo que consideramos dende o principio do noso mandato, insisto, como prioritario, algo que queda reflectido no incremento dese orzamento que facemos de 1 millón de euros máis anualmente neste novo contrato. Aínda así, efectivamente, houve un recurso interposto por Comisión Sobreiras ante o Tribunal Administrativo de Contratación, un recurso que o Tribunal estimou parcialmente, xa que desestimou 2 das 3 reclamacións que se facían, estimando só que declarou insuficiente o orzamento adicado aos materiais necesarios para a prestación do servizo. E con todo iso, aínda así, deixa claro que non lle corresponde a ese tribunal fixar a cuantía, nin tampouco, en consecuencia, asumiu a cuantía do achegado por Comisións Obreiras no recurso, senón que indica que o avaliemos novamente e que sexa o órgano de contratación do Concello o que diga a cuantía que estima acertada. Miren, xa o dixen hai uns días, e así o recollía a compañeira María Rozas nunha rolda de prensa que deu, a min non me incomoda o feito de ter que rectificar. Cada quen ten que asumir os seus erros e solucionalos se o pode facer. O que si me incomoda profundamente son as demoras que se poden producir e non poden facer real e efectiva o antes posible a nova licitación. A nova licitación tendo en conta dun servizo tan... Vale, remato solo de unha maneira breve. Quero decir que para min é moi importante que este servizo se licite canto antes, que todos sexamos responsables e que os veciños e as veciñas podan disfrutar
un servicio tan importante para eles. Máis nada, gracias. Gracias. Segundo turno, réplica, doña María Rozas. Muchas gracias. Bueno, parece que hoxe o Partido Popular viu o pleno con ganas de facer oposición á oposición, non? Pedirían a rigor, cando fala, que fale con conhecemento, cando se cuestiona cuestións feitas polos demais. A propia conselleira actual de Políticas Sociais do Goberno acaba de recoñecer que Compostela Aberta fixo un bo traballo co Servizo da Saúde no Fogar, que foi pioneira, moitas cuestións introducidas nese prego. De feito, teño que recordar, María Castelao, que duplicamos o custo, o orzamento do Servizo da Saúde no Fogar en comparación co que había no Goberno do Partido Popular, duplicouse o contrato, incrementáronse as horas, modificouse o contrato para poder modificar e incrementar esas horas nun 40%, e incluíronse moitísimas melloras no contrato. Espero, así parece, polo que comenta Mira Castro, Conselleira de Políticas Sociais, que se continúe nesa liña, que mellore o servicio e que mellore o equipamento. Mais, bueno, nese sentido, te dá todo o noso apoio a Conselleira de Políticas Sociais. Mais, Mila, se non se quería estimar no contrato, se non se quería recortar, se non había ningún tipo de recorte económico, pois non se alegara en contra da solicitude de material por parte da Central Sindical, que non se presentaran alegacións dicindo que non era necesario ese material cando se levaban meses de pandemia, que non era necesario incrementar o custo da adquisición de material para prever e facerlle fronte a COVID. Por que se alegou? Non sei, quero dicir, é que decir que non é unha cuestión económica, pero ao mesmo tempo presentar alegacións para, e ao mesmo tempo, continuar regateando, asumir a petición, incrementar algo tan sensible como é a partida para o material, e así, pois tampouco botaríades meses de retraso na licitación, porque os pregos saliron en agosto, a Central Sindical presentou alegacións os días seguintes, podían terse asumido, podían estar de novo os pregos en licitación. Entón, estou de acordo, responsabilidade sobre todo para quen a ten, mira, e sobre todo tamén escoita as traballadoras. Están a solicitar unha interlocución directa, interlocución que cando estaban na oposición sí que tiñades e que agora as traballadoras votan en falta, non? E o seu malestar pois é importante nese sentido. Así que, pola miña parte, máis nada, simplemente espero que se escoita as traballadoras, que son as que coñecen o servizo, que se escoite tanto a plataforma como as diferentes comités de empresa e que as súas demandas sean recollidas nos pregos e que, por favor, deixese deshogar unha partida tan delicada como é a de material para facer de fronte a COVID nun servizo que atender máis a persoas con patologías previas e a persoas con risco. É unha cuestión xa non só de saúde das traballadoras, sino de saúde pública. Gracias, doña María. Doña Goretti. Sí, eu solamente dúas cuestións. Únome a petición, porque o tiña anotado para a pregunta que facíamos nós, a petición dese informe magnífico, esa análise externa feita nunha auditoría única e primeira no Concello, que no pleno do 27 de febreiro de 2019 Mila Castro dixo que se nos ia entregar de maneira inmediata aos grupos. Por suposto, ao Bloque Nacionalista Galego tamén tampouco lle chegou, e pasan non un mes, nin dous, nin tres, senón que moitísimo tempo sen que recibamos absolutamente nada. Pero xa indo ao tema máis que nos ocupa, eu somente unha cuestión. O tema non é só de cantidade, que tamén é importante os recursos económicos que debamos incluir, senón que o problema fundamental aquí é a calidade. E a calidade vai ligada a dúas cuestións. Unha, a composición dos pregos e que se faga escoitando as protagonistas, e as protagonistas aquí son as traballadoras. E entón o tema é
vaise ter en conta ese coñecemento que teñen as traballadoras, esas queixas, realmente, eu non sei, pero observo unha certa insensibilidade ou intento de non responder ás queixas das traballadoras. Unha queixa respecto de que se incumpren os protocolos, a de que non teñen EPIs, a que non teñen material suficiente, a que ao final non dan feito o seu traballo. Xa non é só aquelas cuestións en que nós coincidimos que se lles pode facilitar a vida co tema do lixo ou do aparcamento, senón daquelas cuestións mínimas para facer un traballo digno que moitas veces non se acaba exercendo, non se acaba cumprindo. Entón, o primeiro para ter é ter un contraste con elas, cas traballadoras, para poder saber e escoitar, e a partir desa escoita poder elaborar uns pregos que atendan, que recollan as súas demandas. Eu creo que ese era o primeiro compromiso que nós quixéramos ver aquí. E o segundo compromiso, a segunda cuestión que está derivado é de cando, pois justamente ao final, os pregos e as empresas teñen que facelos, que cumprirse, se realmente vai haber esa inspección dese servizo para que se cumpran aquelas cuestións que se recollan. Ese foi un tema sobre que nós, insisto, falamos moitas veces, puxemos en riba da mesa, que desde o goberno sempre se di que se ve moi ben, que sí, mas logo continúa pasando o tempo e non sabemos se esa é a vontade realmente de facer cumprir eses pregos e de que todos os protocolos e de que se melloren a calidade e as condicións laborais das traballadoras deste servizo. Moitas grazas, doña Goretti. Continuamos co turno de intervencións. Doña María Castelao. Doña María. Apoiamos a iniciativa con esa un pouco máis do que se solicita. En resposta á señora Rozas, lóxicamente, puideron duplicar o orzamento porque non é por nada, pero o Grupo Popular saneou as contas do Concello, entramos a gobernar nunha época de crise e cando chegaron vostedes tiñan cartiños no Departamento de Intervención para poder duplicar ese orzamento, pero vou a ser rigurosa, como vostede me pide. Vostedes estiveron sin contrato desde maio de 2017 ata febreiro de 2018. E dígolle máis, titulares daquela época, axuda no fogar, outra ración de desgobierno en Raxoi. La huelga sobrevuela el servicio de ayuda no fogar por las continuas presiones y amenazas de la empresa. Aseguran estar fartas, cansas y queimadas ante el reiterado incumplimiento del convenio. As traballadoras decían, entrecomillado, que o goberno de Compostela Aberta miraba para outro lado. Non sei, traballadoras da axuda no fogar piden al Concello que sancione a Eulen por incumplir los pliegos. Dicen que aunque solo pueden pasar 3 auxiliares por casa, en algunas fueron 14 en menos de un mes. Son rigurosa. Non é rigurosa, cando estivos en contacto un mes. Non me cuida, non me... Cumplir, doña María, por favor. Continúe, doña María Castelao. Sí, gracias, alcalde. En resposta a Compostela Aberta e tamén a concelleira Mila Castro, o incremento dos orzamentos non sirven de nada sempre cando non se xestiona correctamente. Se vostedes non son capaces de atender as demandas nin dos usuarios nin das traballadoras, eses cartos non serven de nada. Entón, xa nesta intervención, señora Castro, e tamén a de febreiro, falaba reiteradamente do incremento dos orzamentos, tamén Compostela Aberta. Eso non sirve de nada se detrás non hai unha xestión correcta e minuciosa. E de todas maneiras non contestou realmente a todas as cuestións que se piden nesta iniciativa. Fixo un relatorio contestando a xestión anterior de Compostela Aberta, apoiando o socio principal do goberno do Partido Socialista, apoiando a súa xestión do Servizo de Axuda no Fogar, que me sorprende, a verdade, me sorprende, porque estaban moitos usuarios en poder atender por mor da falla de xestión de Compostela Aberta naquel momento. E vostede está vanagloriándose desa xestión. Non o entendo, non o podo entender. E menos entendo que non teña contestado absolutamente a nada do que se ten plantexado. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, doña María Castelao. Doña Mila Castro. Gracias, señor alcalde. Bueno, quizás non contestei porque teño outro turno para contestar agora. A ver, decirlle, señora Castelao, porque foi a última que falou, a ver, non tiven opción de xestionar os cartos. Ainda non teño opción de xestionarlos. Cando os poda xestionar, o mellor poderá decir que os xestiono mal.
En todo caso, non vou entrar nas valoracións que se fixeron aquí por parte das miñas compañeiras cara a miña persona relativas á miña falta de interlocución e incluso de insensibilidade, dice a señora Goretti San Martín. Non vou entrar nesa valoración porque elas ao final e ao cabo coñécenme ben, entonces non vou decir nada máis. Eu sempre manifestei a miña disponibilidade absoluta de xuntarme con aqueles órganos legitimamente constituídos de representación e, polo tanto, cos comités de empresa. E así o fixen. Saben vostedes que hai 2 lotes da actualidade do SAF. 2 empresas diferentes. Pois ben, con unha delas, coa empresa Eule, mantiven diferentes xuntanzas tanto cos responsables da empresa como co seu comité. Constate, ademais, que o personal técnico de servicios sociais coordínase sempre co comité de empresa cando necesitan e teñen moi en conta as súas aportacións e as súas suxerencias. Da outra empresa, Servisar, non tiven coñecemento da súa demanda de manter unha xuntanza comigo ata este venres pasado, que creo que foi día 23, que efectivamente me piden unha xuntanza que, por suposto, teño axendada para a vindeira semana. Por certo, a segunda empresa pídeme unha xuntanza cando a plataforma SAF Galiza, que hoxe interviño no pleno, fixo a intervención no pleno, pois cando eles presentan un escrito facendo alusións a posibles deficiencias do Servicio de Axuda no Fogar nun dos lotes, a mesma empresa, o comité de empresa de Servisar, pídeme esa xuntanza e eu voume reunir con eles o venres próximo. Vale? Entonces, en ese íntere, cando ese comité me lembra, ademais, que o órgano legitimamente constituído de representación das traballadoras son elas. Bueno, pois eu voume reunir con elas o venres. Miren, quero facer unha reflexión con todos vostedes. Cando no Departamento de Servicios Sociais se recibe un escrito comunicando posibles deficiencias no servizo, eu garantízolle que dende o minuto cero o persoal técnico ponse mans á obra para analizar o exposto e se é necesario realizar requerimentos ás empresas, máis alá do seguimento periódico que se realiza habitualmente. Ademais, tamén levamos a cabo xuntanzas de coordinación que o personal técnico de servicios sociais manteñen cos traballadores sociais das 2 empresas. Bien, o Concello de Santiago de Compostela pode escoitar e vai escoitar a todos os profesionales, pero non depende deste Concello a modificación do correspondente convenio colectivo que teñen as traballadoras con estas empresas. Doña Mila, teño que quitar a palabra outra vez. Bueno, pois nada, quero rematar, eso sí, dicindo que a interlocución foi sempre cas empresas. Sí que é certo que eu non podo intervir neses convenios colectivos, sí que recollín as súas inquedanzas, e sí tamén lle podo asegurar a todos que ese informe que prometín e que efectivamente non se pasou, dende logo non foi porque Servicios Sociais durante estes... Doña Mila, ten que cortar. ...de vacacións. Nos próximos días farei chegar aos grupos. Moitas gracias, doña Mila. Bueno, imos a ordenar a votación. Señor secretario, se lle parece oportuno. Estamos na proposición presentada polo... Ben, non se admite... Perdón, si se admite a emenda presentada polo PP. Proposición presentada polo Grupo Municipal de Compostela Berta sobre o Servicio de Axuda no Fogar e a súa próxima licitación. Votos a favor? Compostela Berta, BNG, Grupo Popular. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Abstencións, por favor. Grupo Socialista. Sí, Grupo Socialista. A seguinte proposición está presentada polo Grupo Popular relativa ao rexistro de chamadas na Policía Local. Vai haber unanimidade, pero quería decir algo, don Alejandro, diga vostede. Muy brevemente, alcalde, es conocida la importancia que el Grupo Popular le da al ejercicio de la función policial, que, bueno, tiene tres subfunciones o tres finalidades. Una de ellas es asegurar
el cumplimiento de las normas de convivencia que democráticamente nos damos. Otra de las funciones es asegurar los derechos y las libertades de los ciudadanos, y otra no menor es la del auxilio social, porque a veces no se cae en la cuenta del importante trabajo que hace la policía local en orden a ayudar pues a las personas más necesitadas, pues a una señora que se cae en la calle, pues a un viejecito al que se encuentra desorientado pues en el mismo espacio público. No es por ello por lo que nos preocupa especialmente pues ese importante número de llamadas que a veces no son atendidas, y no me refiero a que no se produzca una atención telefónica, sino a que no se produce una atención operativa, bueno, pues por motivos diversos, o porque la policía entiende que no es competente en una determinada materia, o bien por una falta de efectivos. Y es por ello por lo que hoy proponemos pues un registro que nos permita conocer esos casos y que nos permita también conocer esas causas, y ello sería pues muy útil pues para intentar corregir la situación, y particularmente pues para fundamentar una petición pues al Gobierno de la Nación a fin de que se pueda exceptuar la tasa de reposición de efectivos en el caso de la policía local. Se ha presentado una enmienda por parte de Compostela Berta, por parte del concejal Xan Duro, que viene a completar de alguna manera nuestra iniciativa y que también aceptamos, y que está pensada para que además de formalizarse el registro, pues se graben las conversaciones, algo que me comentaba el alcalde esta mañana que se hizo durante muchos años y después por algún motivo se dejó de hacer, y creo que es posible hacerlo ahora porque ya durante el actual mandato con Gonzalo Muñoz al frente se ha adquirido una aplicación, la aplicación Apolo, que va a posibilitar todo esto. Por lo tanto, si sale adelante la iniciativa, creo que lo que toca es felicitarnos porque se cubriría pues una laguna que es la del registro, y yo creo que será una buena noticia, y por lo tanto agradezco a los grupos que vayan a votar a favor de la iniciativa. Nada más, gracias. ¿Desean intervenir los grupos? Bueno, entendemos. Navia, vale, muy bien. Nada, simplemente quería sinalar que no BNG parecenos unha boa proposta. A Policía Local exerce uns labores moi variados e moi importantes para unha cidade como é Santiago, e efectivamente a situación da pandemia veu un pouco a incrementar a súa carga laboral en moitos aspectos. A idea de termos un documento que recolla as necesidades non atendidas parecenos boa, parecenos que nos permite efectivamente saber que chamadas non foron atendidas e por qué, se é porque se considera que non é competencia, senón que sería a mellor competencia da Policía Nacional ou que fose, ou tamén para detectar onde se atopa máis no concreto esa falta de efectivos que temos. A incorporación da emenda de Compostela Berta sobre engadir un registro de voz tamén nos parece caída, así que simplemente nada, decir iso, que apoiamos a proposta e pouco máis. Non sei se Xan Duro quere añadir algo, non. Non sei se Gonzalo Muñoz considera oportuno decir algo. Moi breve. Boa tarde a todos. Decir sí que se está con esa aplicación Apolo, que se está en pleno proceso de formación, que a ver se a maior brevedade se pode poñer en marcha, e tamén engadir que en sí esas chamadas que teñen que ser derivadas, neste caso a Policía Nacional, se recaba tamén esa información, sobre todo porque de todos é sabido que neste intre a Policía Nacional non ten un registro de chamadas aquí, ou non se recibe a chamada propiamente en Santiago, senón veñen de Centralita de Coruña e son aquí derivadas. Entón, dende aquí, xa dende a Policía Local, xa dende fai tempo, se recaba esa información, a máis información posible para despois darlle, neste caso, como hai moi boa colaboración neste caso ca Policía Nacional, para darlle toda a información. Entendo que quedaría aprobada por unanimidade, incorporando a emenda presentada por Compostela Berta. Pasaríamos ao punto, a seguinte proposición, que figuraba como punto 12, que é presentada tamén polo Partido Popular sobre os centros socioculturais, que na vai de... Doña María Antón. Doña María Antón, cando vostede queira. Moitas grazas, alcalde. Boa tarde de novo. Señor Fernández, hai un ano e un mes vostede respondía á interpelación de Compostela Berta sobre o funcionamento dos centros socioculturais e decía que era plenamente consciente das deficiencias e do mal servizo que se estaba a prestar por parte da empresa adxudicataria. E que estaba vostede tan preocupado por este tema que quedara sen vacacións. Semella que un ano despois a súa preocupación disipouse, porque vostede marchou de vacacións en agosto, pero non marchou cos deberes feitos, todo o contrario. A prestación do servizo segue sendo igual de mala ou peor que naquel momento, e os incumprimentos ao prego
seguen sendo evidentes e, desgraciadamente, o contrato entrou nunha prórroga a partir do mes de xuño. Lícita, é verdade, porque contempla o contrato, pero pode que non ética, porque a ninguén se lle ocorre prorrogar o que funciona mal, sobre todo o que funciona mal desde o principio, como me consta que vostede sabe moi ben, e como tamén se ten posto de manifesto neste pleno en diferentes ocasións. Seguro que vostede sabe tamén que desde o Grupo Popular fomos moi críticos coa forma de actuar e xestionar os centros socioculturais na etapa do goberno de Compostela Aberta, porque a pesares dos desvelos que o seu exportavoz manifestaba fai un ano, agora queda reflectido claramente que aquel prego modélico que ia solucionar todos os problemas de xestión era papel mollado. E vostede tiña a súa man emendar esta desfeita e tratar de encamiñar a prestación do servizo non só o cumprimento da legalidade, senón tamén na procura de mellorar a atención sociocultural nesta importante rede para a nosa veciñanza. Sabemos que non é doado nin sinxelo e fomos pacientes. Pero, señor Fernández, un ano e un mes despois é imposible non referirse á situación dos centros socioculturais ante a pasividade do goberno municipal, que resulta especialmente grave nun momento como o actual, sometido a unha gran tensión pola pandemia que estamos vivindo. Porque hai que recordar que este contrato non foi suspendido, ao contrario que outros, pola COVID-19, algo que vostede deberá explicar na súa intervención, porque estando confinados e sometidos a un proceso de desescalada entre marzo e xuño, este contrato seguiu vixente. Que actividades foron realizadas e aboadas neste tempo cando todos estábamos na casa? Vostede preferiu seguir na inercia, na deriva da herdanza, en vez de afrontar a realidade, e deste xeito, sen pudor, propón a primeira prórroga do servizo. Unha prórroga que remata agora no mes de novembro. Que vai a facer vostede? Propoñer unha segunda prórroga? Evidentemente sí, porque vostede se presentou actividades dos centros socioculturais ata xuño do 2021 e non iniciou o expediente de contratación do servizo. Polo tanto, é obvio que vostede segue contando con Ferrovial para esta travesía. Como é posible, señor Fernández, que poida simplemente pensar en seguir contando con Ferrovial despois de ler o informe do técnico responsable de centros socioculturais, que tamén é responsable do contrato que acompaña o expediente da primeira prórroga, que vostede siga regalando os cartos públicos á Ferrovial? Mire, eu non sei se a vostede se decata de que estamos a falar de algo máis de 1 millón de euros nun ano. 1 millón de euros. Decía antes o alcalde que 1 millón de euros é o que se vai a gastar agora polo tema da COVID nos centros de ensino. Pois 1 millón de euros é o que vostede está a regalar nestes intres a Ferrovial. E non podemos asumir que a empresa adxudicataria do servicio non este realizando aquilo que está no contrato. E vostede é o responsable. O seu grupo de goberno é o responsable. E por iso traemos este pleno, esta proposición, altamente preocupados porque sigan nesta deriva. Para rematar esta situación surrealista no que se está pagando un servicio que non se está prestando, que non se está ofrecendo, e vostede é coñecedor. Entón, e para resumir, solicitamos a licitación urxente do servicio, unha auditoría sobre o contrato e o seu nivel de cumprimento, e, de ser o caso, a revisión do regulamento dos centros socioculturais. Esta última cuestión foi introducida non porque haxa un desexo do goberno do Partido Popular que mude o regulamento dos centros socioculturais, senón porque ten acontecido no pasado que Compostela Aberta mudou as funcionalidades dos centros socioculturais a través do prego de licitación do servizo. Nós esperamos que vostede non caia nesa tentación. Este punto, ademais, é o que se refire á emenda do Bloque Nacionalista Galego que nós imos a aceptar. De momento, nada máis. Grazas. Moitas grazas, doña María. Don Javier Fernández. ¿Qué? Escolta, mola. Perdón, igual María aí. Toca agora aquí primeiro, alcalde. Efectivamente, ten razón, doña Goretti. Ben, eu quero comezar por facer unha afirmación que eu creo que podemos partillar ou deberíamos de partillar todo o mundo se imos a raíz do problema. Aquí a raíz do problema está en como se redactan os pregos e ao final acaba levando unha concesión dun servizo como este, unha empresa como Ferrovial,
para que pois, os centros socioculturais son para nós unha chincheta nun mapa de cuestións onde aqueles aspectos que máis preocupan non lle preocupan para nada e que isto foi unha fonte de conflito que sabemos auténtica durante moitísimo tempo. Todo o mundo temos o coñecemento clarísimo dos incumprimentos da empresa, realmente os informes que houve ese respecto, as queixas, os problemas con falta de persoal, con falta de cumprimentos, vamos, foi algo absolutamente escandaloso. E, por tanto, nós coincidimos co que se contén nesta proposición do Partido Popular, coa necesidade de facer a redacción dun novo prego para a licitación do servizo e tamén para a apertura dun expediente de investigación que nestas alturas xa tiña que estar feito sobre ese nivel de cumprimento que sabemos que é absolutamente, prácticamente con moitísimas eivas e que debería de ter dado lugar xa a unha petición de responsabilidades. Por tanto, nós coincidimos niso e o único punto en que lle facíamos e agradecemos que se aceptase a nosa emenda a respecto da revisión do regulamento dos centros socioculturais. Nos entendíamos que para facer unha revisión da funcionalidade das zonas, da tipoloxía dos centros, non é necesario facer unha modificación do regulamento, porque iso pódese facer directamente pola Xunta de Goberno, tal e como pon o regulamento, e o que si nos parecería máis importante é que se cumpra o regulamento de centros socioculturais, porque hai moitos aspectos dese regulamento que non funcionan, nin existen as comisións de centro, nin se crearon, nin o Consello dos Centros Socioculturais, nin houbo elección, nin renovación de representantes. Por tanto, claro, se se quere realmente facer unha rede de centros participativa e democrática e aquelas canles que figuran no propio regulamento non se cumpren, por iso nós queríamos que polo menos constase que se cumpra o que hai. Logo, se procede a facer unha revisión e unha modificación que se faga, pero cando menos que se cumpra. E tamén que se cumpra, que se respete o dereito das entidades, das persoas e dos grupos sempre sin ánimo de lucro a solicitar o uso dos centros. Algo que sí que se recolle no regulamento e que nos consta por algunhas queixas que non sempre se cumpre. Por tanto, con esa emenda nos facemos neste caso unha achega para esta proposición, pero nós o que entendemos é que é absolutamente necesario dar por rematado esta etapa, que saia a licitar o novo prego para o servizo e que nese novo prego realmente se lle poida dar saída, unha saída digna, e onde os centros socioculturais sexan eses lugares onde o que se fai é recoller a vizosidade de todo o tecido sociocultural que existe nesta cidade e que en algúns barrios tivo ademais unha raíz e unha forte presenza e que mesmo sabemos que os conflitos con Ferrovial fixeron que houvese continuos problemas. Así que instamos a que se cumpra e realmente a que non deixemos nese caixón os informes con incumprimentos das concesionarias, volvemos unha e outra vez a iso, e que sobre eses incumprimentos volva a non pasar nada. Eu volvo a reclamar para cando ese servizo de inspección das concesionarias externo que este Concello poña en marcha e poña en funcionamento, e iso sería realmente unha eliminación de fonte de problemas importantísimo. Imos apoiar agradecendo esa recollida da nosa emenda ao Partido Popular. Gracias, doña Goretti, polo grupo de Compostela Aberta. Doña Branca Nogueira. Escoitaseme ben, agardo. Bueno, sí, boa tarde. Por concretar, porque penso que as dúas Vía e Goretti xa fixeron unha vista de baixo do problema no que estamos co tema dos centros. É un problema moi antigo e o que me gustaría é que o concelleiro delegado contestara simplemente 5 cuestións moi concretas que agardo que conteste esta vez que conteste. A primeira, cales somos que por prorrogar o contrato sendo coñecedor do incumprimento sistemático das mellores por parte da empresa concesionaria. A segunda cuestión é se nos podería trasladar urxentemente aos grupos municipais un informe actual
actualizado a día de hoxe, que transparente a execución destas melloras. Lembramos que teñen ata o 30 de novembro a execución destas mellores, como recolle o técnico de centros socioculturais, que é responsable do contrato. Teño que lembrar que é responsable do contrato, como tamén o concelleiro é responsable do que suceda con este contrato. Estas melloras, se se executan tardíamente, pois non van a ter xa a función, non? Executalas entón, isto é moi grave. Eu, se fora o concelleiro, estaría moi preocupado e sei do que falo. En terceiro lugar, gustaríame que nos dixese claramente se vai a optar por outra prórroga, que, bueno, é unha pregunta que penso que temos a resposta, pero que queremos que o diga, se vai a optar por outra prórroga dentro dun mes. Si podría informarnos sobre como está o proceso de elaboración dos pregos e tamén adiantarnos unha data aproximada para a licitación do servicio. E por último, sí que quero trasladar unha cuestión que penso que sempre volve en todos os plenos sobre o tema da transparencia e do acceso á información que facemos a través de solicitudes de acceso á información ao goberno, que pregunto ao concelleiro, cando imos ter acceso ao informe elaborado pola empresa Pilot que determina o prezo da fixemos o 20 de marzo. O 20 de marzo. Nada máis, gracias. Grazas, doña Branca. Ahora sí, don Javier Fernández. Don Javier. Escoitan? Sí? Me escoitan? Perfectamente, don Javier. Sí. Bueno, nada, primeiro saludar tanto a plataforma do SAC, o comité de empresa, o colectivo de artistas que estiveron aí no pleno e que non podemos escoitar, pero agradecerlle a súa presencia dentro deste pleno. Bueno, a todos os demais, boas tardes, señores concelleiros e concelleiras. Bueno, antes de proceder a responder as preguntas que me formulan, quero deixar constancia que coñecemos a situación na que están os centros socioculturais, María Antón, coñezos perfectamente. Por iso tomamos medidas desde o minuto 1. Desde o minuto 1, como dixeches, pois, efectivamente non me pude ir de vacacións. Sí, gracias a Dios, despois de casi 2 anos, ano e pico, sí me pude ir neste mes de agosto, porque en principio estaba resolto o problema. Pero ainda así, estáse mantendo actividade nos centros, aínda que, como saben, condicionada polas restriccións sanitarias e decretadas dende a Xunta de Galicia. Como non me quero estender, por unha cuestión de tempo, paso a responderlle as cuestións que me plantexa esta proposición que nos trae aquí, e sobre a revisión, por exemplo, do regulamento de centros socioculturais e redefinición das funcionalidades dos centros e do uso por terceiros. Bueno, como lle comentaba antes, estamos nun contexto moi complexo a nivel sociosanitario e económico e non é o momento. Creemos que de proceder a unha revisión do regulamento e das funcionalidades dos centros e do seu uso por terceiros, aínda así é unha cuestión que estudaremos. En canto á redacción do novo pliego para a licitación do servicio que recolle as diferentes sensibilidades e necesidades dos centros e da zona onde se sitúan, pois podo lle garantizar que levamos traballando no novo pliego desde o minuto 1. Nestes momentos está no Departamento de Contratación a que lle dou visto en canto a apertura dun expediente de investigación sobre o nivel de cumprimento do actual contrato e a petición de responsabilidades de ser o caso. Pois, podeme creer que tamén a día de hoxe estánse cumplindo o contrato gracias ao traballo realizado polo responsable do mesmo, e se é verdade que detectamos un posible incumprimento por parte do contratista que en executar algunhas melloras. Algo que xa puxemos en coñecemento do Departamento de Contratación e son eles os que teñen que emitir o informe ao respecto. A vista de todo exposto, pois teremos a posibilidade de externos
nesta proposición, dado que o actual goberno está traballando en todos os puntos que nos plantexa nesta proposición. É certo, María Antón, que, bueno, nos dis que somos peores. Eu entendo de que non somos peores. Temos que ter en conta que estamos vivindo un ano moi complexo. Eu podo garantizar de que traballamos desde o minuto 1 para facer unha licitación no mes xa de febreiro ou marzo. Pero é certo que contratación nesos 3 meses non se podría sacar a licitación. O que está pasando, e ben o sabedes, pois é a estrutura que hai dentro do que é o servicio de contratación. Están facendo un gran traballo, pero son os que son, non hai máis en contratación. Entonces, bueno, pois que quede constancia deso. En canto a Compostela Aberta, cales son os motivos da prórroga? Elementalmente, estuvechedes gobernando 4 anos, sabedes perfectamente que con unha pandemia non se pode licitar. Hubo 3 meses que non se pudo licitar, hubo que prorrogar. Que hai que prorrogar ahora? Pois por os mesmos motivos. Contratación e contratación. Se te das conta, a xente que había antes é a que hai ahora, e non poden facer moito máis. Dos informes e todo é transparente, todo se pode solicitar e estamos aí para o que se necesite. Moitas gracias. Gracias, don Javier. Abrimos turno de novas intervencións. De novo, en primer lugar, o Partido Popular. Doña María. A verdade é que non sei por onde empezar, señor concelleiro, señor Fernández, porque despois a señora Marta Val me di que tengo moi mala leite. Pero claro, eu escoito a vostede e a verdade o que teño é vergoña allea. É vergoña allea de que vostede este utilizando a muletilla de desde el minuto 1 e a remate dicindo que vai a ter que volver a prorrogar. Porque desde el minuto 1 ou vostede non ten nin idea ou nos está tomando o pelo. Porque se as cousas están funcionando mal, en no minuto 1, que era xuño de 2019, tiña unha pandemia en riba. A pandemia chegou en marzo. E vostede coa pandemia que fixo? Lle regalou os cartos a Ferrovial, en vez de adiar o contrato. Porque se vostede tivera adiado o contrato, agora non tería unha prórroga. Tería un adiamento. E con ese adiamento podía ter licitado o servizo. Pero para eso, señor Fernández, hai que traballar un pouquiño, só un pouquiño. Porque vostede di, tomamos moitas medidas. Cales? Dígame cales. Estamos traballando no novo prego. Seino. E sei tamén que está parado. E tamén sei por que está parado, señor Fernández. Pero que se está cumprindo o contrato non pode vir a decirlo aquí neste pleno, porque está faltando vostede a verdade. Está insultando vostede a toda a veciñanza de Santiago. Non só aos que estamos aquí escoitando, a toda a veciñanza de Santiago. Porque, mire, a miña compañeira Ana Sabel le podería contar o que está acontecendo ahora mismo na Gracia, onde unha persoa de Ferrovial vai ás tardes que lle toca a dar unha clase sen xente, porque non ten unha coordinación entre os departamentos. Eso é un exemplo, que se vostede tivera un pouquiño de pudor, só un pouquiño, viña con outra actitude, e non viña dicindo que desde o minuto 1 están traballando, porque non é verdade. E, sobre todo, non veña aquí a contarnos que Ferrovial agora é a hermanita da caridade que está facendo todo ben, porque non o cree ninguén, absolutamente ninguén. E vou a rematar co que remataba a señora Rozas, transparencia. Ao final, dime de que presumes e te diré de que careces. A señora Rozas tamén carecía de transparencia, o seu goberno, quero dicir, non a señora Rozas en si mesma, e vostede igual. Ese mismo, perdón, a señora Blanca Novo, non señora Rozas. A señora Blanca Novo estaba pedíndolle un contrato que nós tamén pedimos o 11 de marzo, pero que o 19 de decembro xa lle pedimos outra información. E vostede non manda nada. Xa lle dixo o señor Noriega en setembro de 2019, que ia mandar a información cando vostede lle apetecera. Pero non é así. A democracia funciona de outro xeito. Mentirán vostede que ven un sitio que se llama Consello de Contas. E as contas lle están saindo moi mal, señor Fernández. Eu convido a que repase, porque este contrato pode darlle moitos quebradeiros de cabeza. E sobre todo que non veña a decir as cousas que non son. Grazas. Grazas a vostede, doña María. Dona Goretti. Sí, eu únicamente unha cuestión, claro, porque ou entendín mal ou eu ás veces pois alucinas un pouco cando escoitas algunhas cousas, non?
cando se di que sobre o tema das comisións dos centros, do Consello e dos dereitos de outras persoas e do uso a terceiros que o estudaremos, e que é unha cuestión que estudaremos, como imos estudar nada? Hai un regulamento que está en vigor, e no regulamento pon claramente en vigor, mentres estea, que nos centros locais socioculturais se constituirán comisións de centro concibidas como órganos de carácter consultivo, pon, ademais, cando se van a reunir, pon que consonte o calendario que se determine o decreto de convocatoria como no prazo máximo de 12 meses desde a entrada en vigor deste regulamento constituirase unha comisión en cada un dos centros, cando se reunirá de maneira ordinaria cada 6 meses e ademais pon quen pode facer uso deses centros socioculturais. Poderán facer uso dos espazos dun centro local sociocultural entidades, persoas ou grupos sen ánimo de lucro logo da correspondente solicitude dirixida ao Concello cursado a través do rexistro correspondente. Entón, claro, eu non sei que hai que estudar nisto. Que o funcionamento é malo e que hai unha serie de informes negativos que continúan sendo negativos conforme van pasando os meses é unha evidencia clamorosa. Entón, daquela, eu creo que o único que cumpre é transparentar que é o que se fixo mal, abrir o expediente correspondente, comprometerse a facelo e mirar que este contrato poida sair canto antes. Creo que é o único e que saia nunhas condicións que desde logo non faciliten que volva a producirse a mesma situación. E eu insisto máis unha vez, claro, o caso é que nunca se responde. Para cando unha inspección de contratos e para cando un expediente, como se pide aquí, xustamente a empresa polos incumprimentos que todo o mundo coñecemos e que constan por escrito. Gracias, doña Goretti. Doña Branca. Non vou facer uso Gracias, doña Branca. Don Javier. Boas tardes. Bueno, un pouco contestar a María. Bueno, eu penso que se vostede non o percibe ou se o grupo non percibe de que están funcionando os centros socioculturais, o lamento. A población, a veciñanza de Santiago, podo garantizar de que sí percibe que están funcionando correctamente, se están atendendo a todas as demandas das entidades veciñais e entidades sin ánimo de lucro e se está dando unha solución. Que se pode mellorar? Posiblemente, pero nos garantizo desde o primer momento que se fixo os deberes como se tiñan que haber feito. Vai a salir unha licitación por lotes como se lle trasladou ao comité de empresa e non vexo a que a día de hoxe haga un revuelo por parte nin do comité, nin da veciñanza, nin todo isto que nos traéis aquí ao pleno. Si queres trasladar a veciñanza de que todo funciona mal, perfecto, pero a veciñanza percibe outra cousa. Bueno, moitas gracias, máis nada. Moitas grazas, don Javier. Ordenamos a votación, señor secretario. Moi ben, señor presidente. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a organización e xestión dos centros socioculturais e xa admitida a emenda do BNG. Votos a favor, por favor. Compostela Aberta, BNG e Grupo Popular. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Por favor, os grupos socialistas fagan manifestación de voto. Gracias. Gracias a vostede. O punto seguinte é dar conta das resolucións da Alcaldía de datas 25 de setembro e 28 de setembro e dar conta das resolucións da Alcaldía e das Concellarías Delegadas e acordos da Xunta de Goberno Local. Dadas contas, pasamos ao capítulo de rogos e preguntas. Temos 9 rogos, 8 preguntas e nos quedan 6 mocións. Se agotamos todo o tempo, estamos ás 12:04 da noite. Vamos a ver se conseguimos entre todos cumplir o obxectivo de salir antes das 11, pero eso require a voluntad de todos. Empezamos co capítulo de rogos. O primeiro é formulado por Compostela Aberta, está referida á Rúa do Lavadoiro. Xan Duro. Señor Duro. Grazas, señor alcalde. Boas tardes a todos e a todas. Moi brevemente, na Rúa Lavadoiro, que é unha das derivadas da Rúa do Tambre, en Meixonfrío, a altura do número 13, hai unha vivenda que ten instalada unha rampa para unha persoa con
con discapacidade que se desplaza en cadeira de rodas e ao sair xusto desa rampa xirando en dirección Rúa do Río, como a 10-12 metros de distancia, hai un poste no medio da beirarrúa que impide o seu desplazamento e fai que se teña que baixar da beirarrúa para continuar o seu camiño. É simplemente solicitar, pedir que se faga o posible para retirar ese poste e deixar a beirarrúa arranxada para que poda desplazarse con ca máxima normalidade. Grazas. Moitas gracias, señor Duro, tamén pola súa rapidez. Contéstalle don Javier Fernández. Don Javier. De novo, boas tardes, concelleiros e concelleiras. Gracias, Sanduro, por traer este rogo, xa que é unha demanda veciñal, da asociación veciñal, é un problema para os veciños e veciñas que teñen limitacións de mobilidade e necesitan cadeiras de rodas. Por suposto que sí. O que me sorprende é que nos 4 anos que estiveron no goberno non fixera nada para solucionalo, se era tan sinxelo. A día de hoxe son varios os puntos nos que existen problemas de accesibilidade. Podo citarlle algunhas rúas, por non citarlle o estudio que no seu momento fixo Kogami, pero podría citar Restollal, Costa de Santa Isabel, Rúa de Tanzos, Casas Novoa, Rúa da Estrada, Fontiñas, Polígono de Fontiñas, Conxo, ainda que na algunha delas, como en Fontiñas, xa actuamos con accesibilidade. Sí, é así, Sanduro, é así. Créame que cando lle digo que para este goberno a accesibilidade é unha das nosas prioridades, e se non, pregunto yo ás entidades sociais que nos reunimos moi a menudo con elas, por iso atenderemos todas as solicitudes que nos cheguen, pero non quero enganalo. Para isto tamén precisamos de recursos que buscaremos na medida das nosas posibilidades nos orzamentos. E podo garantizarle que se fora cambiar un poste, posiblemente, inda que sexa de Fenosa, sexa complexo, pois se podría facer inmediatamente, pero sabe vostede que é un problema de moitas rúas que teñen moitos problemas de accesibilidade. Moitas gracias. Gracias, don Javier. A seguinte é formulada tamén por Compostela Aberta, relativa á publicación do informe anual da cultura municipal. Doña Branca Novoneira. Doña Branca. Plantexamos un rogo porque queremos coñecer un documento que consideramos que é de máximo interese para todos nós e para todos os traballadores culturais de Santiago neste momento. Simplemente trasladar que o informe anual da cultura de Santiago foi por primeira vez publicado no 2018, unha ferramenta de medición baseada en indicadores que permitiu acceder a coñecer a situación da cultura en Santiago dende un punto de vista obxectivo e que implicou a máis de 322 axentes culturais da cidade. Ben, coñecemos un resumen do informe anual da cultura 2019 nun acto no que algunhas compañeiras da corporación estivemos presentes na sala Agustín Magán, no que se nos trasladou un resumo, pero agardamos que en breve, nese momento, fora publicado na web municipal para poder recopilar esa información que volvemos a comentar que hoxe en día nunha situación como esta é unha ferramenta que necesitamos para avaliar comparativamente o impacto da COVID na cultura, nunha situación de brutalidade da situación da situación dos traballadores culturais da nosa cidade. Por iso, o que lle pedimos ao goberno é que publique inmediatamente na web municipal o informe da cultura 2019 para poder desenvolver unha folla de ruta para os próximos tempos, para os próximos orzamentos e tamén para o que queda de mandato municipal. Moitas gracias. Ana Branca, a vostede, contéstalle dona Mercedes Rosón. A todas e a todos, en relación ao rogo presentado por o Grupo de Compostela Aberta solicitando a publicación do informe anual
da Cultura Municipal do ano 2019, é dicir que xa está subido á web do Concello nos apartados de datos do Concello de Santiago e no de Cultura. Respecto a este tema, quería puntualizar que cando pase esta difícil situación do estado de alarma, temos previsto realizar un estudo de impacto que está a sofrer o sector cultural a causa desta crise sanitaria. Por outra banda, reitero o noso compromiso ca transparencia, non podría ser de outro xeito, é unha obriga a dar conta á cidadanía e por iso toda a información do traballo da Consellería de Acción Cultural é pública. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas a vostedes, doña Mercedes. Ben, pasamos a continuación ao rogo seguinte que do BNG relativo á dotación de internet de alta velocidade no rural. Doña Goretti? Doña Navia, moi ben. Moitas grazas. Nada, este non necesita explicación. No Pacto polo Rural hai un apartado sobre información, comunicación e participación para evitar o illamento do rural, con especial atención ao acceso a internet, ademais de facer un seguimento dos convenios coas operadoras. A pandemia agravou a fenda digital, isto xa sabemos, agravou as dificultades, xa que hoxe en día sen internet non se pode facer prácticamente nada, non se poden seguir as aulas digitais, nin o que implica o teletraballo. E agora, coa posta en marcha da administración electrónica e dos servizos online de empresas que se implementaron a raíz da pandemia, pois a situación tamén empeora para quen non ten internet. O rogo é, polo tanto, que se realicen as xestións necesarias coa Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galiza e coas operadoras para a dotación deste servizo de internet no rural, en caso de que ese proxecto xa este avanzado, que se dean a coñecer os criterios que están utilizando para priorizar as instalacións en determinadas zonas e ter en conta as propostas das asociacións veciñais e da Ferusa, nada máis. Navia, contestalle don José Manuel Pichel. Sí, gracias, señor alcalde, boa tarde a todos e a todas. Ben, é certo que hasta mediados de marzo, digamos que isto non era algo prioritario para a veciñanza, pero a partir desta data sí se convirte en algo prioritaria básico, polo momento que estamos aí. Unha vez postos en contacto con Telefónica España e mantido unha primeira reunión de que queda pendente unha segunda co Departamento de Medio Rural, co fin de poder agilizar o que é o proceso, se nos pasa un documento explicativo da ruta que están a seguir nestes momentos. Así, nos dicen que están previsto dotar de cobertura desta rede de acceso de nova xeración de aproximadamente a 2.690 vivendas e consta, digamos, que ahora mismo están avanzando en dos programas. Un no ano 2018, que debe de estar finalizado ao longo deste ano 2020, concretamente a 31 de decembro, comprende 18 núcleos do rural e 910 vivendas. Estes núcleos son pouco, vos nomeo rapidiño, que son a Sionlla da Baixo, Agualada, Verdía da Baixo, Pousada, a Rocha Vella, La Mascal, Corrixir, Folgoso, Pardiña, Saldrei, o Sisto, Bixoi, a Esquipa, a Granxa de San Lázaro, Aradas e Freiz. Co programa do ano 2019, as obras comenzaronse xa en xaneiro deste ano e ten de prazo o ten previsto finalizar a 31 de decembro do ano 2021. Supónse aquí que van a entrar 104 núcleos do rural e que daría cobertura a 1.791 vivendas. O despliegue previsto neste plan poderá ser ampliado posteriormente a outras zonas do municipio, non contempladas neste inicio, e que unha vez feitas a comprobación tanto dende este departamento como dende Ferusa, nos quedan sin cobertura aproximadamente 35 entidades. Co cual... Acabouse o tempo. Era mellor que non houbera leído a relación de núcleos. Pasamos ao rogo seguinte, que é formulado tamén polo bloque é relativo ás instalacións do Centro de Interpretación da Naturaleza do Medio Rural, que non vai... Navia, entendo, non? Tamén. Veña, perfecto.
Este rogo é sobre o Centro de Interpretación da Natureza e do Medio Rural na Portela. É un centro que estaba preparado para utilizarse para actividades extraescolares e de lecer, con instalacións para grupos de ata 60 persoas e con obxectivos directamente relacionados coa labor de concienciación da importancia do mantemento do medio rural, na educación de valores ambientais e outras como actividades artísticas e demais. Na actualidade está en moi mal estado de conservación, entón o rogo, tendo en conta a necesidade de espazos de uso público educativo, é precisamente que o goberno local acondicione estas instalacións para recuperar as súas actividades formativas e de lecer saudable. Moitas gracias, doña Navia, tamén pola súa concisión. Contéstalle don Rubén Prol. Ola, moi boas. Pois o espazo de interpretación da natureza do medio rural efectivamente leva moito tempo en desuso. Nese sentido, non está nun estado tan malo como aparece no rogo, aínda que compre telo disponible. É unha intervención de rehabilitación na contorna. É certo que non ten xa todo o material que tiña, pero non sería especialmente complicado de repoñer. De feito, había prevista actividade para agosto, o que pasa que por mor de todas as circunstancias deste ano, pois, lóxicamente, non se desenvolveron, e por ese mesmo motivo tampouco hai previsto a curto plazo que se volva a desenvolver unha actividade significativa nese espazo. En calquera caso, coincido co sentido do rogo, no sentido de, precisamente, de recuperar o espazo e darlle unha utilidade e impedir o seu deterioro. Grazas. Fantástico que temos que recuperar e poñer en valor. Vamos a pasar ao rogo seguinte, que é o formulado polo BNG, tamén relativo á recuperación, o proxecto de rehabilitación da finca do Espiño, do Palacete. Quen vai intervir? Eu tamén. Vale, moi ben, doña Navia. Grazas. Este rogo é pois iso, sobre a rehabilitación do Palacete da finca do Espiño. O Concello conta con recursos para licitar o proxecto para a súa recuperación arquitectónica porque foron depositados nas arcas municipais por sentenza xudicial e só se poden utilizar para iso. O historial tedelo no corpo do rogo, non o vou relatar agora, pero o grau de deterioración, outra vez, do Palacete vais agravando cada vez máis, desde abril do 16, cando desde o BNG trasladamos unha proposición ao pleno municipal para que a actuación fose prioritaria, ata setembro do 19, en que a Xunta de Goberno aprobou unha modificación para abrir o procedimento de adxudicación das obras, o proxecto que segue sen licitar. Entón, o rogo é precisamente pois que se licite o proxecto para a rehabilitación do Palacete da finca do Espiño con eses fondos gañados por sentenza e que actualmente pois está todo paralizado. Gracias, doña Navia. Dalle a contestación don Javier Fernández. De novo, boas tardes. Bueno, Navia, gracias por este resumo tan ben traído da situación da finca do Espiño. É unha situación que coñecemos ben perfectamente, estivemos traballando neste ano, porque levamos 16 meses de mandato e 16 meses traballando para licitar esta actuación de vital importancia para a cidade de Santiago, somos ben coñecedores. Vostede, como ben expuxo, sabe que é un problema herdado dende o ano 2011. Un problema que novamente lle tocará a este goberno socialista resolver, como outras actuacións que se están a facer na cidade. Pero a situación é a que os recursos humanos son os que son, e se o dixen antes. Pero non dubide do traballo deste goberno. O proxecto de rehabilitación do Palacete da finca do Espiño está a punto de sair a licitación e esperemos que, de xeito casi inminente, podemos decir que casi vai a ser breve. Espero que antes de que remate o ano isto este licitado. Moitas gracias, moi nada. Moitas gracias. Se me permite añadir algo que dixo don Javier, saliu a licitación, quedou deserto porque non chegaron a dotación económica e houve que suplementala. Xa está resolto o problema de suplementación e, por lo tanto, salirá novamente, esperemos que con carácter inmediato. No demais, ten razón. Pasamos ao rogo seguinte, que é de Compostela Aberta, relativo á convocatoria das subvencións de cooperación. Quen? Doña María Rozas. Doña María, cando vostede queira. Gracias, alcalde. A ver, no 2017, o Concello de Santiago, con Compostela Aberta no goberno, convocou por primeira
primeira vez axudas para a cooperación ao desenvolvemento. Destinou nesa primeira convocatoria 90.000 euros para subvencionar as organizacións non gubernamentais de desenvolvemento. Insistir en que poño o micro, porque costa moito seguila. Pois comezo de novo, pero teño o micro posto, verdad? Vou intentar de novo. O escoita moi ben. Vale, pois quedo aí. Como dicía, que no ano 2017 o Concello de Santiago, con Compostela Aberta, pois convocou por primeira vez axudas para a cooperación ao desenvolvemento e destinou pois 90.000 euros para subvencionar as organizacións non gubernamentais de desenvolvemento para proxectos concretos en países empobrecidos. Esta foi a primeira convocatoria, na seguinte convocatoria incrementamos os 120.000 euros e desta forma pois demos de resposta a un acordo asignado no ano 1999 no que se aprobaba destinar o 0,7 do orzamento municipal para a cooperación ao desenvolvemento. Lamentablemente, estas subvencións pois, non foron convocadas polo Concello no ano 2019 nin no ano 2020, polo menos ata a data de hoxe que estamos a finais de outubro. Mais, a pesar de contar nas dúas anualidades de fondos de disponibilidade orzamentaria, que no caso do ano 2019, pois, ademais, foi unha disponibilidade orzamentaria uns fondos que quedaron sen executar e perdéronse. E por iso, pois, facemos este rogo de que a maior brevidade posible, tendo en conta, ademais, os sustos que están os prazos, porque estamos a finais de outubro, para sacar unha convocatoria son prazos moi sustos, pois que xa están convocadas estas subvencións de cooperación ao desenvolvemento do ano 2020 e que non se deixe esmorecer esta cuestión que puxo en marcha Compostela Aberta e que facía que o noso Concello fose un Concello solidario. Mais nada. María, contéstalle ao señor Guinarte. Boas noites a todos e a todas. Efectivamente, dende hai algúns anos o Concello ten no seu orzamento a previsión de unha dotación presupostaria para axudas ao desenvolvemento. Non temos ningunha vontade de deixar esmorecer esta iniciativa que compartimos. Eu reuníme en varias ocasións coa Coordinadora Galega de ONGs para o desenvolvemento, con algunhas persoas da súa directiva. Estamos traballando nesa convocatoria que, como sabe, é complicada porque hai que pedir autorización á Xunta de Galicia e logo facer o prego, pero temos a vontade de manter e de facer efectivas esas subvencións. É verdad que este ano, coa situación sanitaria que vivimos aquí e no resto do mundo, eles mesmos me transmitiron a súa reticencia ou dúbida sobre a posibilidade de levar a cabo, no caso de que fosen adxudicados na situación na que antes estábamos, en a que desgraciadamente parece que volvemos a estar, algúns deses proxectos nos países nos que normalmente se ven desenvolvendo, sobre todo da América Latina, da América Central. Pero estamos na idea, obviamente, de levar adiante a convocatoria de subvencións e mantela nos exercicios seguintes. Gracias, señor Guinarte. A seguinte rogo é formulado polo Partido Popular sobre a limpieza na rúa Ponte Marzán. Don José Antonio Constela. Muchas gracias, alcalde. La limpieza diaria y la accesibilidad pues son aspectos fundamentales que se deben realizar no solo de cara a la imagen que ofrece la ciudad a sus vecinos y visitantes, sino también por cuestiones relacionadas con la salud, medio ambiente y la accesibilidad. Y yo tengo la impresión que el ruego que traemos hoy, que es referente a una serie de actuaciones en la calle Ponte Marzán y su entorno, pues que esta calle se encuentra en una especie de limbo, una suerte de tierra de nadie, que solo parece importar a las personas que viven allí. Y yo me pregunto con absoluta inocencia, ¿a quién corresponde la limpieza de vegetación que cubre un tramo de 200 metros de esa calle, que obliga a los vecinos a bajarse de la acera, invadir la calzada con peligro para su seguridad? ¿O a quién corresponde eliminar un tocón de un árbol viejo que está justo en el centro de una acera que impide que pase alguien en silla de ruedas o desde luego con un carrito de la compra o una silla con un niño, una silla de un carrito de bebé? Pues la respuesta puede ser a la Concejalía responsable de Medio Ambiente, Parques y Jardines, o tal vez a la de Medio Rural, o acaso a la empresa Urbaser, concesionaria del servicio de limpieza, o a la Brigada de Obras. En fin, algunos vecinos nos comentaban que el año pasado el gobierno municipal se comprometió con ellos a realizar esas limpiezas y a eliminar el famoso tocón enemigo de la accesibilidad. Pero claro, pasó buen día y pasó barronería. En fin, de todos modos, gracias por las limpiezas que seguro que estos días habrán acometido después de haber registrado este ruego, y en cualquier caso, de no haber sido así,
por favor, no busquen ustedes excusas y atiendan con urgencia sus compromisos con los vecinos, aunque vivan estos en Puente Marfal. Muchas gracias. Perdón, contéstalle doña Mila Castro. Señor Constenla, ¿quién le iba a tocar este ruego? A mí. Estaba claro. Bueno, nada, moi brevemente, solamente dicir que sendo consciente da problemática que expón vostede neste rogo e concordando co que en el se dice, eu creo que se pode mellorar esa zona, tomo nota para actuar a maior brevidade posible e para acadar esa mellora que, sen dúbida, merece a Rúa Ponte Marfal. Grazas. Gracias, doña Mila. A seguinte rogo é formulado polo Partido Popular tamén sobre a mellora da mobilidade no contorno da área educativa de Lamas de Abade. Don Evaristo Ben. Boa tarde, alcalde, compañeras e compañeros de corporación. Este rogo dá traslado a unha reivindicación xa coñecida polos grupos da corporación. E di así: a acumulación de centros educativos na zona de Lamas de Abade ven provocando dende hai anos unha situación na que se mesturan problemas de mobilidade con frecuentes atascos coincidindo coas horas de entrada e saída, escaseza de plazas de aparcamento e un elevado risco para a seguridade viaria de peóns e vehículos. Esta situación foi obxecto de reiteradas solicitudes e denuncias públicas por parte da comunidade educativa dos distintos centros para que a administración local achegara algunha solución que axudara a paliar as molestias e perigos que veñen padecendo. Facéndose eco desas continuas queixas, o Pleno Municipal adoptou por unanimidade un acordo en marzo do ano pasado no que se instaba ao Concello literalmente a atender de urxencia as peticións da comunidade educativa da zona Lamas de Abade, onde hai 5 centros de ensino para mellorar a seguranza viaria e o transporte en horas punta de entrada e saída. Ademais, realizará un plan de ordenación e un estudo de detalle para mellorar a mobilidade. De novo, se dirixen a nós, se nos reiteran esta queixa, e por eso presentamos o seguinte rogo, que por parte do correspondente órgano do goberno local se adopten medidas urxentes e necesarias para mellorar as condicións de tráfico e seguridade viaria na zona de Lamas de Abade, sen prexuicio de agilizar tamén a redacción e execución do necesario plan de mobilidade específico para esa zona, tal e como se ten acordado en marzo do ano 2019 polo conxunto da corporación. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, don Evaristo. Vaille contestar don Gonzalo Muñoz. Que tal? Boa noite a todas. Sí, todos somos coñecedores en sí da situación, ademais é unha situación moi especial, porque estamos a falar, como ben se dicía no rogo, de 5 centros de ensino, e estamos a falar dun pequeno campus xa, por así dicirlo, ou de unha pequena universidade politécnica. En sí o noso compromiso é realmente por poder facer ese estudio de mobilidade, realmente cando teñamos esas partidas presupuestarias, o que sí imos tentar xa de a maior brevedade, xa hai unha partida, según eu teño comentado neste caso co concelleiro delegado de obras, de 136.000 euros en sí para cometer o gallán no primeiro trimestre do vindeiro ano, sobre todo para garantir a accesibilidade e a seguridade dos alumnos. Estamos a falar de uns centros onde ademais hai moito tráfico, hai moita xente do exterior, de fora da cidade, e ademais este ano ainda máis agravado porque algún dos centros, sobre todo o CEI, non está a permitir neste caso que os vehículos dos pais e das nais, cando van a recoller ou a deixar os seus rapaces, entren no patio de fora, pero por eso é algo que queremos acometer a maior brevedade. Gracias. Gracias. Temos a última das preguntas, que é formulada tamén polo Grupo Popular sobre o barrio de San Pedro. Doña María Castelao, cando queira. Bueno, rogo, sí. Boas noites xa a todas e a todos. É de todos coñecida a situación do barrio de San Pedro, son moitas xa as manifestacións feitas polas veciñas e veciños, a nós teñenos achegado as súas inquedanzas moitos deles, non só veciños, comerciantes e hosteleiros da zona, xa que, nos últimos meses a situación do barrio non só pola situación de ocupación de diversas vivendas, senón tamén polas reunións de persoas que se producen especialmente
na praza do 8 de marzo, sumadas, persoas con adiccións, sumadas tamén pois ao menudeo de drogas que se leva a cabo en diversas vivendas do barrio, ademais da oleada de roubos que se produxo fai unhas semanas, súmanse a esa intranquilidade que comentaba. Desde logo, penso que ademais da presencia policial que se ten comprometido por parte do Concello e tamén por parte da Policía Nacional, creo que desde o Concello, desde a Corporación, algo se ten que facer en aras de primar, mellorar mellorar a integración das persoas con algún tipo de adicción, esas persoas que se reúnen, como dicía, na Praza do 8 de marzo. Desde a UMAD contarse con moitos recursos, con excelentes profesionais que están acostumados a traballar con este tipo de persoas. Seguro que moitos deles son usuarios xa desta unidade. Outros moitos comentanme que son persoas que chegaron nos últimos meses ao barrio, que non son coñecidos, como moitos dos que se reunían con anterioridade. Por iso propoñemos que se leve a cabo unha intervención por parte do Departamento de Servizos Sociais, especialmente desde a UMAD, para mellorar a integración destas persoas. Doña María, pasouse o tempo. Moitísimas grazas. Contéstalle doña Mila Castro. Gracias, señor alcalde. Boa noite de novo. Como sabe a compañeira María Castelao, a UMAD é un dispositivo do que dispoñemos neste Concello e, dende logo, ten un equipo, como dixo ela, fantástico, un equipo profesional que o que fai é ter unha atención integral para as persoas que acuden a este dispositivo. Esta atención comprende a prevención, o tratamento e tamén a incorporación social. Con relación a este colectivo do que fala no rogo o Grupo Municipal do Partido Popular, el propón levar a cabo un plan de intervención que permita mellorar a integración das persoas con este tipo de problemas de adicción que se reúnen no barrio de San Pedro. Eu quero informarlle que dende a UMAD e desde o Departamento Municipal tamén de Servicios Sociais xa se ven traballando desde hai tempo neste sentido, pero non só para o barrio de San Pedro, sino para todo o municipio. É dicir, dase orientación e apoio, elabórase un itinerario para cada persoa, un itinerario personalizado, pero claro, a veces este itinerario pois é intermitente e o éxito, o final do tratamento, pois non é o esperado. Dende logo, nos vamos a seguir traballando neste sentido. Sí que é certo que a pedra angular para que todas estas estrategias teñan un bo fin e se desenvolvan adecuadamente, a voluntariedade da persoa, a decisión persoal de iniciar ese cambio é fundamental. Aínda así, pois traballaremos neste sentido. Gracias. Moitas grazas, doña Mila. Acabou o capítulo de rogos, pasamos ao de preguntas. A mí me gustaría facerlles unha petición, a ver se é posible. Que na medida do posible non consumamos os 3 minutos que temos para formular a pregunta e na medida que sea posible que renunciemos ao turno de réplica, salvo que se considere necesario, para ver se conseguimos ir recuperando algo de tempo. Incluso, alcalde, en la medida de lo posible se podría prescindir casi de la exposición de motivos, si no se descontextualiza la pregunta, porque ahorraríamos muchísimo. Pois tamén me parece unha boa suxerencia, a ver se entre todos conseguimos facer ese esforzo. A primeira pregunta é do Grupo Municipal do BNG e está referida á reactivación do Consello Municipal de Personas Maiores. Doña Goretti. Sí, hai un ano que neste pleno se aprobou unha moción para crear o Grupo Municipal de Persoas Maiores, un grupo moi importante na cidade, onde hai máis de 20.000 persoas maiores, 5.000 delas viven soas. Nos entendemos que é necesario facer ese regulamento e vimos, ademais, que houve unha reunión coas representantes da Plataforma de Pensionistas de Compostela, que tiñan moito interés en que se fixese. Houve un compromiso para estudar distintas cuestións relacionadas justamente con este colectivo e non se fixo
nada a non ser agora pois colgar na página web un formulario, bueno, dice que se quere achegas para un formulario, pero que non está colgado. Entón, non houbo máis noticias e, por tanto, a pregunta é moi clara: cando ten previsto o Goberno local reactivar o Consello Municipal de Persoas Maiores, elaborar o seu regulamento e crear un grupo de traballo específico para estudar a súa situación e pôr en marcha todas as actividades e as accións que se precisan e contando co colectivo. Gracias, doña Goretti. Doña Mila Castro. Gracias, señor alcalde. Vou facer un resumen rápido e breve de o que se fixo efectivamente tras a aprobación naquel pleno municipal que efectivamente foi en outubro de 2019 para a creación deste Consello Municipal de Persoas Maiores. En xaneiro de 2020, dende a Consellería de Políticas Sociais do Concello, estableceuse contacto coa plataforma de pensionistas de Santiago, que efectivamente foi o movemento impulsor desta iniciativa. Establecemos contacto para sentar as bases da colaboración entre ambas instancias para reactivar ese órgano consultor establecido como primeiro obxectivo. Pero o primeiro que había que facer pois era elaborar un borrador de regulamento marco, un borrador de regulamento que o marco legal para que se pudera reactivar este órgano. Ben, a partir desa data traballouse conxuntamente como movemento cidadá desta plataforma, que foi o impulsor, na elaboración dese documento base, tendo non só unha reunión, sino varias reunións de traballo nos meses de febreiro e de marzo. Estas reunións producíronse sempre na Consellería de Políticas Sociais. Ali, bueno, pois achegamos posturas e puntos de vista para a consecución dun documento que aunase os intereses do movemento que impulsou isto e tamén do marco legal municipal. A partir de marzo, pois pasou o que pasou, hai que ter presente as dificultades e paralizacións que tuvemos pola situación sanitaria e afectou tanto a todos, afectou aos ámbitos privados como os públicos. A pesar desas dificultades, redactouse nese momento un borrador do citado regulamento do que se deu traslado ao grupo da plataforma que impulsou isto e que presentou achegas en abril de 2020. Ademais deste traslado deste borrador, o movimento impulsor da plataforma de pensionistas deuse traslado, eso sí, en outubro deste ano, neste mes, vía mail, o resto das asociacións, porque había que facelo, o resto das asociacións e entidades que, según o rexistro municipal de asociacións, teñen entre as súas finalidades propias ou persoas destinatarias as persoas maiores. Non podía ser solo a plataforma que impulsou o tema, sino que tivemos que facelo as demais asociacións. Publicouse na web municipal, eu pensei que estaba ben publicado, consultarei no mañá, e deronse, bueno, pois pódense presentar achegas hasta o vindeiro 5 de novembro, e neso estamos traballando neso, pero mañá farei unha consulta a ver que o que ocorre ca página web. Gracias. Gracias, doña Mila. Doña Goretti. Sí, eu simplemente urxira que se faga rápido, porque pasan os meses, a plataforma pois non tiña constancia de que se seguise traballando neste tema, e entón, claro, que haxa un compromiso de para cando. Algo que añadir, doña Mila? Ben, pasamos á pregunta seguinte, que é formulada tamén polo BNG e está referida suxestión de traballadores e do Comité de Empresa para que os novos pregos recollan as demandas das traballadoras deste servicio, que entendo que se refire do servicio de axuda no fogar. Doña Goretti. Sí, realmente volvemos agora ao tema que xa tratamos con anterioridade, por tanto resumirei máis. Eu a cuestión a que facía referencia antes non era unha cuestión que se non retiro a palabra, senón é pertinente, de insensibilidade de Mila Castro da Concelleira, que me consta que non é así, senón concretamente a necesidade de contestarlle as palabras que decían que estaban aquí transmitindo as queixas das traballadoras. Entendo que hai unhas queixas
queixas que son absolutamente non só lexítimas, senón que son máis que constatadas a súa veracidade, e entón nós o que queremos poñer riba da mesa en ese traballo absolutamente precario, en condicións de traballo pois moi dificultosas, e onde pois hai que pelexar para que teñan esas condicións máis dignas, pois haber o compromiso realmente deste Concello para que se cumpran os convenios, que se cumpran as condicións, que se melloren e que se traballe para que se melloren esas condicións laborais, e para que as medidas de prevención todas que son absolutamente necesarias que se incorporen aos pregos, non? Que se garanta que as traballadoras que traballan para empresas concesionarias deste Concello teñan máscaras suficientes, batas, EPIs, que teñan protocolo anti-Covid e que se lle poñan pois esas facilidades. Nos entendemos que ese tipo de escoita activa é algo que hai que practicar sempre, e eu alegreime de escoitar, espero que así sexa, na segunda intervención que fixo Mila respecto da proposición anterior, que sí que había xa reunións programadas e pois esa digamos necesidade de coñecer de primeira man a unhas mulleres que son as protagonistas realmente dun traballo absolutamente imprescindível na sociedade actual, e que moitas veces están con condicións que non son as que merecen nin as que se deben dar a estas alturas do século XXI. Entón, o que pido pois é ese compromiso e esa escoita activa que espero, que estou segura de que se vai producir a partir deste momento, ou que se produciu e se interrompeu, pois que se volva a recuperar, pero que podamos pois comezar unha nova etapa a este respecto, poñendo unhas cantidades económicas importantes, pero tamén facendo posible que eses pregos sexan da mellor calidade e estando atentas a que pois esas mulleres que teñen un traballo moi precario pois deixen de ter ese traballo tan precario e sexan recoñecidas nos seus dereitos laborais. Grazas, contéstalle dona Mila Castro. Gracias, señor alcalde. Bueno, non me cansarei de repetir, comparto plenamente o que dice a compañeira Goretti Martín, o meu recoñecemento explícito e público a todas esas mulleres que se adican a este traballo do Servicio de Axuda no Fogar. A miña admiración, o meu respeto e, desde logo, insisto, poden contar comigo, pero poden contar comigo para que poden contar, porque eu non podo establecer nas relacións laborais delas coas súas empresas, non podo meterme aí. Sí que me podo meter, e eu escoiteina sempre. Como non as vou escoitar para elaborar uns pregos que efectivamente se adapten non só o que piden as traballadoras, que tamén, senón para garantir ese servicio que lle temos que dar as nosas veciñas e veciños, que, como dixen antes, son os que máis os necesitan. Son a primeira que insiste tamén quere que dispoñan das medidas de prevención precisas para desenvolver a súa profesión en condicións de seguridade, tanto para os propios profesionais como para as persoas que as atenden. Pero claro, se dicimos unha cousa nun foro e logo dicimos outra cousa non foro, cando eu pois non me gustan moito as cousas que se dicen. Por exemplo, non vou nombrar a empresa que foi, pero o comité de empresa, hai uns días, todos o escoitamos, dunha das empresas da COPE de Galicia, abro comillas, dice, tenta cumprir con todos os protocolos. Dice, a empresa tenta cumprir con todos os protocolos, entonces é que existen protocolos. Sempre levan guantes, mascarillas e batas, que a empresa puxo a disposición de todas as traballadores. Pecho comillas. Isto dice o comité. É unha declaración pública a que todos vostedes poden acceder. Ben, o comité da outra empresa adxudicataria tamén foi preguntada polo persoal técnico de servizos sociais deste Concello recentemente, porque así dixen que había que preguntarlle pola dotación de EPIs ante un escrito que tiñen presentado no rexistro municipal. Bueno, pois cando falamos telefónicamente, lle trasladan que non é xusto dicir que non teñen EPIs, senón todo o contrario. Entonces, é que non sei de que estamos falando. Insisto, eu non é que teña que retomar as conversas, é que eu nunca parei as conversas. O que eu non podo facer é nin enseñar unhos pregos, nin decirlle que vai posto nos pregos, nin
teño que garantir que o que vaya nos pregos sea punto por punto o que se axuste, o que técnicamente digan vale a redundancia os técnicos do noso Concello e o que se axuste á legalidade. E, por suposto, teñen todo o meu respeto e a miña admiración estas mulleres. Moitas grazas, doña Mila. Réplica, doña... Sinto, pero brevemente. Infelizmente, penso que todas as persoas, independentemente das declaracións que se fan aquí, que estamos aquí, coñecemos traballadoras do fogar as que non lle suministraron máscaras suficientes nin EPIs suficientes. Eu digo que iso é unha realidade que non se cumpriu o protocolo anti-Covid, ainda que pode ser que se cumpra despois, máis tarde, ou en algún momento, pero é evidente que en algúns momentos non se cumpriu, que non se lles realizou ningún cribado, a pesar de estaren traballando con persoas de alto risco. Eu creo que ese tipo de cuestións que non se poden poñer en dúbida, non? Creo que sí que foi así, non? E entendo tamén que aquí ninguén está falando, non? De que se lle ensinen os pregos nin nada diso, que é un dos temas sobre os que sempre se discute, se debate, senón simplemente de que se escoite a voz das persoas que mellor coñecen un traballo que teñen que realizar e que, por tanto, xa que o coñecen ben, que se teña en conta cales son justamente pois as súas recomendacións, consideracións para que pois os pregos sexan o mellor axeitados e para que o traballo e as condicións laborais sexan as máis dignas. Doña Goretti, rematou o seu tempo. Quere contestar algo, doña Mila? Sí. Un minutiño solo. Foi certo que ao comienzo da situación de alarma, é verdad, alá polo mes de marzo, as empresas, non só as que prestan o SAF en Santiago, sino noutros concellos, pois en xeral tuveron dificultades polo tema de atopar EPIs, vale? Tamén teño que dicir, naquel momento este Concello fixo algunha xestión, incluso en colaboración ca FEGAN, e que colaborou con esta adaptación. Con respecto aos protocolos que me di, non teñen protocolo anti-Covid, si teñen protocolo anti-Covid. Mire, foi o primeiro que ambas as dúas empresas remitiron ao Departamento de Servicios Sociais porque así o pedimos e remitiron o seu protocolo. Moi mal de todo, as cousas non puderon ir porque teño aquí os datos de que as medidas preventivas e os protocolos foron contemplados desde o minuto cero e isto ocasionou que o COVID-19 tan só afectara o 0,9 das persoas usuarias do servicio de axuda no fogar e a menos do 2,5 do persoal que desenvolve. Entonces, todo é susceptible de mellorar, pero, dende logo, nós estamos en riba desto para que se cumpra o que se ten que cumprir sanitariamente. Pasamos á pregunta seguinte. Está formulada por Compostela Aberta, doña María Rozas. Sí. A ver. Escoitaseme, non? Sí, perfectamente. Vale, gracias. A ver, presentamos esta pregunta, porque nos chegaron pois diferentes queixas dende grupos e asociacións animalistas de que o Concello do Refuxio de Bando non está a seguir o protocolo e a normativa existente que hai nos casos dos cans abandonados. A normativa existente do ano de fai un par de anos indica que en 10 días de que entra un can abandonado, pois se non o foron recoller, se non se puseron en contacto os propietarios, este can ten que sair pois publicado no BOE o seu abandono para que, por un lado, se poda poñer a disposición e comece o trámite de adopción e, por outro, pois tamén comece o trámite de sanción, tendo en conta que o abandono de animais pois é unha sanción, contempla unha sanción grave, non? Ao Grupo Municipal de Compostela Aberta chegaron os diferentes queixas de que isto non está a acontecer, que non se está seguindo esta normativa nin este protocolo e, por tanto, existen cans ao día de hoxe nas instalacións de Refuxio de Bando que levan pois meses e incluso anos esperando este trámite a pesar, en algún caso, a pesar de que está a ser reclamado. Por iso, pois, presentamos esta pregunta para a Concelleira de Benestar Animal. Moitas grazas, doña María. Dalle a contestación, doña Esther. Boas noites a todos e a todas. Ben, con relación a esta cuestión, quero recalcar que este problema que temos cos cans
que levan aquí desde 2016 é un problema xa heredado por a anterior legislatura que creo recordar que era do seu partido. A día de hoxe teño solicitado o certificado para poder ser eu quen poña no BOE a reclamación de abandono de animais. Xa fixemos a semana pasada 3 cans teñen que pasar 10 días para que se poidan dar en adopción. Esta semana vamos a seguir ca publicación no BOE. O que pasa que os traballadores do refuxio neste momento están a ter moitas adopcións e non teñen casi un respiro para poder facelo. Pero creo que nesta semana van quedar todos publicados no BOE. Gracias, doña Esther. Doña María. Non dixen que esta cuestión fose nova, pero sí que tiven coñecemento pois fai unhas semanas, a pesar de que no anterior mandato formei parte do padroado do refuxio de animais, onde esta cuestión nunca se comentou, ni ninguén trasladou este problema. Alégrome de que agora se lle este buscando unha solución, que se estén comenzando a tramitar todos eses expedientes de animais abandonados, pero tamén sei que a concelleira sabe e ten en coñecemento desta situación desde fai un ano. Entón, pois, lamento que tiveramos que esperar un ano a que Compostela Aberta fora coñecedora da situación, presentara unha pregunta e, por tanto, comenzaranse a tramitar esas publicacións no BOE para poñer os animais en situación de poder ser adoptados. A verdade que o lamento, pero alédome que estea en trámite, que se solucione, que non volva a acontecer e que non continue este ciclo no que os animais botaban máis tempo do necesario no refuxio. Moitas gracias, doña María. Doña Esther. Decir que desde o ano 2018 xa existen reclamacións por parte da dirección do refuxio ao seu partido e non se fixo caso. Teño aquí diante un documento metido por registro con data de 21 de xuño. É dicir que tardei un ano porque cada vez que iba a solicitar o certificado había novas incorporacións dentro do padroado. Primeiro foi Brión, logo veu a pandemia polo medio, paralizou os trámites e logo incorporouse Dodro e Trazo. Agora xa está todo arranxado. Creo que o can ese que di que reclaman de outro concello foi dado a semana pasada por parte do refuxio ao seu dono. Gracias, doña Esther. Desde logo, na miña humilde opinión, o que puxo que para declarar un can abandonado hai que publicar un anuncio no boletín oficial do Estado, non sei en que estaría pensando, a verdad, parece desconcertante. Pasamos á seguinte pregunta, que é do BNG e é relativa a problemáticas vinculadas aos comedores escolares. Que non vai explicar, doña Goretti? Sí. Ben, quero aproveitar tamén para saudar a Javier do Comité de Empresa do Transporte Urbano e tamén solidarizarme cas súas demandas laborais, aproveitando. Esta pregunta vai referida a que soubemos que exactamente igual que noutras ocasións houbo problemas cos comedores escolares, agora hai incumprimento de protocolos COVID por falta de persoal e, sobre todo, que houbo queixas generalizadas en distintos comedores a respecto de que faltaron menús. Houbo días en que no comedor houbo 30 menús de menos, no comedor das Fontiñas, no Ramón Cabanillas 10 menús de menos, que logo cando tiñan que volver os menús, o que se facían era repartir unha calidade que realmente era bastante baixa. Xa sabemos os problemas que houbo coa empresa con distinto nome noutros momentos e entón nós o que queremos é formular unha cuestión moi sinxela para que isto se atalle desde xa. Si ten o concelleiro coñecemento destas deficiencias, se reuniu coa empresa, se falou cas familias, se reuniu coa empresa e se ten pensado abrir un expediente á empresa Alimentación Saludable Gallega, que nestes momentos é a concesionaria. Moitas grazas. Contéstalle don Rubén Prol. Pois, a realidade sobre esta cuestión. A incidencia non foron varios días, pero sí que houve unha en día concreto, 25 de setembro, que a empresa comunicou que tiene un fallo na asignación de comida
efectivamente, en 2 centros foi necesario activar o retén, porque as cantidades asignadas inicialmente non eran as correspondentes, especialmente no segundo prato do menú dese día. En relación a incidencias en outros días, non constan nin por parte da empresa, nin tampouco das AMPAs, nin nos consellos escolares nos que tive a oportunidade de consultar, tampouco en especial sobre a calidade da comida. Sí, é certo que algunhas AMPAs manifestaron algún incomodo coa calidade, pero sorprendentemente outras consideraron o contrario, o cal é desconcertante no sentido de que é a mesma cociña para todos os centros. Nese sentido, a queixa non é xeral, non consta, polo tanto, polo momento que haxa unha incidencia canto menos grave coa calidade da comida. Si é certo que hubo esa incidencia en relación fundamentalmente con 2 colexios respecto da comida o 25 de setembro. Foi un incidente puntual sobre o que lle reclamamos á empresa medidas de prevención para o futuro, polo que temos coñecemento non se volveu a producir. En relación ca falla de persoal, o decreto de 9 de setembro prevé a ampliación de persoal tanto en comedores como en madrugadores para cumprir as exixencias que piden os protocolos tanto de educación como os que consideramos necesario por encima de ratio polo que pide o contrato. Nese sentido, tampouco atopamos maiores incidencias. Moitas gracias. Turno de réplica. É moi rápido. Eu creo que era bo ter máis contacto directo coas AMPAs e ca Federación de AMPAs para coñecer, porque a min sí que me consta que houve problemas de protocolos COVID, de falta de cumprimento dos protocolos COVID, justamente por esa falta de persoal, e recoñecido o caso de que unha cousa é o que ás veces, e logo un fallo dese tipo, de que cheguen a non haber até 30 menús nun centro e 10 noutro, eu creo que ben valía que se abrise unha primeira nota, porque logo despois imos acumulando problemas. A verdade é que creo que non está ben actuar como dicindo é unha cuestión ocasional e tal, un fallo en que falten 40 menús un día. Eu recomendaría que se fixese un seguimento desta situación. Moitas grazas, doña Goretti. Moi ben, neste sentido, o que sucedeu neste caso é que ante esa falla se activou o retén, que é un sistema que ten a empresa para levar máis menús no caso de que ocurran estas incidencias. Respecto á falla de monitores, é certo que hai notificacións de insuficiencias que se están estudando, pero non de incumprimentos, que son dúas cousas distintas respecto dos protocolos existentes. En todo caso, está traballando o departamento, lóxicamente, sobre as necesidades de reacomodo de posteriores monitores que, sobre todo, faciliten o traballo a estas persoas que están a levar un servizo nunhas condicións moito máis estresantes e exixentes que en anteriores anos. Moitas gracias. Vamos á pregunta seguinte, que é relativa ao funcionamento do vial Campo Moro os estudios de tráfico. Hago yo mismo rápidamente. Alejandro. Sí, el día que se inauguró el vial Clava Campoamor, la verdad es que nos dejó usted sorprendidos porque, bueno, allí sobre la misma calzada cruzó usted la línea continua de la coherencia discursiva. No hay que olvidar que en febrero del año 19 usted calificaba el diseño del vial como disparatado y el día de la inauguración usted, bueno, pues pronosticó que iba a funcionar estupendamente. Nosotros queríamos saber, pues, en qué se basa el gobierno municipal para augurar, pues, el funcionamiento estupendo del vial Clava Campoamor. Queríamos saber en concreto si se habían hecho estudios o simulaciones de tráfico, y si se han hecho, queríamos saber si se van a poner de una vez a disposición del Grupo Popular, que las lleva pidiendo desde hace muchos meses. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, don Alejandro. Contesta y don Gonzalo Muñoz. Boa tarde. Efectivamente, así calificou o alcalde estupendamente, así pois nos lo está a decir neste caso pois a distinta veciñanza. Ademais, tamén se dixo nese momento que se abría nese caso se abría pois os distintos carriles única e exclusivamente para dar servizo a unha demanda pois que estaba a ver dos centros educativos da contorna, e obviamente pois había
esa demanda tamén da veciñanza para poder, ademais estando neste caso a Avenida de Lugo en obras, facía falta abrir ese vía. Ademais, xa no primeiro momento xa nos dimos conta de algún tipo de deficiencias que neste caso había no pintado do que é do carribús, tamén decir que neste momento non funciona o carribús porque non está a funcionar a intermodal, pero se algo que xa se preveu desde o primeiro minuto de que se abriu e se está subsanando porque xa ao longo do día de hoxe xa se estaba subsanando. Con relación aos distintos estudos, decir que sí, que existe un estudo, o que pasa, así yo digo, as miñas portas están abertas, cando queira, pode vir ter ese estudo, o que pasa aí, hubo unha diferencia mellor de comunicación neste caso, donde chegou a solicitude desa información, porque realmente sí que hai un estudo feito neste caso por a empresa consultora, en que en calquer momento se lle achega ou se lle dá unha fotocopia como vostede queira. Moitas gracias, don Alejandro. Pasamos á pregunta seguinte, que é a formulada tamén polo Grupo Popular sobre as axudas no marco do Plan de Camiños Rurais 2020. Doña Ana Sabel. Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todos os compañeiros e a todas as persoas que interviron, os vecinos que interviron ao principio. En aras de verdade, solo formular a pregunta e saber cal é o motivo polo que o Concello de Santiago non figura incluído na relación de concellos que teñen a subvención dentro do plan marco da mellora dos camiños municipais de acceso ás parcelas agrícolas de 2020 e 2021, publicada no DOGA do pasado 24 de setembro, e vais saber o porqué se perderon 47.000 euros para axudas no rural. Moitas gracias. Contesta don José Manuel Pichel. Don José Manuel. Sí, gracias, señor alcalde. Trataré de ser breve e espero clarificar o porqué non se solicitou, eixando eso así ao lado a complexidade de tanta hora de tramitar como de xustificar. Unha vez analizadas as bases publicadas no DOGA de febreiro deste ano, creo que foi o día 10, e acordadas entre a Xunta de Galicia e convocadas por Agader, entendemos que non nos será fácil cumprir con todos os requisitos establecidos na convocatoria. Nos decía que entre as actuacións subvencionables atopase o que ampliación, mellora e mantemento de camiños. Dentro do obxecto desta convocatoria, nos dice que este plan marco ten por obxecto regular a xestión do procedimento para a concesión das axudas que se concedan para a mellora de camiños de acceso a parcelas agrícolas. E nos di, ou considera, que enténdese por parcela agrícola todas aquelas parcelas na que máis do 50% da súa superficie estea clasificada como de uso agrícola. Aparte disto, parcelas nas que se localice unha instalación agrogandeira e, por último, parcelas que se inclúan na solicitude de axuda para os pagamentos directos a agricultores e gandeiros, é dicir, a PAC. Tanto os técnicos como eu entendemos que cumprir con estas tres consideracións no trazado de algún camiño non era sencillo. Que foi unha interpretación errónea? É posible. Decidimos, ao fin e ao cabo, non solicitar. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Ana. Quere replicar? Só unha cousiña, que me sorprende que digan complexidade o Concello de Santiago e, en cambio, as concesións son para o Concello de Trazo, Boqueixón, Vedra, que son concellos moito máis pequenos, non? Nada máis. Gracias. Algo que añadir? Entón é que sí, non. Sí, en canto a que son eminentemente agrícolas e gandeiras. Temos que entender que en Santiago, por desgracia, pasa a ser algo residual. Diría, ao mellor, que abrir máis a outros campos como o forestal, que pasa a ser, sí, algo prioritario xa en todo o Concello. Claro, aquí me mencionas algún outro Concello, dos grandes de Galicia, como son Vigo, como son o Ferrol, como el Lugo. Bueno, eu sigo dicindo, posiblemente fora un erro, fundamentalmente pola miña parte. Pido disculpas. Moitas gracias, don José Manuel. Pasamos á pregunta seguinte, que é a formulada polo Grupo Popular, creo que don José Antonio Constela, sobre as actividades que se desenvolven na nave 5. Muchas gracias, alcalde. De nuevo, en atención a la brevedad que se pide y siguiendo el ejemplo de mis compañeros de grupo, pues les ahorro el contexto de mi intervención inicial y me ciño a la pregunta y me reservo unos segundos para la réplica. ¿Qué medidas ha adoptado el Concello de Santiago piensa adoptar en orden a asegurar el control de las actividades que se desarrollan en la nave 5 de la Plaza de Abastos
en especial en lo relativo a dos temas que nos preocupan. Uno, a la adecuación de las actividades que se desarrollan allí con relación a las comprendidas en los pliegos, y dos, con relación pues, a la normativa sanitaria exigida por razón del COVID-19. Ahí lo dejo y me reservo unos segundos para la réplica. Gracias, alcalde. Gracias, don José Antonio. Voy a contestar eu mesmo, tamén con idéntica brevedade. Suscita vostede dúas cuestións. Un as derivadas do control sanitario do COVID e outro derivado da actividade que se exerce. Con relación ao COVID, hai inspeccións regulares, en concreto se do orden de que todos os sábados se inspeccione e a parte dos sábados se está inspeccionando prácticamente todos os días da semana. Cada día da semana se está realizando unha inspección pola Policía Local. Por parte do responsable do Servicio de Extinción de Incendios se fixe un cálculo de aforos que se vai actualizando en función das medidas. Ahora mismo son 43 personas as que pode haber en esa nave, aparte das personas que traballan ali. Por tanto, se está realizando control de aforos, control do cumprimento da normativa. O segundo problema é máis complexo, porque a actividade, como vostede sinala, é que primordialmente ten que ser de exhibición e de venta para consumo en domicilio, pero secundariamente posibilita que tamén se consuma aí. É dicir, por lo tanto, o que está pasando está contemplado na propia concesión, e o que está pasando é que desde o minuto 1 o que se preveía como actividade secundaria é a actividade principal. Bueno, temos ese problema, esa contradicción que ven desde o minuto 1 coa nave 5, que basicamente se está utilizando para o consumo no propio lugar, pero que está permitido, non está prohibido. En fin, é unha contradicción, é un problema que temos, e non é este o momento tampouco que se cae máis oportuno para outras actuacións. Pode vostede contestar, ten turno de réplica. Gracias, alcalde. Bueno, en cualquier caso, yo quiero solo dejar sobre la mesa que lo que usted plantea, que es que la actividad que es secundaria pasa a ser principal. Lo veíamos durante la pandemia anterior, donde cuando podían estar abiertos porque era una actividad esencial de venta de puntos de comida para llevar a casa, estaban cerrados, por tanto se asimilaban absolutamente a locales de hostelería, lo que resulta absolutamente dantesco, ¿no? Porque aquellos entidades comerciales que querían abrir no podían hacerlo y ellos que podían hacerlo no lo hicieron. En cualquier caso, yo creo que estamos ante una situación que es un fraude propiciado en su día por Compostela Berta y desafortunadamente ustedes, el gobierno actual, pues les ha secundado en este asunto. Probablemente no sea ahora el momento, ya lo dejaremos para más adelante, pero en cualquier caso tengan ustedes la voluntad de arreglarlo porque esto es un fraude. Muchísimas gracias. É complicado, porque exercen unha actividade que está contemplada na propia adjudicación que se lles fixo. Non exactamente nos términos en que estaba previsto, pero sí está exactamente contemplada. A verdade é que temos un problema aí que non é nada fácil de afrontar. Paso á última das preguntas, que é a formulada por Compostela Berta, entendo que Jorge Duarte, que por certo nos alegramos de velo recuperado, relativo ao prego de condicións do transporte público. Don Jorge, cando vostede queira. Boas tardes a todos e a todas, boas tardes a Javier, que está aí no pleno, e tamén aos traballadores de Servicio de Atención no Fogar e de Urbaser, que hoxe tamén se concentraron pois ante a falta de escoita por parte do goberno municipal no que ten que ver ca reacción dos seus pregos. Neste caso en concreto, o prego de transporte público no noso anterior mandato quedou prácticamente rematado e nese prego establecíanse unhas cláusulas para garantir os dereitos laborais dos traballadores que ante situacións como as que se estaban dando na anterior concesión de distintas empresas, bueno, pois atentábase contra esos dereitos laborais pois cambiando o persoal de empresas de tal forma que non computase a antigüedade ou que non todos os traballadores tiñan as mesmas condicións de traballo. No noso prego establecíanse pois estas pautas para que, ainda que fora a través dunha UTE, bueno, pois que se limitaran estas cambios de empresa ou estas cuestións que podían afectar os dereitos laborais como na antigüedade e, sobre todo, que blindasen que todos os traballadores tiveran as mesmas condicións a efectos de que estuvieran contratados a través dunha UTE, que todos puderan ter as mesmas condicións laborais. A pregunta, neste caso, é moi concreta.
que previsión de licitación ten o goberno local ao respecto do novo contrato de transporte público e tamén preguntar claramente se este recolle unha equiparación das condicións laborais de todas e todos os traballadores, inclusive no caso de que a nova concesionaria non sexa unha única empresa, xa que podría ser unha UTE, e se o prego garante que non se van limitar dereitos como poden ser o cómputo da antigüedade ou o intercambio de empregados entre empresas con este fin de cercenar os dereitos laborais dos traballadores. Moitas grazas, don Jorge. Contéstalle don Gonzalo Muñoz. Boa tarde. Con respecto á exposición de motivos, o novo pliego do transporte que menciona o concelleiro de Compostela Aberta non contaba co informe da Xunta Consultiva de Contratación sobre estrutura de costes do novo servicio, polo que se encargou a unha empresa consultora a preparación dun estudio que contemplara a estrutura de costes real, así como a fórmula de revisión de precios xustificada co arreglo a normativa de exilización de economía. Actualmente o expediente para a contratación do novo servicio está en asesoría xurídica para a emisión do seu informe preceptivo. Estamos a falar de un expediente denso e moi complexo. Con respecto ao tratamento do personal a subrogar, os pliegos non poden alterar o convenio aplicable, como así se ha posto de manifiesto polos tribunales administrativos de contratos en reiterados acuerdos. Así pues, os pliegos non poden exigir que se aplique un convenio colectivo determinado, sino que la cuestión del convenio colectivo aplicable a la relación entre a adjudicataria e os traballadores ven determinado pola normativa laboral sin que os pliegos podan alterar o réximen do convenio colectivo que resulte de aplicación. Os tribunales administrativos de recursos contractuales manteñen un criterio común a hora de considerar que a obligación da subrogación provén exclusivamente das fontes de dereito laboral e que a súa inclusión ex novo a través dos pliegos constituye un vicio de nulidade de pleno dereito. En esa liña, cabe citar o acordo 72/2016 do Tribunal Administrativo de Contratos Públicos de Aragón, onde se di que a obligación de subrogación en un contrato público é unha cuestión de ámbito laboral que procederá cando así se prevea de forma expresa no convenio colectivo de referencia e nas condicións ali recollidas, debendo o pliego referenciar esta obriga a efectos meramente informativos, co fin de que as ofertas presentadas teñan en conta entre os costes esta eventualidade. É dicir, cando por convenio colectivo ou previsión legal se contempla a obligación de subrogación, os pliegos da licitación pública deben necesariamente incluir tal previsión e tela en consideración a hora de determinar o valor estimado do contrato. Es, en suma, unha obligación laboral, pero indisponible por el pliego en el que solamente se debe facer constar a información sobre as condicións de subrogación que facilite a empresa saliente, nos términos do artigo 130 da Lei de Contratos do Sector Público. Por lo tanto, no novo pliego do transporte urbano se dá estricto cumprimento á normativa de aplicación. Por certo, tal como se facía xa no documento elaborado no pasado mandato polo Goberno de Compostela Aberta. Gracias. Turno de réplica, don Jorge. Bueno, esta pregunta ven ante a falta de atención que teñen os traballadores que nos poñen de manifesto que non hai vontade de explicar cal vai ser a situación. Está claro que no prego non pode haber cuestións de nulidade, pero sí que hai unha trayectoria nestes últimos anos nas que un concesionario trasladaba os propios traballadores de unha empresa a outra empresa sin alterando as súas condicións laborais e sin que eso pudera estar penalizado. O que se busca é que non o prego, sin alterar, sin contravir a legislación laboral, que se poñan as condicións para que todos os traballadores podan ter as mismas condicións laborais e que non haxa esa rotación entre distintas empresas, que eu creo que é algo fácil de garantir sin contravir a relación laboral. Si todo está tan claro, non sei por que o concelleiro non recibe os traballadores e lles pode dar estas explicacións para deixalos tranquilos. Eu creo que é bastante triste ver como hoxe 3 traballadores de 3 servicios esenciais deste concello están manifestándose na porta do concello ante a falta de atención por parte do goberno municipal a uns dereitos e a uns... Perdónenme que sea estrito, pero é o que se me require. Un minuto, don Gonzalo. Sí, señor Duarte, non se pode ir a misa a repicar, non sei como anuncio. Realmente, eu volvo a repetir, este novo pliego do transporte urbano dará estricto cumprimento á normativa de aplicación. Igualmente, ese documento elaborado no pasado mandato por vostedes, ni máis ni menos. Penso que quedou ben claro na miña exposición cales van a ser, neste caso, o xento deste contrato e da subrogación en silo persoal. Gracias.
Ben, pasamos ao punto de mocións. Agradecemos tamén ao representante do Comité de Empresa de Tralusa a súa presencia. Temos 6 mocións. Se agotamos o tempo, 144 minutos, nos poñemos prácticamente ás 12 menos 16 minutos. Por lo tanto, pídolles a todos que fagamos o esforzo que sea posible para intentar conseguir o objetivo de 24 minutos por moción. Se agotamos o plazo nas 6, son 144. Si logramos mellorar eso, pois podremos reducirlo significativamente. Por lo tanto, non me atrevo a decirles nada, o que vostedes mesmos consideren oportuno. A primeira moción é de Compostela Aberta sobre as artes de rúa. Doña Branca Novoneira, 4 minutos. Moi brevemente, porque penso que é un tema que xa tratamos moitas veces no pleno, pero desta vez sí que hai unha novidade que, bueno, espero que Gonzalo, concelleiro delegado, poida esclarecer a situación. Bueno, simplemente comentarvos que, esperado un momento, que estou así despois mellor, o 27 de febreiro, en pleno municipal, acordamos planificar a situación das artes de rúa para todo o ano Xacobeo 2021. Cale a nosa sorpresa cando o 22 de setembro coñecemos un decreto. Na resolución do decreto que asina Gonzalo Muiños, leo que di que o acordo é suspender a concesión de autorizacións de ocupacións trimestrais de vía pública en aplicación da normativa que regula as actividades artísticas que se desenvolven neste espazo, promovidas por particulares dende o primeiro trimestre do ano 2021 durante o tempo preciso para realizar o estudo e, no seu caso, a modificación destas normas. Bueno, isto, tal como nos entendemos, e agardo que os outros compañeiros tamén entendan da mesma forma, incumpre o acordo desta corporación municipal do 27 de febreiro, porque, que eu saiba, o ano Xacobeo comeza o día 1 de xaneiro. Eu considero que hai moito traballo feito neste campo. O concelleiro Xanduro e eu traballamos moito no mandato pasado e sei que os técnicos teñen toda a información. Nos consideramos que vos sodes capaces como goberno, como calqueira goberno, para elaborar dunha forma consensuada unha nova normativa de artes de rúa antes de que remate o ano, como vos pedimos en febreiro, como acordamos por unanimidade do pleno. O que plantexa o decreto asinado polo concelleiro delegado é que a partir do día 1 de xaneiro mínimo por 3 meses non vai haber artes de rúa, os artistas de rúa non van poder traballar nesta cidade. Entón, nos o que trasladamos é un acordo que efectivamente que se presente para a súa aprobación en pleno municipal unha nova normativa consensuada antes de que remate este ano e que en ningún caso haxa discontinuidade no otorgamento trimestral dos permisos para desenvolver as actividades de artes de rúa, xa que isto implicaría que a xente que leva traballando moitos anos na rúa disfrutando destos permisos deixe de traballar mínimo por 3 meses. Nada máis. Moitas grazas, doña Branca. Un saludo tamén. Abrimos o turno de intervención. É o que tengo directo en estas circunstancias. Goretti. Navia, perfecto. Grazas. Bueno, antes de nada, quero agradecer a intervención de Antón Coucheiro como representante do colectivo de artistas de rúa, que apenas puiden escoitar por eses problemas técnicos que tivemos ao principio, por desgraza.
Moi brevemente, no BNG recibimos a preocupación dos artistas de rúa que ven con este decreto que facía referencia a compañeira Branca en perigo a súa actividade e levamos semanas en diálogo con eles e compartindo precisamente esta preocupación. Consideramos que non debemos perder algo que é parte da nosa riqueza cultural e do encanto tamén das rúas de Santiago. Os artistas de rúa en Santiago necesitan e merecen o apoio deste Concello para continuar en unha actividade que enche de música e de arte as nosas rúas e que enriquece o ecosistema que é esta cidade. Entón, pois, concordamos en recuperar o que di aquele acordo de febreiro que fai referencia á moción de Compostela Aberta que prevía a planificación das actividades culturais de rúa pro ano 21, coordinada co colectivo, e quero insistir na importancia que ten contarmos con eles e non darlles as costas para tomarmos as decisións oportunas. Sen máis, ante esta proposta de que se presente unha nova normativa antes de que remate o ano e de salvagardar os permisos a estes artistas, desde o BNG non podemos máis que apoiar a proposta e votar a favor desta moción, nada máis. Pausa. Non marchedes, que senón non acabamos. Non esperaban que fose tan breve. Non sabemos a quen diremos que va a palabra agora, pero non responde, non? ¿Qué pasa? ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? También salió Marta, ¿no? Y se volvió a entrar. Tenemos que esperar un momento, porque o alcalde tivo que sair. Un momento, son os minutos. No, pero ven agora. Mercedes, si haces el favor. Mercedes. ¿Le puedes dar paso, por favor? Es que no está ni el alcalde ni el teniente alcalde, te toca a ti presidir. Damos paso despois de Navia a Antonio, ¿no? Sí. ¿Pasou algo? Pues en fin, pues muchas gracias, alcaldesa accidental. Los artistas que actúan en la calle pues convierten a esta en un excelente escenario en el que mostrar sus creaciones artísticas y las acercan a los ciudadanos. Por tanto, dan vida a la ciudad, la humanizan y la vuelven desde luego más cultural. Pero no hemos de olvidar que también es el espacio de convivencia por excelencia, donde han de conciliarse los intereses legítimos de vecinos, visitantes, artistas o comerciantes, por lo que se impone realizar una buena y justa gestión del espacio público. Como ya hemos defendido en varias ocasiones en este salón de plenos, es muy importante contar con una normativa actualizada, pero no lo es menos hacer que se cumpla, ya que por un lado es positivo fomentar y armonizar la presencia en la vía pública de estas expresiones artísticas absolutamente loables y culturales, y por otro no lo es menos prevenir molestias para vecinos y comerciantes. La normativa que tendría que delimitar claramente cada una de las actividades que se van a realizar, pues en horarios, número de autorizaciones posibles, rotaciones o ubicaciones en las que se permitan estas actuaciones en función de la tipología de la zona y de la actividad que se realice en cada caso. Asimismo, deberían establecerse de manera nítida en que otras zonas no cabrían, ya sea por razón de protección del patrimonio, saturación de visitantes o porque puedan verse afectadas al tránsito de vehículos o personas. En cualquier caso, estamos a favor de que este fenómeno, pues evidentemente, del arte en la calle, pues cuente con este reconocimiento sin duda merecido, pero a mí me gustaría conocer cuál es la visión de Compostela Aberta con relación a la moción que presentábamos, que no buscaba otra cosa que sumarnos a esa petición al gobierno municipal
pues de que nos presente para su aprobación en este pleno, pues antes de que acabe el año, por supuesto, pues de una nueva normativa. En todo caso, una normativa que sea fruto de un proceso de diálogo, insisto, con artistas, con vecinos y desde luego con comerciantes también. Nos sumamos también a la petición de que en la medida de lo posible, pues desde luego intente evitarse la discontinuidad en el otorgamiento trimestral de los permisos para actuar en la calle, porque bueno, es verdad que hay personas que viven de esto 3 meses y la presente coyuntura pues es terrible. No quiero acabar tampoco esta primera intervención pues sin saludar a Antón Concheiro, el representante de artistas de calle, y lamento mucho no haber podido escuchar sus palabras porque no era técnicamente posible. Muchísimas gracias. Yo tamén quero empezar pedindo disculpas, pero o problema de non parar o pleno en ningún momento é que en algún momento hai que parar. Por lo tanto, continuamos co turno de intervencións. Entendo que polo Grupo Socialista vai intervir don Gonzalo Muiños. É así? É así. Boa noite. Sí. Foi para nós unha mágoa porque eu realmente non puiden escoitar nada, neste caso, pois a intervención pois de Antón, entonces pois de aquí pois nos poñeremos en contacto con el máis que nada para que nos faga un breve resumo pois da súa intervención, pois seguro que foi moi interesante, non? Nós obviamente aquí nesta moción o que queremos a necesidade de dar resposta, obviamente, de aí pois neste caso o decreto que se fixo, creemos que hai unha necesidade de dar resposta a ten demandar a modificación das normas pois que regulan estas actividades, non? Queremos estudar o modelo de base de desenvolvemento desas actividades. Sabemos que hai un desacordo dos artistas con ambas as dúas cuestións que determina pois na práctica que non se cumpran pois de xeito sistemático nin as condicións das autorizacións nin as normas que regulan as ocupacións, especialmente aquela que determina pois que a actividade ten que ser gratuita, non lucrativa, de ningún xeito pois que sexa unha actividade comercial ou mercantil directa nin a prestación dun servicio retribuído. A maior abundamento na situación actual que estamos a vivir de crise sanitaria, as autorizacións pois deben cumprir as normas de prevención necesarias para evitar os contagios. Esta situación, aínda que no vindeiro ano consigamos superala, determinará pois un cambio pois nos comportamentos e hábitos da poboación, polo que dende a administración debemos dar esas pautas que garantan unha ocupación responsable dos espazos públicos e por mor da preservación da saúde, non? O estudo deste novo modelo de ocupación da vía pública e o desenvolvemento da normativa que o sosterá ten que facerse, oidamos, pois que dun xeito prudente, moi reflexivo, xa que é unha ocupación que afectan, pois, neste caso, por un espazo da cidade, sobre todo como é a cidade histórica, non? As decisións pois que estamos a traballar a máis nelos se van a adoptar non solamente por parte desta Consellería de Mobilidade, senón tamén pola de urbanismo, e tendo moi en conta pois a preservación e protección do patrimonio histórico da cidade. É moi importante neste caso pois a intervención da Comisión Asesora na toma de decisións pois que afecten a este ámbito. Quero tamén pois dicir pois que xa na vindeira semana xa se estuvo traballando pois nelo, pois neste caso pois ca comisión asesora e se vai seguir pois nestes meses traballando. Foi precisamente pois esa prudencia e a seguridade xurídica o que determinou pois o acordo de suspensión das autorizacións hasta que se tivera realizado ese traballo sinalado, tendo en conta que as solicitudes de autorización trimestral tiñan que terse resolto o 23 de decembro, data na que non se vía factible poder ter aprobada a normativa nova, tendo en conta pois, os prazos legais de tramitación das normas xurídicas, non? Incidido importante, non? Todos cuidamos que estamos falando de Santiago, cidade patrimonio, obviamente temos que ter realmente pois un modelo do que realmente queremos, tanto para que disfruten neste caso da veciñanza, pero tamén, obviamente, dese modelo que queremos exportar. Consideramos que non todo vale e temos que ser moi cautos, moi prudentes, e por iso pois estamos a traballar consultamente tanto dentro da Comisión Asesora como neste caso do Departamento de Mobilidade. Grazas. Gracias, don Gonzalo. Abrimos novamente o turno de intervencións. Intervén de novo Compostela Aberta. Doña Branca. Sí, brevemente. Agradecerlle a Antón Coucheiro as súas palabras, que sempre explica moi correctamente cal é
cal é o peso da arte de rúa en Compostela. Quero lembrarlle a Gonzalo Muiños que as artes de rúa son patrimonio inmaterial. Ten que cambiar un pouco o chip do espazo patrimonial para entender que as artes de rúa en Compostela son tamén patrimonio inmaterial. Non pode haber descontinuidade no traballo dos artistas de rúa. Augurolle un conflicto, pero moi importante, moi importante. Vai crear un conflicto cultural nun espazo que non é a súa área. Vai poñer a outra concelleira nun problema moi grave co colectivo de artistas de rúa. Gonzalo, a excusa do COVID non vale para isto. Temos un acordo do 27 de febreiro deste ano. Había tempo de sobra, vas tarde. A comisión asesora fai o seu traballo e coñecemos todos os tempos, mas vas tarde e vas ter un conflicto moi grave nun espazo que está altamente normalizado e autoxestionado. Nos imos seguir insistindo nos plenos e imos pedir que ratifiquedes este decreto unha e outra vez. Auguro moita problemática cultural en Compostela nos próximos meses. Agardo que o Goberno o teña en conta. A área de Gonzalo, efectivamente, porque os permisos dependen da súa área, pero vai crear un problema transversal. Agardo que o teñades en conta que rectifiquedes. Non vamos a asumir a emenda de Constela porque consideramos que en ningún caso debe haber discontinuidade nos permisos. Os artistas de rúa teñen que poder seguir traballando nesta cidade. Non vayamos o tema do COVID para decir Doña que... Branca, perdone que interrumpa, pero... Que non vale, nada. Vale, moitísimas gracias. Queda a súa posición perfectamente explicada. O Bloque Nacionalista Galego, quen interviña? Non vou intervir, grazas. Navia, moi ben. Non vai intervir. Moitísimas gracias, doña Navia. Entón, por Compostela Aberta, xa interveu polo Partido Popular don José Antonio. Solo lamentar que no se acepte nuestra enmienda, que la que movía un espíritu constructivo y de mover nuestra voluntad junto con la de Compostela Aberta en este frente de defensa de la cultura popular y de calles, lamentar esto y que nos abstendremos en el sentido de voto. Gracias. Gracias. Desea añadir algo máis, don Gonzalo? Sí, un pouco decir que realmente o que decía Branca, que se autoxestionaban, que non había ningún tipo de problema, eso non é verdade. Hai informes da policía onde realmente pois nin ocupaban os espazos para que estaban, nin que estaban, pois neste caso, pois a respetar as quendas, non? O que xenerou incluso hasta conflito pois entre eles. Volvo a dicir, nós queremos estudar un modelo onde realmente ese modelo pois poda chegar a todos, e que a participación, neste caso, tanto da veciñanza, de comerciantes, dos propios artistas que nos den as súas propostas e obviamente tamén ese modelo tanto por parte dese departamento como de parte do departamento, neste caso da Comisión Asesora. O noso voto, xa o digo, e vai ser de abstención. Grazas, don Gonzalo. Señor secretario, ordena a votación. Moción presentada polo Grupo de Compostela Aberta para garantir a continuidade das artes de rúa desde o comenzo de 2021. Non se admitiu a emenda do Partido Popular, do Grupo Popular. Votos a favor? Compostela Aberta BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular e PSOE. De acordo, queda aprobada. Moitas gracias. Pasamos á moción seguinte, que é presentada polo Bloque referida á reactivación da asistencia sanitaria. Doña Goretti, vostede. Sí. Vendo que se trata aquí é de traer unha proposta, unha moción absolutamente necesaria, aínda que sexa un tema que xa tratamos máis veces nesta corporación, sobre a reactivación da asistencia sanitaria, a activación da atención primaria, porque nestes momentos porque é unha preocupación máxima da cidadanía de Compostela e porque hai moitos indicios de que estamos nun momento especialmente perigoso, xa non é por todos os recortes que levamos, que sabemos
temos de todos os anos de goberno do Partido Popular, senón que as persoas profesionais de sanidade e o conxunto da poboación que sofre saben que estamos nun momento onde se pode producir unha transformación terrible a respecto de, por exemplo, facer que a maior parte das consultas sexan telefónicas e non presenciais. É certo que iso é algo absolutamente inaudito, que cumprindo todos os protocolos ten que haber consultas presenciais, que estamos para a cantidade de cuestións que temos os teléfonos colapsados, que temos persoas facendo colas na rúa para poder acceder aos centros, no Concepción Arenal, aquí ben pretiño de nós, que as listas de espera chegan a superar para ir a medicina de familia unha semana ou mesmo 10 días, e que hai, por exemplo, dificultades clarísimas nestes momentos en todo o tema da campaña de vacinación antigripal, onde a Xunta de Galiza, ao mesmo tempo que fai unha campaña forte para que a xente se vacine, de repente di non hai vacinas suficientes, e entón xente que tiña cita queda fora, pero mesmo xente que tiña cita e que é persoal de risco, e ao que desde onte mesmo se lles leva dicindo que finalmente chegan ali e teñen que marchar de volta sen a vacina. Hai realmente unha preocupación grande, denuncias que se puxeron en riba da mesa tamén, facendo que probas diagnósticas e cribados que o estean facendo alumnado de cuarto de enfermería, realmente cuestións que están dando lugar a unha situación que non ten que ver, desde logo, coa profesionalidade do persoal sanitario, absolutamente entregada, absolutamente recoñecida. O único que se ven completamente saturadas e saturados por falta de recursos, por falta de medios, por falta de apostas. Por iso, o que nós poñemos aí son cousas que reivindicas a plataforma Só Sanidade Pública, e nese sentido pido o seu apoio, porque non son directamente, aínda que hoxe haxa datos e cuestións que tamén pertencen a chegas do propio Bloque Nacionalista Galego, pero moitas delas son as reclamacións que facemos nosas da plataforma SOS pola Sanidade Pública, de aumentar o número de profesionais, de aumentar os orzamentos dedicados á atención primaria, de aumentar as camas, de que se sexa transparente e que se saiba cales son as listas de espera, de que se poñan en marcha plans para afrontar a situación que afecta a colectivos máis vulneráveis, e nun caso nalgo que sabemos que é sensível, pero que eu creo que unha vez máis temos que decir que hai que conseguir que se interveñan nas residencias de maiores. Está claro que despois dunha primeira vaga da pandemia, na segunda continúa sendo e habendo un problema nas residencias de maiores, e que a única maneira realmente de que esa situación non continúe sendo así é a través dunha intervención pública desas residencias que levamos solicitando e que levan solicitando desde os ámbitos de profesionais unha e outra vez. Así que pido o apoio a esta moción por parte dos grupos. Moitas grazas. Por Compostela Aberta, quen vai intervir? Branca. Doña Branca. Doña Branca. Saltámosla e logo volvemos atrás, se non lles importa. Polo Grupo Popular, entendo que doña Beatriz será. Sí, alcalde, lo que sí quería pedirle si me deja una intervención única, si no le importa, junto el tiempo y hago una intervención única. Bueno, pois espere un segundo que lle vou marcar os 6 minutos, entón. Sí, por favor. Xa están marcados. Muchas gracias. Buenas noches a todos, alcalde, compañeros, secretario. También darle las buenas noches y las gracias por acompañarnos a Yuribey, Antón y a Soledad. Señora Goretti, tras escucharla he sentido tristeza. Tristeza como ciudadana, como concejala y como médico sobre todo. Sí, Mila, como médico, lo digo muchas veces porque soy conocedora de primera mano de lo que está pasando. Asistimos a un escenario sin precedentes. Estamos inmersos en una gran crisis sanitaria, social y económica desencadenada por el COVID-19. Nadie estaba preparado para lo que se nos vino encima, se lo puedo asegurar, ni nuestro sistema sanitario, ni ningún sistema sanitario del mundo. Evidentemente no se puede en condiciones normales tener un sistema sanitario sobredimensionado esperando a que llegue una pandemia, ya que sería derrochar recursos. Pero se hizo frente y se hizo bien, aunque debemos de seguir aprendiendo y mejorando cada día.
En el Pleno del Ayuntamiento de Santiago debemos discutir mociones que atañen a competencias del Ayuntamiento para mejorar la vida de los ciudadanos de Santiago. Por ejemplo, donde poder tirar contenedores para mascarillas y para guantes, ayudar a la gente en la recogida de basuras en los casos de COVID positivos. Entonces, esta moción que ustedes presentan no tiene competencia en el Ayuntamiento, señora Goretti. Por eso, creo personalmente que no es el lugar. No es cuestión de hacer ruido, sino de remar juntos para salir cuanto antes de una situación tan grave y delicada. Mire, Galicia cuenta con el Plan Gallego de Atención Primaria 2019-2021 aprobado por el Consello de la Xunta, que se está desenvolviendo en el momento actual. Para su desarrollo, usted bien sabe que se contó con el doctor Rafael Bengoa, lejos de cualquier sospecha política, para una atención primaria vertebradora del sistema de salud. Incluye la creación de nuevas 331 plazas de atención primaria. Y este número de plazas se consiguió una tasa de reposición de un 112% por cumplir Galicia con el déficit. Es importante que este plan está dotado de 102 millones de euros. En agosto del año pasado, 20 plazas de médico de familia, 45 de enfermeras y se incorporaron 245 médicos titulares de atención primaria. Galicia cuenta también con un plan de salud mental, un plan dotado, señora Goretti, de 90 millones de euros, para equipos multidisciplinares de salud, psicólogos, terapeutas. Si usted suma los 102 millones y los 90, son casi los 200 millones de los que usted habla en su moción. En atención primaria, la asistencia sanitaria está garantizada y siempre lo estuvo en las diferentes modalidades, presencial, telefónica y domiciliaria. La cita telefónica ya existía con anterioridad y era usada por los ciudadanos. Lo que pasa es que ahora se supone un primer contacto y es una medida adoptada por recomendación de las sociedades científicas para garantizar la seguridad del paciente como de los profesionales, ya que permite detectar sintomatología por COVID y disminuir el riesgo de contacto tomando las medidas adecuadas. Además, por otra banda, permite a los pacientes que precisen, por supuesto, atención presencial, llegar al centro de salud de forma programada para minimizar el riesgo de contagio, evitando aglomeraciones en el centro de salud, en las salas de espera y en los transportes públicos. Todo esto está recogido en el Sergas en el Plan de Reactivación Asistencia de Atención Primaria, consulta telefónica, atención proactiva a domicilio, que además ha dotado a profesionales de transporte, el 061, hospitalización a domicilio, los PACs, lo que quiero decir, una amplia red para garantizar la atención sanitaria durante las 24 horas del día, los 365 días del año. Tengo que comentarle, señora Goretti, que se acaba de aumentar el número de PSGs, no celadores, que ya no existen, PSGs y administrativos en el centro de Concepción Arenal y de Fontiñas, porque es cierto, el número de llamadas es elevadísimo. Todo esto, evidentemente, no está exento de dificultades, como son las derivadas de que a veces no hay sustitutos y que la cronicidad y la pluripatología de la población gallega cada vez es mayor, asociada al envejecimiento. Mire, en cuanto a la vacunación antigripal, tiene cierta razón. Dada la avalancha de gente que se fue a vacunar en el colectivo de entre 15 y 65 años, el día 6 de noviembre llegan 65 vacunas más. ¿De acuerdo? ¿Por qué? Porque hubo una auténtica avalancha. Eso sí, se priorizó en aquellos colectivos que eran más vulnerables. Y no hay ninguna empresa que haga un primer envío de vacunas ilimitado. En el colectivo de más de 65 años hay abastecimiento. En cuanto a la gestión integrada, mire, yo lo vivo. Compartimos la historia clínica, atención primaria y hospitalización. Y esto es bueno para el manejo integral y continuado a lo largo del proceso asistencial de la atención continuada del paciente. Esto siempre revierte en calidad asistencial. En cuanto a las listas de espera, señora Goretti, no creo que sea sospechoso el Sergas de no publicarlas, ya que durante todos los años previos, siempre de forma rigurosa y regular, fueron publicadas. Tiene que entender, y entiendo su desconocimiento sanitario, al no entender que durante esta pandemia se están reprogramando quirófanos, con lo cual sacar en este momento esas listas que usted solicita es muy difícil. Se volverán a sacar en cuanto pase la pandemia. Por otro lado, habla usted de los colectivos vulnerables, los planes en marcha, los protocolos. Claro que están ahí, claro que la gente los necesita y claro que el Sergas, en la página coronavirussergas.gal, encontrarán toda la información pormenorizada. Y hablando de grupos vulnerables, vamos a hablar de las residencias, señora Goretti.
No están intervenidas. En este momento no. Porque para ser intervenidas, no sé si usted sabe, tienen que cumplir unos criterios y una normativa que no cumplen en este momento. ¿Y sabe por qué? Porque en el municipio de Santiago no hay ningún residente de una residencia que sea positivo. Hay un trabajador y tengo que decirle que cuando un residente o un trabajador es positivo, en menos de 7 horas se pone en marcha un cribado de toda la residencia. No están intervenidas de momento, tiene razón, pero sí controladas. Los consejos de salud están en marcha y la transparencia del Sergas está en la página del Sergas, en la Dirección General de Política de Salud Pública y en Política Social. Y finalizo. Mire, trabajamos para y por los ciudadanos de Santiago y de Galicia. Rememos y mejoremos todos en la misma dirección, cada uno con su ideología política, señora Goretti, pero estamos aquí para y por los ciudadanos. Eso no lo olvidemos nunca. Gracias. Gracias, doña Beatriz. Ben, continuamos co turno de intervencións, volvemos a intentar de novo de doña Branca. Doña Branca? Sí. Estamos la escoitando, non a vemos, pero agora sí. Teño moitos problemas hoxe de conexión. Simplemente, moi brevemente, decir que estamos totalmente a favor de todo o que recolle a moción que presentan as compañeiras do Bloque Nacionalista Galego sobre a necesidade de ampliar os recursos dunha forma inmediata nunha situación catastrófica como a que estamos, e volvemos a indicar o que indicamos no Consello de Saúde. Transparencia. A xestión da crise ten que facerse con máis transparencia. Temos moitos problemas para coñecer os datos a nivel do noso Concello e volvemos a insistir nisto. Non fagamos un tratamento electoral como se fixo nestos meses por parte do Partido Popular e agardamos que cambien as tornas nesta situación complicadísima que vivimos. Nada máis, moitas gracias e boa noite. Moitas grazas, doña Branca. Interven a continuación doña Mila. Mila. Moitas grazas, señor alcalde. Boa noite de novo a todas e a todos. Bueno, eu quero empezar dicindo que a ninguén se lle escapa que isto que está a ocurrir en atención primaria non é unha cousa de agora. Xa falamos máis veces neste pleno que esta atención primaria que é tan importante, que é a primeira porta onde o doente chega e para que logo a atención hospitalaria funcione, ten que funcionar primeiro isto, pois é algo que xa estaba deteriorado antes da pandemia. Había e hai, pois, o que digo, deterioro asistencial, carencia de profesionais e medios, deterioro na asistencia no rural, listas de espera, bueno, todas esas cousas. Pero, claro, chegou a pandemia, chegou o COVID-19 e non veu máis que a poñer gravemente en evidencia estas carencias que, por suposto, xa tiña a atención primaria. O día a día nos centros de atención primaria, por máis persoal que se aumente no Concepción Arenal, no Centro de Saúde de Fontiñas, o día a día, bueno, nesta situación tan excepcional, a verdade é que voltouse terrible. Quero decir que hai todos médicos, enfermeiras, administrativos, PSXs, hai todos fan de todo, aínda que non lle corresponda. Que quero decir con isto? Bueno, pois que a COVID-19 veu a poñer de manifesto as debilidades do sistema. Son xornadas laborais a veces exhaustas, con teléfonos efectivamente que non paran de soar, con enfermos crónicos aos que esta situación non lle permite ter o mesmo seguimento que tiñan, un volumen de traballo inabarcable, ansiedade, estrés, agotamento físico, mental dos sanitarios nos últimos meses. Bueno, e aínda así teño que decir que son sempre os e as profesionais os que coa súa profesionalidade pois suxeta a atención digna aos doentes. Ben, pois ante esta sensación de desmantelamento da atención primaria, creo que compre facer todo o posible dende todas as administracións, aínda que non sexa a nosa competencia, pero
nós sí que podemos facer o que estamos facendo, pois instar a unha competencia, a unha administración maior que sí que ten competencia en eso, podemos lá instar para que faga cousas para que isto mellore. Por lo tanto, nós témolo claro e vamos a votar favorablemente a esta moción que presenta hoxe o BNG. Grazas. Grazas, doña Mira. Si poden abreviar un pouco no segundo, agradecería yo. Sí. Vou intentar ser breve, pero hai algunha cuestión que hai que contestar. Primeiro, non é necesario ser médica para ter coñecemento sanitario neste país e moitas das cuestións que aparecen na moción están máis que contrastadas e referendadas e dinas tamén as persoas profesionais. Menos mal que a portavoz do Partido Popular nesta cuestión di que temos razón no tema da vacina. Claro, o que non din é que, claro, como pode ser que non houvese esa previsión do desabastecemento, como se non soubesen que chegaba outubro, que chegaba xustamente a etapa das gripes, a etapa do outono e do inverno. E exactamente o mesmo podemos dicir aquí, claro que ninguén estaba preparado para unha pandemia como esta, entendémolo perfectamente, pero cuidado que despois da primeira vaga veu a segunda, e resulta que nos quedou cos deberes sen facer. Entón, non vale, porque o certo que a situación acaba de describila Mila, hai cupos exaxerados, a xente profesional non dá feito, sí que hai xente facendo cola ao aire libre, hai unhas listas de espera, hai unha serie de cuestións que todo o mundo sabe, porque ao final somos persoas usuarias e sabemos perfectamente que é o que hai. Entón, ás veces con cifras intentan xustamente levarnos a unha realidade paralela que a xente, a veciñanza, sabe perfectamente que non é así. Entón, aquí hai un intento tamén de desmantelamento da atención primaria e de sanidade e unha intención ao final de fortalecer a privada. Xa se sabe por que vías e non me vou estender máis. Agradezo o apoio do Partido Socialista e de Compostela Aberta a esta moción. Moitas grazas, doña Branca. E non intervén, doña Mila, vai decir algo máis ou quedamos así? Entendo que doña Mila tamén queda así. Entón, señor secretario, ordena a votación. Moción presentada polo Grupo Municipal do BNG para a reactivación da asistencia sanitaria. Votos a favor. BNG, Compostela Aberta, PSOE. Doña Branca, se me podes cuidar... vota a favor, de acordo, gracias. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Grupo... Votos en contra. Por favor, Grupo Popular. Abstencións ninguna, quedaría aprobada. Agora veñen dúas mocións do Grupo Popular, unha sobre o IVA e outra sobre Ponte Pereda. Voulles a facer a proposta de que resolvamos primeiro a de Ponte Pereda, que entendo que sería por unanimidade e sin intervencións. Entón, quedaría aprobada por unanimidade de todos os grupos. Perfecto. E pasamos ahora á moción do IVA do Grupo Popular. Eu voulles pedir, se é posible, que non utilicemos o segundo turno de intervención, se é posible. Se non é posible, pois se utiliza e xa está. Entendo que polo Grupo Popular vai intervir don Ramón, verdad? Don Ramón, cando vostede queira. Don Ramón? Está aí, pero non se escoita. Pero non sei se me escoita, no, ¿no? es que tiene apagada la voz. A ver, ahora sí, ¿no? Ahora sí, don Ramón, sí. Bueno, que digo, alcalde, que non creo que sea necesario en segundo turno porque están clarísimos os números. Supoño que a maior parte dos grupos apoyarán esta moción, porque se trata realmente de que, ademais de que o goberno do señor Sánchez pues ten unha débeda co Concello de 10 millóns de euros derivados dos remanentes que de momento non podemos utilizar, pois tamén existe unha débeda de 1,1 millón de euros derivado da participación de ingresos no Estado. Como se sabe, no ano 2017 se cambiou o sistema de dar conta do imposto de valor engadido. Isto supuxo un desplazamento dun mes. Durante un mes non se computaron os ingresos da recaudación. Isto supuxo 4.150 millóns de euros para o Estado. Destos, 750 corresponden á participación de ingresos do Estado e 54 millóns corresponden a Galicia. A FEGAN e a FEN están cansas de reclamar estas cantidades ao goberno do señor Sánchez e lonxe de pagar esta débeda
pois o que fixo este ano foi que na liquidación do ano 2017 o Concello tivo que devolver 650.000 euros. É dicir, en vez de pagalos, hubo que devolver 650.000 euros que corresponden a todos os veciños. Pero que, ademais, no ano 2017, como se produxeron moitas máis devolucións por este cambio de sistema do IVA, correspondía tamén ao Concello 340.000 euros a maiores e pola cesión tamén do imposto 190.000. En total, é 1,1 millóns de euros o que neste momento o goberno do señor Sánchez, que está gobernando desde fai 2 anos cos orzamentos do señor Rajoy, porque non é capaz de aprobar unhos novos, pois é o que debe o Concello de Santiago. E, por tanto, nos hemos visto a emenda presentada polo goberno local, de logo non a podemos aceptar porque o que pretende desviar a atención e o que pretende mezclar a creación dun fondo extraordinario da Xunta, a creación dun fondo extraordinario do Estado, mezcla que arregla do gasto, engados os remanentes, e o que intenta desviar a atención de 1,1 millón de euros que debe neste momento o Goberno Central e o Concello. Por lo tanto, propoñemos declarar o apoio deste Concello ás reivindicacións da FEGAN e da FEN para que o Goberno de España ingrese ás entidades locais as cantidades de impostos sobre valor engadido non liquidadas do ano 2017 e instar ao Ministerio de Facenda que ingrese a este Concello o 1,1 millón de euros que debe e dar traslado estes acordos a FEGAN e a FEN. Gracias. Grazas, don Ramón. Continuamos cos turnos de intervencións, doña Goretti. Sí. A ver, eu xa anuncio que imos votar a favor da proposta da moción do Partido Popular, tamén nos valía a emenda do Partido Socialista. O caso é que, claro, que non podemos chamarnos a enganos, que parece aquí que isto apareceu aquí onte, non? E tal, non, isto ven de atrás. Isto xa podía ter solucionado o Partido Popular tamén. Tamén podía ter feito, non? Tamén o podía ter solucionado o Partido Socialista, nin un nin outro, e temos, pois, clarísimamente informes da FEGAN e da FEN no mesmo sentido, e onde todas as forzas políticas están de acordo en que hai que atender estas demandas e esta reclamación. Entón, podíase facer de moitas maneiras, pois, calquera dos grupos que están aquí pode presentar unha emenda aos orzamentos do Estado para que isto se faga de maneira inmediata. É dicir, hai fórmulas e fórmulas. Cando antes se nos dicía que decimos cousas non que non son de competencia de aquí, hai outras fórmulas e outros organismos, outras administracións onde se pode facer. Agora, corresponde que nós sempre estamos a favor ao goberno local reclamar e reivindicar o que é o que corresponde, por suposto que sí. Así que, en liña co que din a FEGAN e a FEN, nós imos votar a favor, solicitaríamos que, independentemente de que se acepte a emenda, todo o mundo inste a favor, porque senón parece si está o meu goberno non, e se non está así. Se estivese un ou outro, a posición sería distinta. Algo que, cuidado, porque tamén o PP practicou e practica, porque isto, insisto, xa podía estar resolto antes, verdade? Non se creou, non é de urxencia, non? Pero é urxente que o Concello de Santiago de Compostela recupere esta cantidade, así que o noso voto vai ser a favor. Moitas grazas. Por Compostela Aberta, quen intervén? Doña María Rozas. Moi boa noite a todos. De forma moi breve, non? A verdade é que non deixa de ser sorprendente que... Doña María, teñolle que insistir, acerque o micrófono. Vale, a ver se agora. De forma moi breve, non? Agora sí. Sí, sí. Non deixa de ser sorprendente que esta reclamación veña por parte do Partido Popular, como xa sinalaba a vocera do Bloque Nacionalista, non? Cando a orixe da débeda, pois ven precisamente dun goberno do Partido Popular do ministro Montoro. E ademais, pois, no 2019 dábaselle unha solución vía orzamentos do Estado e o Partido Popular votou en contra. Bueno, é a mesma coherencia que acabamos de ver fai uns minutos, cando na moción da Sanidade Pública dicíase que iso non era competencia municipal porque se estaba a Xunta, e agora o Partido Popular trae unha proposta que insta ao Estado e aí debe ser que o Concello de Santiago sí que ten competencias. Nós, como xa dixemos en outros plenos, estamos de acordo tanto de falar de calquera cuestión que lle afecte aos veciños de Compostela. E tamén estamos de acordo coa proposta presentada, porque nós pois, reclamamos que se devolvan estes fondos, goberne quen goberne. Así que votaremos a favor. Doña Marta. Hola, buenas noites.
todas e a todos. Bueno, moi breve. Simplemente, recordar que o desplazamento, como se acaba de decir, dunha mensualidade do IBE foi ocasionado por unha modificación do regulamento do IBE impulsado precisamente polo ministro Montoro con efectos no ano 2017, en concreto os Reales Decretos 596-2016 e 10.075-2017 cambian os prazos da última liquidación de IBE pola introdución dun novo sistema ocasionando este problema que ahora se está debatindo aquí. Na Lei de Orzamentos do 2019, impulsada polo primeiro goberno de Sánchez e non aprobada, co voto en contra dos deputados do Partido Popular, había unha solución que permitía resolver este problema para o futuro e, polo tanto, había unha solución favorable aos intereses das administracións locais e tamén aos intereses da comunidade autónoma. Foi a non aprobación desta lei de orzamentos a que nos trae esta situación, impedindo dar unha solución e obrigando, naquel momento, a novas eleccións xerais. Obviamente, defendemos que o Concello de Santiago poida dispoñer destes recursos derivados da liquidación negativa do ano 2017. Pero como facer, como dispoñer destes recursos? Pois, como poderán saber vostedes, ou como sabe perfectamente o Partido Popular que presenta esta emenda, pois non pode facerse a través dun procedimento judicial, porque o único que está facendo o Ministerio de Facenda está cumprindo taxativamente coa normativa existente e cos reales decretos que antes acabo de citar. A outra vía sería modificar as normas que regulan ben a prestación da liquidación do IBE por parte dos particulares ou ben o seu reflexo no sistema de financiamento local. Para iso se precisa un cambio normativo. En consecuencia, non consideramos que a moción proposta polo Partido Popular nos termos expostos se axuste á realidade, porque, insisto, non é unha culpa do Goberno central o mantemento desta situación, sino que hai que darlle unha solución dentro do marco normativo, con lo cual sí que é verdade que estamos de acordo en que se adopten os mecanismos necesarios legislativos para darlle solución a esta situación, pero non mediante a moción que propón, que anuncia o Goberno do Partido Popular. Nada máis. Moitas gracias. Segundo turno de intervencións, don Ramón. Moi brevemente, que primeiro agradecer o apoio de Compostela Aberta de BNG a esta moción, que é unha reclamación legítima para todos os veciños e veciñas de Santiago. Non entendo a postura do goberno local, parece todo un cúmulo de excusas para non reclamar estes cartos que corresponden ao Concello, igual que os 10 millóns de euros en remanentes dos cuales non podemos dispoñer. É simplemente decir que o goberno do Partido Popular non pudo arranxar esta situación porque non se lle permitiu, evidentemente, rematar a súa legítima legislatura democráticamente, porque foi expulsado por unha moción de censura e os que votaron non son capaces de arreglar isto e por eso estamos nesta situación. Gracias. Ramón, doña Goretti, non intervén. Doña María Rozas. Doña María Rozas, entendo que non. Doña Marta Val. Sí, simplemente recordarlle ao señor Quiroga que o PSOE, dicir, este problema do IBE foi un problema como outros tantos creados polo goberno do Partido Popular. Este foi creado no ano 2017, que o Partido Socialista intentou solucionalo nos orzamentos de 2019, que foron rexeitados co voto en contra dos deputados do Partido Popular, que o único que está facendo agora, hoxe en día, o goberno do Partido Socialista é cumprir coa legislación vixente herdada do Partido Popular e compre solucionar este problema, efectivamente, pero este problema non se soluciona simplemente lanzando unha moción e reclamando estos ingresos, sino que ademais hai que facelo no marco dunha vía de reforma do sistema de financiación local ou ben reformando os reales decretos que antes xa citei. Nada máis. Bueno, gracias. Votos a favor? Organiza a votación? Sí, esa emenda do Partido Popular para instar ao Goberno do Estado o ingreso da cuantía do IBE sin liquidar 2017. No, a emenda é do Partido Socialista que entendo que non é admitida. Non é aceptada, non. Que non é aceptada. Votos a favor desta moción. Grupo Popular, Compostela Aberta, BNG. Votos en contra. PSOE, abstencións ninguna, queda aprobada. Ben,
Temos agora a seguinte moción de Compostela Aberta relativa a que os concellos reciban 1/3 das axudas. Vamos a ver se podemos facer un esforzo de intervir en un solo turno e, se é posible, sin esgotar o tempo, porque me parece que as discrepancias non son de un enorme calado. Por lo tanto, quen vai intervir? Doña Marta? Doña Marta, interven vostede. Sí, boa noite a todos e todas. Intentarei ceñirme o tempo e, en primeiro lugar, pois, presentar esta moción que tiña por obxectivo, reivindicar para os concellos que reciban 1/3 das axudas coa orixen nos fondos de reconstrucción europeos. Adianto que o Grupo de Compostela Aberta acepta a emenda de sustitución á moción de Compostela para esta moción con a sustitución do punto 1, que quedaría redactado da seguinte maneira: instar o Goberno do Estado a xestión íntegra por parte do Goberno galego dos fondos de recuperación, a xestión compartida, nun modelo en que participen tamén os concellos en colaboración directa coa FEGAN. Hai outros 2 puntos, como é o de instar a Xunta de Galicia para impulsar un mecanismo de diálogo coas diferentes entidades e para que os proxectos non salgan dos despachos, e, en terceiro lugar, tamén dar conta dos acordos a FEGAN e a FEN, así como o Parlamento. Ben, esta aceptación desta emenda vai por diante que en aras claramente de buscar un acordo e un diálogo, porque de fondo eu creo que non temos ocasión aquí de dar o debate político de fondo e probablemente haberá matices ou diferencias importantes. En calquera caso, sí que quería sinalar o marco de exposición de motivos desta moción para Compostela Aberta. Como sempre se decimos, as administracións locais son as máis próximas á cidadanía e son as encargadas, non, de ofrecer os servicios esenciais, de constituir as políticas máis importantes, como xerar emprego, políticas sociais e garantir, entre outras cousas, tamén os servicios públicos. Pero a pesar de ter unhas das funcións máis importantes e que afectan de maneira directa as persoas, dispoñen, como poñemos nesta exposición, de un financiamento moi injusto, moi discriminatorio e moi insuficiente. Alcanza, dentro dos presupostos do Estado, tan só un 15% do gasto público do conxunto do Estado. E nestes momentos preséntase unha oportunidade, unha venta de oportunidade, como é a decisión de que durante os vindeiros 6 anos se reciba por parte do Estado 140.000 millóns de euros do Fondo de Recuperación Europea, unha cantidade cunha dimensión enorme que permite a oportunidade de converter claramente os concellos nunhas ferramentas clave para executar parte dese gasto, non? Porque son, como decía ao inicio, as administracións que están máis próximas á cidadanía e que coñecen, polo tanto, as súas necesidades inmediatas. Esta moción aborda de fondo a necesidade de colocar tamén no centro aos concellos, de dotarlles dun rol esencial e que deixen de ser, en ese sentido, pois administracións de segunda ou de terceira fila, porque os concellos non poden ser tratados así. É hora de que todos os concellos superen tamén esa situación actual e que non estén subsumidos sempre ás decisións de ver que porcentaxe de gasto, neste caso tan raquítico, lle ofrece o Estado. E permítame unha brincadeira ao fío desto. Imagine como sigue sendo isto de importante que a propia concelleira Marta Val, é unha excusa, por suposto, que sigue dándonos largas ao Grupo de Compostela Aberta para non sentarse a negociar os vindeiros orzamentos de 2021, bueno, pois amparándose nesa idea de non coñecer cal é o marco de gasto do Estado. Nos últimos 4 anos a nosa concelleira, a nosa compañeira María Rozas foi capaz de abrir ese diálogo e de poder, sin ter ese marco, abrir un espacio para falar dos orzamentos. Vou pechando insistindo en esa parte máis política desta moción e agradecendo tamén aos grupos que a través desta emenda se sumen. Gustaríanos que os concellos fosen un elemento central e que podamos trasladar tamén unha mensaxe municipalista, que se coloque o foco no rol que temos as administracións locais. Aprecio moito as súas intervencións, pero o tempo é o tempo. Bueno, pois simplemente trasladar esa mensaxe e tamén o agradecemento. Moitas grazas. Abrimos o turno de intervencións, doña
Goretti? Sí, imos á parte, digamos, propositiva. Nos imos votar a favor introducindo, como se sabe, unha emenda de sustitución onde nos pensamos que ten que ir a acompañar a administración galega, que non se podía facer pois neste acordo sin contar para nada con esa administración galega. Nos facíamos unha proposta de sustitución de instar ao Goberno do Estado a xestión íntegra por parte do Goberno galego dos fondos, pero nun modelo en que participen tamén os concellos en colaboración directa coa FEGAN, para chegar a un acordo con máis grupos, pois entendemos está ben poñer a xestión compartida, que sabemos finalmente que vai ser así na realidade, aínda que nós asumimos, nós personalmente estaríamos de acordo en que esa xestión fose íntegra en colaboración, e iso non significa que non participen nunha parte importante e relevante os concellos. Eu que sí quixera é deixar en riba da mesa dúas cuestións sobre temas da exposición de motivos sobre os que pagaría a pena un debate máis de fondo importante. Un primeiro, que claro, cando se fan de que son as administracións que menos dispoñen de financiamento, non se fai ningunha diferenza entre cuidado, porque hai un sistema injusto de reparto que é discriminatorio para os concellos galegos, onde reciben menos que os concellos do resto do Estado, porque casi sempre se poñen en riba de mesa criterios como poboación e non como envellecemento ou dispersión, e iso é o que fai que, vez tras vez, se vayan repartindo diñeiro de distintos fondos, e dame igual quen estea no goberno do Estado, ao final xa sabemos a quen vai a favorecer e a quen non vai favorecer, con gravísimos problemas demográficos. Por un lado eso. E por outro lado, que na recibimento dos fondos, claro, aquí pártense dunhas cantidades que igual non son reais, porque igual non chegan 140.000 millóns de euros, porque xa sabemos que eses que se reparten en dúas partes, non exactamente ao 50%, pero unha parte de préstamos e outra parte de fondo perdido, e onde houbo xa estados que xa falaron no seu momento, pois no caso portugués, por exemplo, de que iba a renunciar aos préstamos. Agora o Estado español tamén parece que baralla, se non é renunciar, polo menos adiar, pero igual renunciar, porque, claro, ao final van ser cantidades que hai que devolver, e iso ten outras consecuencias económicas que realmente non son de menor calado. E logo, outra cuestión da que non se fala na exposición de motivos da moción son os condicionamentos que iso vai significar, as reformas que vai haber, que ao final afrontar un condicionamento que pois a Unión Europea por estes préstamos non deixa de poñer en riba da mesa. Entón, son moitas as cuestións donde na exposición de motivos pois podíamos pararnos a falar, pero independentemente diso, no que nos corresponde ao Concello de Santiago, eu creo que sí solicitar que haxa realmente unha participación dos concellos é algo que ademais eu creo que reivindican todos os concellos e a FEGAN clarísimamente como órgano que os representa, e por tanto nos nese sentido imos votar a favor, imos admitir neste caso esta transacción, incluindo pois esa xestión compartida nun modelo en que participen os concellos de maneira clara. Así que imos votar a favor, esperando que en algún momento sí que teñamos tempo, porque a nós sí que nos parece importante que tamén se dean estes debates de fondo noutros momentos, que igual algunhas veces temos que empezar por unha moción destas de comezo e que dea tempo a debater algunhas cuestións para saber tamén e coñecer as posicións de todo o mundo, non? Gracias, doña Goretti. E polo Grupo Popular, don Ramón, o vexo. E don Ramón, o que vai intervir, don Ramón. Sí, moi brevemente. Nos poderíamos compartir perfectamente esta moción. De logo que a compartimos no que no fondo da cuestión, na participación dos concellos neste fondo de reconstrucción, pero, bueno, entendemos que o que a redacción pois non é afortunada, por lo tanto, nos imos a abster, aínda que compartimos esa participación dos concellos neste fondo de reconstrucción. Nos decimos que non a consideramos afortunada porque, bueno, se utilizan conceptos que están bastante indeterminados, como a xestión compartida, depois se fala de proxectos supramunicipais, o cal, pois, neste momento non vemos cal é a sinerxia de facer proxectos supramunicipais nun momento de grave crise económica e social. Despois se insta a Xunta de Galicia, cando a competencia a ten o Estado e a ten o goberno do PSOE e Unidas Podemos, é dicir, unha competencia estatal, e ademais, por outra banda, tamén se insta a Xunta de Galicia a un mecanismo de acordo cando se existe unha comisión de reactivación no Parlamento de Galicia. A Xunta de Galicia xa ten 108 proxectos valorados en 9.000 millóns de euros. Por lo tanto, si compartindo o fondo e si compartindo a querencia de que os concellos participen neste fondo, pois vemos que a redacción non é exactamente a que nos desexamos e, por lo tanto, nos vamos a abster. Moitas gracias.
O señor Guinarte ten a palabra. Boas noites de novo. Bueno, nos que participamos enmendando primeiro e logo transaccionando a emenda do BNG, imos votar obviamente a favor deste texto finalmente alcanzado. Neste caso, realmente compartimos a filosofía da exposición de motivos, máis alá dos debates aos que se refería a voceira do BNG sobre a xustiza ou a injustiza ou a maior ou menor xustiza do sistema de financiación municipal en Galicia en comparación a outros territorios do Estado e das cifras concretas ás que se fai referencia, pero a filosofía, digamos, de fondo de insuficiencia de financiación das entidades locales, dos concellos, e a necesidade que ten dunha financiación suficiente para atender os servicios públicos máis próximos aos cidadáns que prestan, que é o fondo desa exposición de motivos, compartímolo plenamente. Como é sabido, o pasado 25 de outubro tivo lugar unha conferencia de presidentes na que estivo tamén a presidenta da Comisión Europea. Nela falouse de que máis do 50% dos proxectos do plan de recuperación será executado polas comunidades autónomas, e eses proxectos afectarán a cuestións que ten moito que ver co ámbito de actuación municipal. Proxectos en vivenda, proxectos en políticas sociais, proxectos en medio ambiente, proxectos en políticas activas de emprego, etc. Tamén nesa reunión estivo, aínda que non tivo tanta proxección, pero estivo tamén presente a Federación de Municipios e Provincias, e aí comprometeuse a creación dunha conferencia sectorial de fondos europeos, onde estará o Ministerio, estarán as comunidades autónomas e estarán tamén os concellos. Por eso que nos consideramos importante chegar a un acordo para apoiar esta proposta na que se recoñeza a necesidade de que os concellos poidan presentar e poidan obter recursos tan necesarios e tan importantes deste fondo europeo. E para finalizar, decirlle a propoñente, a voceira de Compostela Aberta, que a concelleira de Facenda e todo o grupo de goberno ten vontade de negociar os orzamentos, pero, como xa falamos algunha vez, máis eu, os orzamentos son unhas contas, son unha previsión de ingresos e unha previsión de gastos. Nos creemos que hai que ter primeiro claros os números para poder compartilos. Cando esteamos nesa situación, non teña dúbida ninguna de que materializaremos esa vontade de diálogo. Nada máis. Moitas grazas. Desea un segundo turno de intervencións? Bueno, pois diga, doña Marta. Simplemente contestarlle ao voceiro popular, que tamén me chama un poquinho a atención que diga que esta moción é confusa e que non coñeza que pode ser un proxecto supramunicipal. Pode ser un proxecto supramunicipal en coordinación coas deputacións ou en coordinación mesmo coa Xunta de Galicia. Algún exemplo como a Vía Verde igual lle sona, e polo tanto eu creo que é unha excusa, pero é claro que probablemente ideolóxicamente non coincidíramos tanto nesta reivindicación do municipalismo. Máis nada, e gracias ao resto dos grupos. Desea intervir novamente ou sometemos a votación? Sometemos a votación. Si nos falta María Roza, non sei se está escoitando. Supoño que sí, se non votamos. Sí. Sí. Vale. Pois entón registro es la moción Compostela Aberta para que os concellos reciban un tercio das axudas que orixen os fondos europeos de recuperación. Aí hai unha enmienda transaccional que encubre, está admitida por los proponentes, encubre a emenda do BNG e PSOE. Votos a favor? Grupos Compostela Aberta, BNG, PSOE. Doña María, a favor, ¿no? A favor, sí. Sí, gracias. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular? Quedaría aprobada.
Ben, pasamos á última moción desta noite, que é a relativa á declaración do estado de alarma de Compostela Aberta. Que non vai defender? Doña Marta Lois, cando vostede queira. Ben, pois boa noite de novo, compañeros e compañeras da Corporación. Esta moción de urxencia de Compostela Aberta pois é unha moción na que pon, digamos, no papel a reclamación das medidas para paliar os efectos da declaración recente do estado de alarma do pasado domingo 25 de outubro. Ata o pasado domingo, non, as administracións estatais pois estaban claramente un pouco a expectativa dos acontecementos, dos diferentes interpretacións dos datos ante este incremento importante de contaxios nesta segunda vaga da COVID. Pero a partir do domingo xa está moi claro que se requiren medidas urxentes, que se requiren medidas decisivas por parte da administración local, por parte do Concello de Santiago, pero tamén moi especialmente por parte da Xunta de Galicia. Estes días, apenas 2 días atrás, este mércores, podemos asistir e presenciar como un número moi importante de persoas vinculadas ao sector da hostelería e tamén artistas que acompañaban en solidariedade se manifestaron na Praza do Obradoiro e reclamaron nunha movilización ata a Xunta de Galicia medidas e axudas directas para un sector que agoniza e un sector donde están en xogo en esta cidade numerosos postos de traballo e moitas familias e persoas pendentes de que movamos e que xestionemos áxilmente as políticas tanto a nivel autonómico como dende o eido local. A Xunta de Galicia, co propio decreto 926-2020, indica xa responsabilidades concretas e decisións que non poden adiarse máis, nin delegadas dicindo que ten que ser a Administración do Estado, os propios concellos. É a Xunta de Galicia. Centrándome no Concello, pola súa parte, entendemos dende Compostela Aberta que o Concello de Santiago non pode permanecer parado sen analizar de maneira resolutiva as necesidades coas que nos temos que enfrontar de aquí ata o 9 de maio por mor desta nova declaración, en este caso do estado de alarma, sobre todo tendo en conta a situación que vivimos. E mentras este panorama, como estamos dicindo estes días, cada vez se volve máis incerto, máis preocupante, máis sombrío, tamén dende Compostela Aberta nos chama a atención recentes declaracións do alcalde de Santiago, cando continúa moitas veces en estas declaracións aos medios facendo previsións un tanto irrealistas, un tanto fantasiosas respecto a como vai a ir económica e sobre todo económicamente o ano 2021 e o ano 2022, que a partir de Semana Santa va a haber unha gran recuperación e que o ano 2022 vai ser un ano increíble. Eu creo que non é momento de estar faltando a realidade que temos, que é moi grave e que está afectando, como decía antes, a moitos sectores, e o Concello ten que poñerse a traballar. Por eso nesta moción de urxencia pedimos ao longo de 5 puntos que o Concello, en primeiro lugar, convoque de inmediato o Consello Económico Social. A última vez foi o 22 de xuño, tiña que definir as liñas estratégicas en materia económica e social en diálogo coas entidades e a partir de aí poder definir un orzamento do ano 2021. En segundo lugar, que se convoque para que os grupos da corporación tamén formemos parte dese apoio e dese diálogo, unha mesa municipal de comercio para valorar as necesidades inmediatas. En terceiro lugar, que se convoque con urxencia os sectores da cultura, da hostelería e do ocio nocturno para definir medidas ante este estado de alarma que vai a continuar ata o 9 de xuño. Orientar no cuarto lugar os recursos de Nadal. Tal vez era un momento de replantexar si non serán tal vez excesivos os gastos en materia de luces de Nadal e apoiar máis directamente as propias asociacións de comercio. Doña Marta. Sí? Se me vai o tempo. Ben, na segunda intervención que espero poder ter completarei a información de mozo. Moitas grazas. Abrimos o turno de intervencións, doña Goretti. Sí, ben, que conseguimos apoiar esta moción. Hai algunhas das cuestións en que estamos completamente de acordo e compartimos esa preocupación polo estado sanitario en que estamos e que parece que ademais continúa empeorando e, por tanto, que
é complicado pois nestes momentos, pero temos que ser capaces non só de afrontar e de sentar, senón de planificar a medio prazo tamén, conseguir non só planificar a curto prazo, senón a medio. O único que hai algúns detalles da moción e da proposta de acordos que entran a cuestións que probablemente van cambiando no día a día. O certo é que estamos nunha realidade tan volátil e tan cambiante que o que agora nos pode parecer pois esta é unha medida moi boa, resulta que o mellor pois dentro dunha semana xa non é factível, sobre todo cando algunhas das medidas que veñen aquí non dependen directamente de nós, senón que dependen de outras administracións. Pero en líneas xerais entendemos que sobre todo nas que se refiren ao Concello de Santiago é algo que sí se pode facer, porque moitas desas convocatorias poden ser telemáticas, é traballo que ten que estar feito e que hai que escoitar o que teñen que decir estes sectores tan afectados da cultura, da hostelería, do ocio nocturno, está claro, e orientar e ser capaces de reorientar os recursos que temos. Así que, en xeral, estamos de acordo, é unha mágoa, eu creo que aquí sí que era o momento, o caso é que con tantas emendas que fixemos e moción de última hora non me lembrei, pero era o momento de incluir unha cuestión que era fundamental. Por moito que non lle pareza ao portavoz do Partido Socialista, unha das cuestións que mellor podíamos facer era consensuar uns bons orzamentos para esta cidade. Falar dos orzamentos con tempo, con prazo, sería a mellor ferramenta que podíamos facer para marcar e determinar unhas prioridades que eu, polo que vexo e o camiño que leva, son as que o Partido Socialista quere editar el só, pensando que ten un goberno en maioría, sin contar cos grupos, sin contar cos asociacións, e única exclusivamente para presentalas no momento en que queiran e que lles teñan intención de facelo de maneira moi rápida, polo que se ve de falta total de interese por ter ningún tipo de negociación, de consenso nin de acordo. É o único que voto en falta, pero nunha moción que nos imos apoiar nestes momentos e que supoño que teremos aínda ocasión de debullar, de tratar moitos temas que teñan que ver coa necesidade de recuperar a nivel económico unha cidade, unha comarca e un país que non vai ser tan doado nin tan rápido desde logo como pode parecer para outras persoas. Gracias, doña Goretti. Por el Grupo Popular, don Alejandro Tendo. Sí, gracias, alcalde. Bueno, Compostela Aberta trae aquí una iniciativa que se proyecta sobre dos ámbitos distintos, el autonómico y el local. Respecto a la proyección que hacen sobre el ámbito autonómico, yo entiendo que Compostela Aberta, pues traiga iniciativas instando a la Xunta de Galicia, y lo entiendo porque, claro, se han quedado ustedes sin diputados autonómicos y entiendo que tengan que utilizar esta plataforma municipal, pero quiero decirle que nosotros ponemos a su disposición, a disposición de Compostela Aberta, a todas las diputadas y diputados que tenemos en el Parlamento de Galicia, y por razones de economía, digamos, procesal o parlamentaria sería más rápido que se lo plantearan a ellos, que ya digo quedan a su disposición. Ya por lo que respecta a la dimensión local, bueno, nos parece una iniciativa, decir, que está en la línea de algo que ya planteábamos nosotros, creo que fue en el pleno pasado, cuando advertíamos que la administración local, en cualquiera de sus actividades, sean las actividades de fomento, sea la actuación de ordenación, en cualquiera de las actividades que desarrolla tradicionalmente la administración local, tiene que adaptarse evidentemente a las nuevas circunstancias, y ya planteábamos nosotros ya en el mes de abril, no ahora, la necesidad efectivamente de reconsiderar el presupuesto municipal y de adaptarlo a las nuevas circunstancias, identificando cuáles son aquellos sectores de actividad más perjudicados por la pandemia, objetivando criterios de apoyo y de fomento y liberando partidas presupuestarias para ayudarles, porque como hemos insistido en tantas ocasiones, no se puede plantear un presupuesto para el año 21 en unos términos similares a los presupuestos convencionales, ¿no? Hay una cuestión de lo que ustedes plantean, que es la reducción del gasto en las fiestas de Navidad, que bueno, me llama la atención. Yo la verdad, si me dice usted las luces, la ambientación navideña, yo la verdad es que nunca he sido muy partidario de que las administraciones públicas se gasten cientos de miles de euros o millones de euros en fiestas, como sucede en el Ayuntamiento de Santiago. Ustedes siempre fueron muy dados a las fiestas, de hecho a veces sabe que yo les tengo confundido a ustedes como gobierno municipal, les tengo confundido con una comisión de fiestas. Yo no soy muy partidario porque creo que el dinero público hay que dedicarlo a cuestiones mucho más prioritarias. Pero bien es cierto que desde una perspectiva a veces socialdemócrata se dice, bueno, es que las fiestas, o keynesiana si se quiere, se dice es que las fiestas contribuyen un poco a la dinamización, a la dinamización económica. Bueno, efectivamente, oye, puede ser, y ese puede ser el caso de la Navidad, en el que el hecho de tener luces contribuye evidentemente al consumo y a animar a la gente a que salga a la calle, si es que finalmente se puede salir a la calle, ¿no? Y en todo caso,
aunque, como digo, yo no soy muy partidario de gastar cientos de miles de euros en fiestas, sí es cierto que, pues, hombre, renunciar a la Navidad en unas circunstancias como estas, desde el punto de vista de lo que es la ambientación o el espíritu de la ciudad, pues nos parecería como un poco cruel, ¿no? Veremos si ustedes plantean el mismo recorte respecto al carnaval, no lo sé. En todo caso, hay cuestiones que podríamos apoyar, pero hay otras cuestiones que nos plantean una cierta duda, señor Alois, y por eso nos vamos a abstener, nada más. Señor Guinarte. Bueno, efectivamente, a moción de urxencia que presentou Compostela Aberta plantexa ou formula unha serie de cuestións, algunhas que, en fin, podemos compartir plenamente, outras que realmente xa están en execución e outras pois que non compartimos nese extremo, non? Nas que van dirixidas á Xunta de Galicia, claro, enlazando co que decía a voceira do BNG, claro, a realidade é tan cambiante e tan frágil e tan pouco duradeira que, claro, o punto primeiro que fala de marcar a hora de peche ás 0 horas en lugar das 11 que agora está vixente, pois claro, estamos nunha situación na que máis ben parece que imos agora na dirección contraria, e quezáis mañán a hora pasen a ser as 10 e non xa as 11. É o problema precisamente de adoptar en fin, ou plantexar adoptar decisións de cara ao futuro nun escenario que é cambiante por definición, non? O que ten que ver co reforzar os recursos dos servicios sanitarios, acabamos de votalo noutra moción, e o que ten que ver con reorientar o Xacobeo. Bueno, nós levamos tempo dicindo, o alcalde dixo aínda esta mesma semana, que nós entendemos que as administracións que toman as decisións que ten influencia directa sobre determinados sectores económicos, sobre a hostelería, sobre a restauración, sobre a cultura, sexan administración autonómica, sexan administración do Estado, son as administracións que ten que adicar recursos e establecer axudas directas para a afectación a eses sectores, haxa Xacobeo ou non haxa Xacobeo, non? E con respecto ás propostas dirixidas ao ámbito municipal, pois eu non sabería decir o número exacto, pero desde logo son decenas as veces que o goberno municipal, o alcalde en moitas ocasións, concelleiros en outras ocasións, nos reunimos co comercio, coa cultura e coa hostelería. Dúcias de veces, dende que se iniciou a situación na que lamentablemente seguimos. Estou seguro, ademais, de que eses sectores non me desmentirán nese tema, non? O dos festexos, pois teño que recoñecer que comparto en boa parte o que acaba de decir o voceiro do Partido Popular. Non sabemos tampouco en que situación imos estar nas festas do Nadal. E tampouco imos gastar centos de miles de euros, porque a licitación das luces de Nadal son 200 e pouco mil euros máis IVE. Son centos de miles, pero non moitos centos de miles. E eu creo que se estamos nunha situación na que é posible algún tipo de actividade, aínda que non sexa actividade derivada dunha grande mobilidade, senón actividade no propio ámbito da cidade e do entorno da cidade, pois eu creo que preparar a cidade para fomentar que algo de vida teña non é malo, non? E tamén, por rematar, a cuestión do aforo dos autobuses, realmente, sabemos que iso é algo que estivo limitado en algúns momentos por normativa autonómica, pero os autobuses agora mesmo, porque a xente é reticente a utilizar o transporte público, teñen unha ocupación que está pouco por riba do 50%, de 30.000 viaxeiros que había nesta altura o ano pasado, estamos agora en 16.000. O sea que tampouco temos un problema de exceso de aforo nos autobuses. Moitas grazas. Segundo turno de intervención. Ben, Marta. En primeiro lugar, quería agradecer ao grupo do BNG o apoio a esta moción de urxencia, e que quixera facer unhas breves valoracións en algunhas consideracións que
que acabamos de escoitar aquí. En primeiro lugar, en ningún momento Compostela Aberta, co punto 3 de convocar, de orientar os recursos económicos dos festexos de Nadal, significa, como en moitas ocasións se aproveitaba tamén dende o Grupo Popular para dicir que Compostela Aberta lle roubaba o Nadal a cidadanía de Compostela, é reorientar. Somos críticos con un gasto excesivo, o segundo ano consecutivo de incremento dos orzamentos en luces, para que tal vez o pequeno comercio de proximidade e as asociacións de comercio tiveran máis recursos, máis axudas directas. Pero quería pechar, porque quedoume sin indicar cales eran os puntos para instar, por unha banda, o tema do transporte que acabades de falar, porque creemos que o máis importante é garantir a seguridade sanitaria e, polo tanto, ampliar o número de frecuencias reducindo o aforo de autobuses ao 50%. E en canto a instar a Xunta, sí, creemos, independentemente que recoñecemos que hai un dos aspectos que sinalou aquí o compañeiro Guinarte respecto ao horario, o resto sigue sendo importante, como é o tema do reforzo dos recursos sanitarios, tanto dende o punto de vista da atención primaria como nos hospitais, e, por suposto, outro debate de fondo que teremos ocasión de dar en máis plenos, como é reorientar o Xacobeo, sobre todo aqueles grandes eventos que a día de hoxe xa temos casi garantizado que non se van a poder realizar, e, polo tanto, que dende a Xunta de Galicia eses recursos, ese burato que se acaba de tapar precisamente para seguir alimentando o Xacobeo, vaya en axudas directas aos sectores que en este momento máis o necesitan. Máis nada, grazas e boa noite a todos e todas. Grazas, doña Marta. Doña Goretti, non desea intervir. Don Alejandro, eu si vou a decir algo, tres cousas, Marta. A primeira, Concello parado. Isto é todo menos un Concello parado. Isto é un Concello absolutamente activo e implicado desde o minuto 1 desta crisis en todos os aspectos, apoiando os sectores, colaborando cos sectores. Eu mesmo con hostelería non falei menos de 5 ou 10 veces esta semana. Por tanto, un contacto continuo e sacando programas dentro dos nosos límites. Programación Navidad, 260.000 euros IVA incluído. 1.300 comerciantes, 1.300 hosteleiros. Podemos darle 100 euros a cada un. Seguramente ya resolveríamos un problema moi grave. Pero nós pensamos que é moito máis importante para a dinamización da ciudad e para a psicología da ciudad. Porque os nosos ciudadanos están moi desmoralizados e, desde logo, o último que lles faltaría serían unhas navidades oscuras. E logo, previsións fantasiosas. Prefiero ser optimista que ser pesimista. E creo que hai datos que abundan no que eu digo non é tan optimista. Imos a votar. Moción de urxencia, Compostela Aberta para reclamar medidas para paliar os efectos da declaración do estado de alarma. Votos a favor. Compostela Aberta, BNG. Votos en contra. Ningún. Abstención. Bueno, moi boas noites a todos e gracias a todos pola colaboración, porque é casi milagroso que estemos rematando a esta hora a pesar das dificultades técnicas. Moitísimas gracias a todas e a todos pola colaboración. Boa noite a todos e a todas. Boa noite.